das redes municipais. Asunto da parte resolutiva, señor secretario. Aprobación dos borradores das actas das seguintes sesións plenarias realizadas: ordinaria de 7 de novembro de 2019, extraordinaria de 12 de novembro de 2019. Ben, dispoñen todos das actas, entendemos aprobadas as mesmas por asentimento da corporación. Asunto número 1. Comunicacións da alcaldía. Non hai comunicacións. Asunto número 2. Aceptación da renuncia de doña Beatriz Mato Otero, concelleira deste Concello polo Partido Popular, de conformidade co disposto no artigo 182 da Lei Orgánica 5/1975 do réximen electoral xeral. Debe procederse a tomar coñecemento do escrito da concelleira, declarar vacante producida e pedir á Xunta Electoral Central o nomeamento do seguinte membro da lista, en este caso, don Martín Fernández Prado, número 10 da lista candidatura do Partido Popular. Moi ben, dado que este asunto é unha aceptación deste pleno automática pola que acaba de ler o señor secretario, e dado que a señora Mato pois xa non está aquí, si abriremos unha quenda de intervencións para todos os grupos para que poidan despedirse ou facer a intervención que consideren. Señora Martínez. Moi bons días a todos. Nada, simplemente decirlle que, aínda que eu son nova nestes menesteres, xa sei o que é perder un líder político. No caso de Beatriz Mato foron 16 anos de servicio público, así que creo que era o momento tamén de pensar nela e na súa familia. Eu, personalmente, votareina de menos porque creo que ia aprender moito dunha persona cunha traxectoria política da súa talla, da talla de Beatriz Mato, e como lle dixen no seu día, que lle desexo todo o mellor na súa nova etapa. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, se queren intervir, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Expresarlle, en nome do BNG, os mellores desexos no persoal a señora Beatriz Mato. Antes de ser concelleiro nesta corporación, coincidín coa señora Beatriz Mato no Parlamento Galego. Alén das diferencias políticas, creo que a relación sempre foi unha relación de respeto, e así é como deben de ser sempre as relacións na política, por moito de que as ideas sexan distintas. Se me permiten unha pequena reflexión, estes días tamén foi noticia o anuncio de Borja Sémper de que abandonaba a primeira liña da política. Na súa despedida dixo que nunca considerara os adversarios políticos como enemigos, e fixo unha serie de reflexións que suscribo por completo, pese a que este nas antípodas políticas do señor Borja Sémper. Permítanme que lea textualmente. Me incomoda mucho un clima de confrontación permanente en la política. Tengo la amarga sensación de que la política transita por un camino poco edificante. Convendría prestigiarla y que vuelva el respeto. Siempre he intentado defender mis ideas con respeto. Se puede tener ideas firmes y respetar al adversario, aunque hoy no lo parezca, es la forma más eficaz de defender las ideas propias, cuidar el fondo y la forma. Ben, que así sexa. Por iso, reitero o noso respeto e os mellores desexos na súa nova andaina a señora Beatriz Mato. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, en nome da Marea Atlántica, desexarlle tamén moita sorte nesta etapa que se inicia. Eu creo que a distancia ideolóxica é evidente, pero iso non nos impide desexarlle moitos acertos no persoal e no profesional, e que llo transmitan os seus compañeros de partido a señora Bea Mato. Moitas gracias. Moitas gracias, señora García. Señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Únome, como non pode ser de outro xeito, a todos os mellores desexos expresados aquí polas voceiras e polo voceiro que me precedeu no uso da palabra. Ao igual que en outras moitas ocasións, teño que decir que coincido e coincidimos co exposto co señor Jorquera en torno a como concebimos o compromiso público e a actividade política. A señora Mato, coa que eu tamén coincidín, como decía o señor Jorquera, noutro ámbito, no Parlamento de Galicia, penso que é unha magnífica profesional e unha persoa que aínda dende outra ideoloxía e dende outro partido político, nestos primeiros 6 meses de mandato da corporación, creo que como voceira do Grupo Popular contribuiu decisivamente a que discurriran os plenos, as xuntanzas dos órganos, en bo clima, con cordialidade e facendo que a política sexa algo respetable e sexa útil
dende a discrepancia, dende a confrontación de ideas, pero sempre dende o máximo respeto persoal. Creo que a maior contribución que podemos facer dende o Pleno da Corporación Municipal da Coruña a dignificar a política é confrontar no político, respetarnos no personal e ser conscientes que isto é ni máis ni menos que algo temporal, que nos veremos pasado mañá de novo na rúa sin ser responsables políticos, nin concelleiros e concelleiras, e que o fundamental na vida é ser persoas e ser boas persoas a ser posible. Eu creo que a señora Mato cumple todas estas condicións, o digo seguramente con coñecemento de causa, fai máis de 15 anos que nos coñecemos, desexo o mellor no personal e no profesional, e alegraríame moito que lle fora ben, porque, como ten dito a propia señora Mato, isto é algo pasaxeiro, e o compromiso coa cidade e o compromiso cas coruñesas e cos coruñeses se manifesta de moitos xeitos. Penso que nestos 6 meses a señora Mato ten contribuído co seu respeto e coa súa acción política a facer máis digna a actividade política no pleno desta corporación. A dignidade, señora alcaldesa e señores concelleiros e concelleiras, da actividade política tamén se demostra, como ben decía o señor Jonquera, con actitudes e con compromisos como que o señor Semper manifestou esta mesma semana. Se pode ter unha ideoloxía completamente diferente, pero que debe de presidir, sobre todo, é o respeto. E se hai respeto, é o primeiro paso para dignificar unha actividade que é moi noble e que é fundamental para que o mundo evolucione e fagamos boas cousas por todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, o mellor desexo para a señora Mato e, por certo, o mellor desexo tamén para o grupo municipal do Partido Popular que tuvo a sorte de tela como voceira. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje, polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día. A verdade é que, escoitando unha vez máis ao señor Jorquera, teño claro que, despois de que el fale, quedar calado é sempre unha boa opción. Moitas gracias por as palabras de todos e mesmo por ter citado tamén a Borja Semper, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista, pois, penso que é unha proba tamén do que estamos a falar aquí. Os concelleiros e as concelleiras que estamos neste salón temos opiniones moi distintas, non? A veces así ocorre. E por eso quero agradecer expresamente a despedida que lle tedes brindado dende os diferentes voceiros e voceiras que me precederon no uso da palabra. Pode haber discrepancia, pero o que non pode faltar é respeto. Neso coincidimos todos. E hoxe o Grupo Popular ten sentido este respeto e, polo tanto, estamos moi agradecidos. Hoxe, pero tamén dende que o pasado 19 de decembro, pois Bea Mato anunciou que deixaba a política. Algúns, como tamén o tedes manifestados, a coñecíades, pero é certo que seguro que nestes 7 meses, aqueles que non a coñecían, pois sí tiveron oportunidade de vivir en primeira persoa a súa capacidade de traballo, de diálogo, de negociación, e a súa empatía, que moita xente pois tamén podido acreditar en primeira persoa ao longo de tantas e tantas reunións con veciños e veciñas desta cidade e ao longo da súa vida política. E, sobre todo, tamén penso que todos pudemos comprobar o seu cariño pola cidade, o seu inmenso cariño por esta cidade. Todos, obviamente, nós tamén lle desexamos nesta nova etapa o mellor, e así se o temos trasladado xa en privado e o se queremos facelo público, que así conste neste pleno. Pola miña parte, nada máis, rematar exclusivamente pois facendo uso dun bello proverbio, non, que penso que sintetiza perfectamente pois algún das cousas que moitos dos que estamos nesta bancada pensamos, non, que pois aquel que di que cando bebas auga, pois lembra a fonte, non? Somos moitos, algúns estamos aquí, outros están en outras responsabilidades, os que entramos na política da man de Beatriz Mato. Esa auga realmente era un virus, non? Que era ese virus da vida pública, ese virus da política, e penso que en todos aqueles que nos iniciamos e que tivemos a sorte e a oportunidade de traballar con ela,
se nos distingue por esa forma de ver a política e tamén, por que non dicilo efectivamente, nesa forma de relacionarlos cos nosos opoñentes. Nunca inimigos, opoñentes ideolóxicos que temos opinións distintas e que poden ser dentro do respeto político e persoal e así é como debe ser o compartimos. Esa cepa que dese virus que nos inoculou algúns, pois, bueno, era unha cepa que non todo era bo, pois, por exemplo, era unha cepa que inhabilitaba as agullas do reloxo, fora cal fora esa hora. Pero, en todo caso, sempre foi un virus que penso que o que cumpre recordar neste momento que nos facía ter presente en calquera momento pois a moi noble, a moi leal e, por suposto, falando de Amato, moi feminina cidade da Coruña. Mais nada, reiterar o noso agradecemento, faremos llegar persoalmente tamén as cariñosas e respetuosas intervencións que teñen vertido hoxe aquí o resto de voceiros e voceiras. Moitas gracias, máis nada. Moitas grazas, señor Martínez, gracias aos voceiros e voceiras. A min non me gustan nada as despedidas, dicir adeus, prefiro dicir sempre un ata logo, pero si quería intervir e rematar esta quenda pois agradecendo a Beatriz Mato o seu traballo na política, nos seus tantos anos dedicada á vida política, á vida pública, a traballar polos demais, estes 6 meses de compañeira, porque para min é unha compañeira nesta corporación. Poden imaginar que para unha persoa chegada non á militancia política, pero sí á actividade política de primeira liña, como foi o meu caso hai pouco máis dun ano, como candidata nunhas eleccións municipais, sen ter cargo público nunca, sen ter desenvolvido actividade política nunca antes, pois foi un honor, unha honra e un orgullo ter competido en esas eleccións municipais con un alcalde en activo, con xente da talla de Francisco Jorquera, con unha conselleira como Beatriz Mato. Señora Martínez, con vostede tamén, pero vostede viña como a min de ser novatas nesta da política. Unha campaña que foi unha campaña limpa, ilusionante, onde todos nos deixamos a pele que, pois, para min, como persona nova que chegaba á política, pois eran 3 rivales de moita altura. Así que aprendín moito del estrés, aprendín moito, moitísimo de Beatriz Mato, sempre admirei esa enerxía imparable, como dicía ela na súa campaña que tiña, porque daba igual que atoparas ás 8 da mañá que ás 8 da noite, ela estaba sempre con esa enerxía que a caracteriza e que estou certa que vai a seguir caracterizando. Así que desexarlle o que xa lle desexei públicamente personalmente. Todos os éxitos e toda a sorte nesta nova etapa. Quero agradecer os consellos que me deu cando nos despedimos, que creo que saiba ela que os teño moi presentes, desexarlle que disfrute e recupere ese tempo que a política nos rouba a todos de estar coa nosa familia e cos nosos amigos. Así que a maior das sortes e o maior dos éxitos para ela e para vostedes. Moitas grazas. Pasamos xa ao asunto número 3. Asunto número 3, nomeamento de don Arsenio Iglesias Pardo como fillo adoptivo da Coruña, o outorgamento dunha vía pública ou lugar da cidade e o outorgamento do seu nome a infraestructura deportiva municipal vinculada ao fútbol, Cidade Deportiva da Torre, que pasará a incluir o nome de Arsenio Iglesias Pardo na súa denominación oficial. O acordo require maioría absoluta legal na parte que se refire a fillo adoptivo. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Traemos a este pleno un informe, o dictame da Comisión de Honras e Distincións para aprobalo neste pleno e acordar a aprobación do nomeamento como fillo adoptivo da Coruña de don Arsenio Iglesias Pardo en atención aos seus merecementos persoais, aos méritos deportivos, ao labor realizado promovendo a cidade e ao recoñecemento social que a súa persoa e o seu labor ten na sociedade coruñesa. Así mesmo tamén outorgar o nome dunha vía pública ou lugar da cidade e outorgar o nome de Arsenio Iglesias Pardo a infraestructura deportiva municipal vinculada ao fútbol, Cidade Deportiva da Torre,
que pasará a incluir o seu nome na denominación oficial da mesma. O recoñecemento de fillo adoptivo é unha distinción que, como saben, pode recaer en aquelas persoas non nacidas na Coruña que posúan destacadas calidades persoais ou méritos sinalados e singularmente polos seus servizos en beneficio, mellora ou honor da Coruña, acadasen o prestixio e a consideración xeral. É difícil glosar a figura de Arsenio Iglesias Pardo neste escaso tempo que teño, porque non require presentación nesta cidade. O seu nome está ligado aos momentos máis sobresalientes dese patrimonio colectivo que o deportivo, alén de constituir por si mesmo un dos máis relevantes deportistas e profesionais ligados ao deporte de élite que ten levado o nome da nosa cidade, o nome da nosa cidade veciña de Arteixo, da que é natural, e mesmo de Galicia inteira, por todos os lugares do mundo nos que os seus éxitos deportivos tiveron repercusión. A súa traxectoria deportiva, primeiro como futbolista e despois como adestrador, entre outros, do Deportivo, do Real Madrid ou da Selección Galega de Fútbol, está ligada ás máis senlleiras páxinas da historia deportiva desta cidade, que xa é máis que historia deportiva, é historia mesmo da cidade da Coruña, en vitorias obxectivas, pero tamén e moi especialmente en emocións colectivas da cidade, na consecución de ascensos e pelexadas permanencias de categoría e tamén na traxectoria europea do Deportivo. Quen non ten algunha anécdota de estar nalgún lugar de Europa intentando situar a cidade no mapa e rematar facendo algunha referencia ao Depor, Arsenio ou algún dos xogadores para que inmediatamente ese cidadán checoslovaco ou grego situara a nosa cidade de orixe no mapa. Labor que nunca lle poderemos agradecer bastante a ese Depor que capitaneaba tamén e adestraba tamén Arsenio Iglesias. O nome da cidade que chegou ao mundo inteiro da súa man grazas ao seu traballo como ese embaixador oficioso coruñés que foi o Depor da Coruña durante un tempo e que estamos certos que voltará a ser algún día. Así mesmo, a maiores deste dictame, desta iniciativa política, 3 cidadáns individuais, pero que son así mesmo profesionais relevantes no eido da comunicación deportiva, teñen achegado unha solicitude mancomunada para que por parte deste Concello se lle outorgue a don Arsenio Iglesias Pardo o recoñecemento que se considerará conveniente. Neste caso, esta comisión considera conveniente que teña as máximas distincións, fillo adoptivo, unha vía pública e unha instalación deportiva. Non sei se será suficiente, pero, dende logo, é todo o que este Concello pouco pode facer, pero creo que é un recoñecemento máis que merecido. Quero agradecer a presenza hoxe aquí nesta tribuna de invitados desas 3 persoas que axudaron a que esta solicitude tivera tanto respaldo cidadáns e así mesmo a familia de Arsenio Iglesias que hoxe nos acompaña. Hai unha canción que di que non hai Depor sen Arsenio e Arsenio sen Deportivo. Creo que hoxe podemos dicir tamén que non hai Coruña sen Arsenio e por iso vai este recoñecemento para el. Dicía Arsenio tamén moitas frases que a verdade forman parte xa do imaginario colectivo da cidade, da nosa filosofía propia. Lembramos todos aquela tremenda rolda de prensa cando dicía mucho que decir e pouco que contar. Afortunadamente, nos temos moito que dicir de Arsenio e moito que contar de Arsenio por moitos anos. Pero tamén hai outra que a min me gusta moito, que a teño apuntada, que dicía algo así, que só hai 2 situacións no fútbol, cando nós temos o balón e cando o ten o contrario, que é unha frase que se pode aplicar perfectamente á política. Así que imos rotando o balón e abrimos xogo para que os voceiros regaten tamén neste punto con 3 minutos cada un. Señora Martínez, adiante. Moitas grazas, pois eu, co permiso de todos os aquí presentes no Salón de Plenos, voume dirixir á Cámara para falar directamente con don Arsenio.
Don Arsenio Iglesias, moitísimas grazas por todo o que nos fixo sentir, por todo o que nos deu, non só os afeccionados do Depor, senón tamén a todos os coruñeses. Eu, persoalmente, síntome unha privilexiada por poder empezar a miña carreira profesional aprendendo de xente como a vostede e hoxe inmensamente afortunada por formar parte desta corporación municipal que lle vai render esta merecida homenaxe que ademais parte dos meus queridos compañeiros Alfonso Hermida, Moncho Viña e Adrián Viña. Así que moitísimas grazas. Somos moitos os que pensamos que o fútbol é a máis importante das cousas menos importantes, pero aquí na Coruña pasou que nun determinado momento o fútbol ocupou un lugar preferente entre as cousas importantes nas nosas vidas, incluso na de moitos non futboleiros. E nos deu a visibilidade nacional e internacional que sen o Depor non sería posible. Certo é que o Depor non é só Arsenio, ni moito menos, pero tamén é certo que o camiño do Superdepor marcouno don Arsenio. En pleno apoxeo, alá polos anos 92, 93, 94, dicíase que o Depor era o segundo equipo de todos os españois. E iso non se conseguiu só con fútbol, precisase algo máis para chegar á alma de todos. E iso é o que facía diferente Arsenio. Logrou levar o vestuario como se fose unha familia, cun paternalismo sen imposturas nin finximentos. Eran os seus neniños. E os coidaba e os protexía de todo o que pasaba no mundo exterior. E como o facía de corazón, os xogadores críano e tamén o críamos os afeccionados, os de aquí e os de fora. É evidente que Arsenio sabía de fútbol, pero tamén sabía como manejar egos e como llevar el mensaje a la afición. Sus ruedas de prensa acabaron por convertirse en clases de filosofía, de retranca gallega o de decirlo todo sin pronunciar palabras. Arsenio era diferente, imprevisible, genial. Pero como entrenador del Depor lo tuvo tan claro que logró resumirlo todo en 2 palabras, orden y talento. Y efectivamente no se necesita nada más y nada menos. No vamos a repasar los éxitos aquí del Superdepor, el gol de Vicente o la Copa del Rey ganada al Valencia son hitos imborrables. Me voy a referir a 2 partidos que acabaron mal, pero no en fracaso, porque fracasar es otra cosa. Me refiero al partido del penalti de Jukic y al de UEFA en Dortmund. La rueda de prensa más mítica de la historia del fútbol español la dio don Arsenio Iglesias después de perder una liga, después de fallar un penalti en el último minuto, en el último partido de liga. Aquel mucho que decir, nada que contar, es pura genialidad. Y en Dortmund, donde merecimos ganar, pero acabamos perdiendo en la prórroga, al llegar a la sala de prensa, Omar Hitzfeld, el entrenador del Borussia, empezó su rueda de prensa pidiendo un aplauso para el entrenador del Deportivo, para don Arsenio Iglesias. Por todo ello, por los logros deportivos y por la forma de conseguirlos y los valores del mejor coruñesismo que enseñó al mundo, aprobamos, qué duda cabe, el nombramiento de don Arsenio Iglesias como hijo adoptivo, el otorgamiento de una vía pública y que los campos de la Torre lleven su nombre. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Señor Jorquera. No, señora Beira. Ele é deportivista, pero eu tamén. Manda tralla, lume dentro, non chai xenio como Arsenio. Manda tralla en Riazor ata que tronce a torre de Maratón. Nos terróns de Riazor está a firma do destino. Non hai Depor sen Arsenio e Arsenio sen Deportivo. Así lle cantan os diplomáticos de Monte Alto o mítico Arsenio Iglesias, que tamén citaba a señora alcaldesa. Arsenio foi quen de ilusionar unha afección, de facer ascender o Depor de segunda a primeira. Con el quedamos tamén subcampeóns de Liga, cun penalti que eu prefiro non lembrar. Gañamos o noso primeiro título oficial daquela Copa do Rei que case soubo a Liga. Arsenio soubo motivar os xogadores, conectou coa grada, conectou coa cidade. Tiña un concepto do fútbol puramente deportivo, algo que no fútbol moderno ás veces botamos de menos, profesional e vanguardista. Grazas a él, o Superdepor que creou, logo viñeron máis títulos. E gústanos especialmente que el poida desfrutar deste recoñecemento. Acontece que ás veces valoramos moito menos a quen temos preto, moito menos a quen é de aquí que a quen é de fora. El é galego e orgulloso de selo. Por iso afrontou o reto de dirixir a selección galega con o seu actual adestrador.
Por iso creo no Deportivo. As que medramos cun Depor, o equipo dunha cidade pequena, na esquina do mundo ou no centro do mundo, según como se queira ver, que lle miraba os ollos o Madrid e o Barça, de ti a ti, as que medramos co Superdepor e comenzábamos a nosa adolescencia coa vitoria no campeonato de Liga do que este ano se fan 20 anos, temos como recordo esencial ese Superdepor, gañador e con ambición. E sen perder a esperanza, ás veces tememos que a canica do noso recordo esencial escache como na película Inside Out. Disculpen que me poña nostálxica, pero o meu corazón medrou como branquiazul nesa infancia e adolescencia do Superdepor. Con todo, a chegada doutro motivador e doutro adestrador que entende como ninguén a nosa afección e as cores branquiazuis, Fernando Vázquez, énchenos de ilusión, fainos soñar de novo e desexamos con todas as nosas forzas a salvación. E vaise poder. Moitas grazas, señora Aveira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Bo día a todos e a todas, corporación, persoal municipal, xornalistas, veciños e veciñas que nos seguen na tribuna ou a través da rede, promotores da iniciativa que agora debatemos e votamos. Dicía Eduardo Galeano que na vida un pode cambiar de traballo para gañar algo máis ou padecer algo menos, pode mudarse a unha cidade diferente da que o viu nacer e querela igual ou mellor, pode deixar unha parella e atropar outra, con sorte e ser feliz, mesmo romper o carné dun partido e afiliarse ao contrario. Calquera cousa menos cambiar de equipo de fútbol. Un escudo e unha bancada non se traizoan nunca. Hai poucas excepcións, pero o propio Galeano contaba un caso nunha conferencia a finais dos 90 en Copenhague. Un médico e escritor de Redondela, Ángel Vázquez de la Cruz, celtista e, sen embargo, extraordinario narrador, confesáralle nunha carta ao autor da As venas abiertas de América Latina o que nesta altura xa podemos imaginar. Pasárase ao rival, ao peor inimigo, dicía, pero fixérao, e nisto insistía moito Ángel Vázquez de la Cruz, porque o convenceran os seus fillos. Traidor sí, pero pai exemplar, aclaraba ao final. Arsenio Iglesias é unha poderosa razón para cambiar de equipo. Non polos fillos, nin polos títulos, nin por representar unha época dourada do Depor e un xeito de entender o fútbol que probablemente xa non volva nunca, senón por algo similar ao que lle pasa a un cos boxeadores de Cortázar. Por ser un heroe dos de abaixo, por selo todo para o deportivismo de clase e por ser un sabio que non malgasta unha palabra. Aos triunfos sobranlle profetas e ao poder tamén. Os que perdemos máis veces das que gañamos no fútbol en todas partes, e non agora, senón dende a Comuna de París, pero honradamente, perdemos mellor grazas a Arsenio Iglesias e aquel lacónico e inesquecible moito que dicir, pouco que contar. E nas derrotas onde nos retratamos. Nesta homenaxe ao filósofo de Arteixo estamos todos e todas de acordo e hai que celebralo. Sen dúbida, a excepcionalidade do personaxe e o momento que atravesa o Depor explican esta unanimidade. Non acontece a miúdo, e iso ás veces, no ámbito do que falamos, pode traducirse en que se acumulen as propostas e non haxa rúas nin prazas para tanto tributo. Por iso, na Comisión de Honras, onde votamos a favor desta iniciativa, propuxemos que se modifique o regulamento de distincións para sentar criterios obxectivos para o futuro, para evitar eleccións caprichosas, para aforrarlle ás persoas propostas debates que non pediron e para garantir que as boas intencións non levan por diante a nosa toponimia. Non esquezamos que a inmensa maioría dos lugares que bautizamos xa teñen nome. Dicía Manuel Rivas, e con isto xa remato, que os referentes como Arsenio Iglesias, os mitos do pobo, non se fabrican. Ou nacen ou non nacen. Pero tamén sabemos que as democracias se construen precisamente escollendo un pasado. Que entre, por tanto, Arsenio como fillo adoptivo e que saian exministros franquistas como Fraga e López Rodó, tal e como acordamos en maio do ano pasado neste mesmo pleno. Para gañar este partido non se me ocorre mellor cambio. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señor Coira. Buenos días, muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días a los trabajadores de los medios de comunicación que nos acompañan, a los empleados municipales, a todos los que nos siguen por streaming, donde quiera que estén,
a las personas que nos acompañan hoy en la tribuna del público, a los promotores de esta iniciativa, a la familia de Arsenio, al hijo de Arsenio que hoy se encuentra entre nosotros. Arsenio Iglesias Pardo, 714 partidos con el Deportivo, 146 como jugador y 568 como entrenador. Y la final de la Copa del Rey, donde Madrid se dio cuenta de lo que era llover porque ese día diluvió, donde ese partido fue en dos partes, donde muchos de los que estamos aquí y muchos coruñeses nos acordamos y tenemos un recuerdo impresionante de esos días, de ese magnífico fin de semana y de ese resultado. Muchas gracias, Arsenio, por llegar y ofrecernos y conseguir para el Deportivo ese primer gran título. Que morriña la de aquellos buenos tiempos cuando ahora lo estamos pasando un poco mal. Y yo creo que acertaremos con el entrenador y conseguiremos, con esta nueva etapa que empieza hoy el Deportivo, conseguir los resultados necesarios para estar en la categoría que deberíamos estar. Hay que recordar que hoy hacemos un hat-trick con Arsenio y le damos 3 condecoraciones. Una como hijo adoptivo que ya tuvimos en 1955 cuando Arsenio vino de Arteixo a jugar al Deportivo de La Coruña. Hoy lo único que hacemos en realidad es oficializar algo que ya venía siendo. Y después dedicarle la ciudad deportiva donde el Superdeport tantas veces entrenó en su buena época y consiguió Arsenio que ese club fuera un club que era el segundo club, como ya se dijo aquí, para todos los españoles, y consiguió que el Deportivo fuera el mejor embajador de la ciudad de La Coruña. Uno viajaba por el mundo, coincidía en un avión con alguien que estaba fisgando porque estabas tú mirando la prensa deportiva y te preguntaba de cómo había quedado el Deportivo y qué tal iba. Y tú, pero ¿cómo? No, es que yo lo sigo mucho. Creamos realmente una afición internacional. Hoy es el día de Arsenio, pero no nos tenemos que olvidar que hay algunos grandes jugadores del Deportivo, como Fran, que también jugó 700 partidos con el Deportivo, al que se le ha dedicado en la calle, o a Federico Fernández Amor Calvet, que fue el fundador del Deportivo hace 113 años, que no se ha acabado de cumplir este homenaje porque estas calles aún no han sido inauguradas. Nosotros, como vemos que hay mucho problema con el tema de las calles, nos apuntamos a la propuesta del deportista y humorista José Antonio Touruñán, que dice y que propone que Arsenio lo que tiene que tener es una fuente. Creo que estaría muy bien traído. Como estamos hablando del mejor entrenador, del sabio de Arteixo, tampoco debemos olvidarnos de grandes futbolistas que tiene la ciudad que probablemente serían merecedores de una calle, como Luis Suárez o Amancio Amaro. Sin olvidarnos también de mujeres pioneras en el fútbol en La Coruña, como fue Irene González Basanta, que en los años 20 jugaba de portera en el fútbol gallego a pocos metros, en un campo a pocos metros del ayuntamiento, o del equipo Carbo, campeón de futbolista femenino. El Grupo Municipal Popular nos comprometemos a trabajar por un callejero que reconozca los valores del deporte y al mismo tiempo la igualdad. Y estas propuestas van en esa línea. Y qué duda cabe que la mejor forma de cerrar esta intervención es con un Forza Depor. Gracias, Arsenio. Moitas grazas, señor Coira. Polo Grupo Socialista, señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Bos días a todas e a todos. Qué duda cabe ante el clamor coruñés de reconocer a Arsenio Iglesias Pardo con los más merecidos honores, favoreciendo las múltiples iniciativas ciudadanas en su favor. Y es que é moi difícil non homenajear a un hombre de tal categoría. Arsenio conjuga valores admirables, ejemplares, que en un tiempo donde no exceden los consensos, en un mundo ultracompetitivo, en un terreno de juego desigual e injusto a veces, donde se reduce la lucha a la victoria de uno frente a la derrota de otro, Arsenio contense realidad, sencillez y naturalidad, tan ausentes y necesarias no solo en el deporte, llevando nuestros pies al suelo o al cielo, desde el sacrificio, el reconocimiento del talento, el orden, la solidaridad generosa en el juego y la dedicación permanente a esas gentes que vienen a vernos y apoyarnos, en la victoria y en la derrota, pero siempre en la discreción y modestia de los más grandes y con la mínima presunción o autocomplacencia de los auténticos.
Valores y principios que en A Coruña recibimos de Arsenio para entroncarlos como propios. A Coruña hoy nombra hijo adoptivo a quien trasciende generaciones, siendo espejo donde incluso aquellos que no disfrutaron del futbolista primero y posterior míster quieren reconocerse y reflejarse. A Coruña hoy engrandecerá su callejero con el regalo del nombre de un arteixán que escogió ser un vecino más, un de nós, sobre estas calles nuestras que hasta hace bien poco recorría deportivamente y que aún alguna vez sigue caminando. A Coruña hoy añadirá el nombre de Arsenio a una de las instalaciones deportivas emblemáticas de aquel Deportiviño que, cuando también necesitó de Arsenio, fraguó sus inicios de Súper, otro impresionante sentimiento aglutinador de coruñesismo que Arsenio ayudó a generar e que se iluminaba desde as enseñanzas de O Bruxo, pois fixo posible o imposible, e iso foi pola súa maxia. E todo a los pies del faro milenario, donde tamén desempeñou la dirección deportiva en su momento de las escuelas de fútbol deste concello. Arsenio le da mucho más a Coruña que a Coruña hoy a él. Nos da el privilegio de su convivencia, de saber que ha podido sentir el cariño y el agradecimiento de toda la ciudad y del orgullo de contar para siempre con lugares a los que su nombre dará lustre. Exemplo para humanos, pai para estrelas e galácticos, amigo e mestre de nenos, neniños, mozos e maiores. O noso primeiro míster campeón, retranqueiro, irrepetible, mucho que decir, pouco que contar. Gracias, Arsenio, un dos nosos. Onte Arsenio falaba brevemente comigo, emocionado e agradecido a toda a corporación, e eu dixenlle que me permitiría o honor de parafrasealo para que tamén as súas verbas fixasen firmes nas actas das sesións deste día. Muchas gracias, hombre, hasta la próxima y que Dios reparta suerte. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Borrego. Procedemos xa á votación do punto número 3. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas a todos. Queda aprobado por unanimidade. Teño a honra de dicir que dende este momento don Arsenio Iglesias Pardo é xa fillo adoptivo da cidade da Coruña. Que duda cabe. Grazas. Moitas grazas a todos e a todas. Pasamos xa ao asunto número 4. Señor secretario. Urbanismo, aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal a Solana, acordo que require maioría absoluta legal. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada, polo Goberno. Sí, grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos os componentes da corporación, a todos os medios acreditados e ao persoal que dá soporte a esta celebración deste pleno. Eu, personalmente, tampouco quería deixar pasar a ocasión de saudar a Beatriz Mato, coa que tiven a ocasión de coincidir no Parlamento de Galicia e debatir con ela como diputada e como conselleira, desde a rivalidade política, non desde a confrontación ni desde a enemistade, por suposto, e desexarlle ao Grupo Municipal Popular e a nova portavocía a senda que a señora Mato deixou marcada de moderación e de diálogo. Para entrar no asunto que hoxe traemos a este pleno, que, como deu lectura o señor secretario xeral do pleno, trátase da aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación da Coruña no ámbito específico da Solana e que, como sabemos, é un dos compromisos de goberno que tiñamos asumidos para o inicio deste mandato. O pleno municipal que tivo lugar o 9 de xaneiro de 2017 aprobara as mocións presentadas polos grupos municipais de Marea Atlántica, do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego, nas que se reclamaba, entre outras cuestións, a titularidade pública da parcela propiedade da Autoridade Portuaria da Coruña e na que se atopan as instalacións deportivas da Solana. Este documento fora sometido ao trámite necesario da avaliación ambiental estratégica que rematara co informe preceptivo
da Xunta de Galicia pola que se formula este informe ambiental, concluindo que non era preciso sometela ao trámite de avaliación ambiental estratégica ordinaria ao considerar que as previsións que contén non producen efectos significativos no ambiente, porén, obrigando a introducir unha serie de determinacións no documento. Someteuse, evidentemente, este primeiro acordo plenario ao trámite de información pública, presentaronse as correspondentes alegacións nese trámite e se requiriron os correspondentes e preceptivos informes autonómicos e estatais. O 27 de decembro do 18 emitiuse pola Secretaría Xeral deste Pleno informe relativo á aprobación provisional, no que, entre outras consideracións, indicaba, ademais, que das formas previstas de obtención dos inmobles na memoria do documento técnico existía a posibilidade legal e máis que oportuna de adquisición dos terreos, no seu caso, mediante a venda directa entre administracións públicas. Tras este informe, someteuse a aprobación provisional esta modificación puntual do PEXON ao Pleno do día 14 de xaneiro de 2019, requeríndos a continuación os sucesivos informes tamén preceptivos. E en xuño do pasado ano 19, recibiuse o informe favorable da Dirección Xeral de Sostenibilidade da Costa e do Mar, condicionando o cumprimento deste informe a unha serie de cuestións relatadas no documento e sinalando, ademais, a obriga de achegar unha información adicional. Este Goberno municipal, en canto tivo noticia deste último informe, insisto, favorable, pero con unha serie de condicionamentos, e para maior seguridade técnica e xurídica, encargou aos servizos técnicos de planeamento urbanístico a elaboración do documento denominado Cumprimento do Requerimento sobre a modificación puntual do PEXON de 2013 da Coruña no ámbito da Solana, no que se dá cumprimento precisamente ás observacións realizadas pola Dirección Xeral da Sostenibilidade da Costa e do Mar e que foi achegado á demarcación de costas de Galicia. Esta demarcación, a Dirección Xeral do Ministerio, emitiu a este último documento que o que hoxe se trae a aprobación definitiva un informe favorable con data 28 de outubro do ano pasado 2019, recibíndose o informe final favorable e preceptivo o 4 de decembro de 2019 por parte da Xunta de Galicia conforme ao artigo 6015 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia. Cumplimentados todos os trámites preceptivos e todos os informes favorables que se requerían, a modificación puntual ten como finalidade o cambio de cualificación urbanística outorgada polo Plan Xeral a parcela de Sistema Local de Espacios Libres Parque Deportivo de titularidade privada, que como está no PEXON vixente até este momento, a de Sistema Xeral de Espacios Libres Parque Deportivo de titularidade pública ao tratarse dunha dotación ao servizo da poboación de todo o término municipal e non só do barrio no que xeográficamente está inserido este solo. Os cambios propostos non implican a adopción de novos criterios respecto da estructura xeral e orgánica do territorio ou da clasificación do solo motivada pola elección dun modelo territorial distinto. E neste caso, debemos remarcar que a xustificación da modificación proposta se fundamenta na política municipal de garantir a titularidade pública dos espacios libres e equipamentos vencellada ao principio xurisprudencial de non regresión, como, entre outras, sinalaba a sentencia do Tribunal Supremo do 16 de abril de 2015 con respecto aos terreos que pertencían ao dominio público e tiveron a cualificación de zona verde do espacio libre público e nas mocións aprobadas, como recollían este principio nas mocións aprobadas polo Pleno Municipal a que fixen referencia ao inicio do 9 de xaneiro de 2017 e tamén as motivacións que se conteñen na correspondente memoria xustificativa. Pero é que máis? A propia determinación 6.13 das directrices de ordenación do territorio aprobadas por decreto da Xunta de Galicia 19/2011 dispoñen que as administracións promoverán accións para ampliación do dominio público marítimo terrestre e adquisición do solo colindante co fin de recuperar as súas funcións naturais e paisaxísticas atopándose o ámbito desta modificación puntual na Solana colindante co dominio público marítimo terrestre. Por iso, na pasada comisión informativa que tivo lugar en materia de urbanismo e vivenda, expuxéronse estes últimos cumprimentos, aos últimos condicionantes establecidos en materia de costas pola Administración do Estado e propúxose
precisamente a adopción do acordo que hoxe traemos para aprobación definitiva. É dicir, en primeiro lugar, aprobar definitivamente esta modificación puntual cos cambios introducidos precisamente no documento aprobado en agosto de 2019. En segundo lugar, diligenciar os correspondentes documentos para tramitar a súa entrada en vigor. E, en terceiro lugar, e tal e como se debatiu na propia comisión informativa, habilitar a Delegación de Urbanismo deste Goberno municipal para, de ser preciso, levar a cabo as correspondentes refundicións dos documentos de planeamento tramitadas. Por iso, hoxe, insisto, de acordo cos principios jurisprudenciais de non regresión, en materia de dominio público terrestre, de acordo cos compromisos establecidos por este Goberno para este inicio de mandato, traemos esta aprobación definitiva desta modificación puntual no ámbito exclusivo da Solana, requeríndose a correspondente maioría absoluta desta corporación municipal. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Iniciamos a quenda de intervencións, que será de 5 minutos a primeira e 3 minutos a réplica. Señora Martínez, por Ciudadanos. Bueno, desde Ciudadanos consideramos que esta modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal ten xustificada debidamente a súa conveniencia e acreditado a interese xeral. Ata a aprobación provisional na sesión plenaria de xaneiro de 2019 desta modificación, que permitirá que a Solana recupere a súa condición de suelo público, moitas foron as circunstancias que culminan con esta aprobación definitiva. Sabemos do labor dos distintos grupos en todo este proceso, unhas veces con acertos, outras veces con erros. O importante hoxe para Ciudadanos é que a titularidade do suelo non caiga en mans de terceiros, senón que se recupere a titularidade pública. E, aínda que sexamos formacións ideolóxicamente dispares, agradecemos o traballo realizado para que a condición do chan público que tiña a Solana antes da aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal de 2013, onde aparecía como espacio libre deportivo de titularidade privada, hoxe recupere a súa condición de espacios libres de titularidade pública. Este cambio urbanístico de terreo da Solana xa conta coas autorizacións definitivas da Xunta, os informes favorables da Conselleira do Territorio e coas recomendacións da Secretaría do Concello con respecto á adquisición do chan e que indica como extremo relevante que as formas de adquisición dos inmobles poderán efectuarse, ademais das previstas na memoria do documento, mediante sistema legal de venda directa entre administracións públicas. As dúdas xurídicas que se plantexaban na aprobación inicial foron correxidas, dúbidas sobre a situación do concesionario das instalacións da Solana, concesión que afecta únicamente ao uso do terreo das instalacións deportivas, non a xestión das instalacións como servizo público, porque é unha explotación privada. O risco é que se produza unha expropiación por parte do Concello, porque expropiaríase non só o chan, sino calquera dereito ou interese patrimonial. A titularidade do inmoble cos seus dereitos conlevaría a que o valor que podería exixir a concesionaria polo cese da actividade podería ser incalculable ao verse afectada polas expropiacións. Tanto a Autoridade Portuaria como o Concello deben conseguir chegar a acordos, teñen que entenderse e colaborar. Nin a Autoridade Portuaria debeu especular cos terreos, nin o Concello ir casi directamente á expropiación. Busquemos vías de entendemento nun futuro. Hai que seguir traballando para que en 2027, data da finalización da concesión, o Concello se plantexe recuperar as instalacións para uso público. O Hotel Finisterre, como di o informe, necesita de modificación do Plan Especial da Cidade Bella e Pescadería, conocido como PEPRI, algo que tampouco se explicou claramente á cidadanía. E en referencia á licencia otorgada en 2018 para a ampliación da Solana, tamén debería tanto o Goberno do PSOE como da Marea aclarar se se fixo de maneira legal ou houbo algún incumprimento ao verse concedido sin o estudio de detalle que exixe o Plan Especial da Cidade Bella. E remato xa, quixera acabar dándolle as gracias persoalmente ao señor Xao Varela porque demostrou a súa capacidade de xestión, aínda que cometiu algún que outro erro polo medio, pero deixou encauzado o poder convertir a Solana en chan público sen ter que afrontar unha expropiación que tería un alto coste para as arcas do Concello e, en consecuencia, para o bolsillo dos cidadáns. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Moitas grazas, señora
Alcaldesa, en primeiro lugar, desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, gustaríanos sinalar que imos votar a favor deste asunto da orde do día por diferentes motivos que imos expoñer. Primeiro, porque foi o BNG quen denunciou públicamente o cambiazo executado polo Partido Popular no PEXOM aprobado definitivamente en 2013. O goberno do señor Negreira mudou a cualificación dun único soar onde estaban as instalacións da Solana e do Hotel Finisterre de dotacional público a 2 soares coa calificación de dotacionais privados. E mudouno logo da exposición pública e logo da aprobación provisional do Plan Xeral de 2012. Este cambiazo apareceu de súpeto, con nocturnidade e aleivosía en decembro de 2012, cando se aproba definitivamente o plan. Segundo, porque consideramos que no seu día o cambiazo respondía á intención da autoridade portuaria de facer caixa coa venda dos seus terreos e resolver os seus problemas de financiamento derivados da asunción dos custos de construción do porto exterior. E nós, desde o BNG, non estamos de acordo con que unha administración pública funcione tentando resolver os seus problemas de xestión a través da venda de solo, sobre todo nun momento en que o Partido Popular non só nomeara o presidente da autoridade portuaria, senón que gobernaba tamén na cidade, gobernaba na Deputación, gobernaba na Xunta de Galiza e no Estado. Podía ter negociado perfectamente co Estado calquera outra solución, como, por exemplo, as que hoxe se poñen en riba da mesa para resolver a débeda da autoridade portuaria e darlles un futuro con utilidade produtiva, social e de contributo ao desenvolvemento económico sustentável dos terreos desafectados polo traslado de actividades ao porto exterior. Terceiro, porque desde o BNG presentamos en diferentes ocasións durante o pasado mandato diferentes iniciativas que se empregan para xustificar tamén este cambio no planeamento, nas que solicitábamos o cambio, a restitución da cualificación como públicos dos terreos onde hoxe en día non só está a Solana, senón tamén o Hotel Finisterre. Porque son públicos, propiedade dunha administración pública, e así deben seguir sendo. E aínda que, como dicimos, imos votar a favor deste cambio no planeamento, imos expor algunhas cuestións relacionadas con estes terreos que queremos matizar e coas que queremos instar o Goberno actual. O Goberno municipal ha de saber e sabe, obviamente, que nos terreos cuxa cualificación está hoxe en cuestión se realizaron unhas obras de ampliación cunha licenza que o noso xuízo debera ser obxecto de revisión de oficio. Primeiro, porque se incumpriron as normas de protección da paisaxe. Tápanse, de facto, as vistas ao mar, malia que a empresa dixese na memoria que presentou para a resolución da licencia que non se tapaban. A realidade é que só hai que achegarse efectivamente ao paseo do Parrote para evidenciar que se incumpriron as normas de protección da paisaxe. En segundo lugar, porque, como dicía a señora Martínez, estas obras debían de realizarse, segundo indica o PEPRI de 2015, porque se realizan en atención a ese planeamento baixo un estudo de detalle. Porque o artigo 148 do PEPRI di: os parques deportivos estarán á regulación establecida no apartado 5262 da normativa urbanística do Plan Xeral de Ordenación Municipal e requerirán a súa ordenación mediante un estudo de detalle que haberá de ser informado pola Administración competente en materia de protección do patrimonio. E engade: a modificación da configuración actual do Parque Deportivo da Solana regularase polo disposto no artigo 5.2.6.2 da normativa urbanística do PEXOM 2013, que requerirá informe previo do órgano competente en materia de protección do patrimonio cultural da Xunta de Galiza en atención ao respecto da presenza do sistema defensivo da Cidade Vella e o seu perfil. Modifícanse os volumes da Solana. Cabía, polo tanto, que se aprobase ese estudo de detalle con carácter previo á
aprobación da licenza. En todo caso, instamos ao Goberno local a que revise de oficio esa licenza porque, como dicimos, cumpríase estudo de detalle e porque, de facto, se incumpren a normativa de protección da paisaxe. En todo caso, e como se recolle tamén a cuestión da propiedade e a cuestión da adquisición deses terreos, instamos tamén ao Goberno actual a que traballe co Goberno central, que en definitiva é o propietario dos terreos que hoxe ocupa a Solana, para que se adquira ou para que a cidade poida tamén ser propietaria destes terreos a través dunha transferencia con custe cero para a cidade da Coruña, porque son terreos públicos e entendemos que é absurdo que sexa outra administración pública quen pague por eles. E o resto deixo para a segunda intervención. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas. Bo día. Bueno, quero comenzar dicindo que o asunto que hoxe traemos a este pleno, que se trae a este pleno, en cumplimento, por certo, do acordo de goberno que a Marea Atlántica firmou, asinou co Partido Socialista, é motivo de alegría e de orgullo para nós. E o é porque eu creo que evidencia a capacidade que temos, as persoas que participamos deste pleno, como representantes da vontade popular, da defensa do interese público. Onde hoxe está Solana atopábase a Praia do Parrote, o histórico areal da Cidade Vella que o franquismo fixo desaparecer para construir un clube deportivo de concesión privada. Os terreos seguiron sendo públicos ata que o Partido Popular cambiou a súa natureza no 2013 abrindo a porta á súa privatización. Se, como parece, hoxe conseguimos aprobar a modificación que estamos a debatir, será un dos maiores exemplos de como as políticas da Marea Atlántica, da man da movilización cidadana, non o esquezamos, conseguiron protexer o patrimonio público das tentacións privatizadoras no pasado mandato. A defensa da Solana é unha batalla polo público, un claro exemplo de como se poden frear as políticas neoliberais que persiguen a privatización do que é de todos para beneficio duns poucos. O intento da privatización da Solana xestouse nunha representación coordinada en 3 actos que hoxe neste salón de plenos teño que recordar. No primeiro, o concelleiro de Urbanismo do Partido Popular, daquel momento, que me precedeu no cargo, encargouse de executar un burdo cambiazo, como xa dixo a señora Beira, contando coa complicidade da Xunta de Galicia e da Autoridade Portuaria, modificando na fase de aprobación definitiva do Plan Xeral no 2013 a natureza pública que históricamente tivera a Solana e transformándoa en privada, abrindo desta maneira a porta á privatización da mesma. E isto fixo sen ningún tipo de xustificación xurídica ou técnica. Saben vostedes, señores e señoras do Partido Popular, cantos procedementos, cantos informes, cantos trámites con outras administracións debemos xestionar estes 3 últimos anos para revertir o seu cambiazo do 2013? E recuperar a situación que a Solana tivera históricamente, porque sempre fora pública, pois foron moitísimos. Para que a Solana, como decía, siga sendo o que sempre foi, pública. Pois daquela, no 2013, esa decisión se tomou sen ningún tipo de soporte xurídico ou técnico. E aí siguen tan tranquilos. No segundo acto, o presidente da Autoridade Portuaria da Coruña negociou a porta pechada un pacto cunha inmobiliaria interesada en mercar o solo. Sacou unha poxa sabendo que xa tería unha oferta de antemán. E, por último, no terceiro acto, no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, aprobouse sacar a poxa a finais de 2016. Co voto favorable de todos os representantes da Xunta do Estado, en mans do Partido Popular, por certo, naquela altura. Entre eles, a exconselleira de Medio Ambiente, posteriormente candidata á Alcaldía da Coruña, a que aproveito tamén, dende a discrepancia política que xa lle demostrei e que xa lle trasladei no seu momento, aproveito para desexarlle o mellor no personal. E, efectivamente, espero que non botemos de menos ese diálogo que, a diferencia do que tivemos no pasado mandato, sustituiu a crispación. O único voto en contra naquel fatídico Consello de Administración foi o meu, como representante do Concello da Coruña. Por sorte, aquelo non ia rematar alí e a Solana, que é un lugar importante na memoria da veciñanza da Coruña, que se mobilizou para defendela, cambiou o guión que o PP tiña preparado. Cunha manifestación, lembrémola, de máis de 4.000 persoas que dixeron ben claro que eses terreos non se venderían. E grazas a ese apoio cidadán, o Concello da Coruña puido impedir a tentativa de roubo e desfacer a privatización, chegando incluso a ofrecer
a compra directa dos terreos polo valor de tasación fixado pola autoridade portuaria, incorporando incluso nos orzamentos, como xa dixen o señor Deus outro día na comisión, os cartos necesarios para elo que, cando estábamos no goberno, estaban na dotación orzamentaria. Como decía, o do rescate da privatización da Solana ten que ser un símbolo para nós e un exemplo, igual que conseguimos salvar da privatización a Solana, conseguiremos frear a privatización dos peiraos interiores da cidade para que se destinen no futuro a usos públicos e non a construir vivendas, hotéis e centros comerciais como preveían os dichosos convenios de 2004. Agora nos toca seguir avanzando nesa liña e tomar as decisións que, como no caso que nos ocupa hoxe, blinden ese destino público para que non haxa volta atrás. Esperamos do ilusionante goberno progresista do Estado que está a comezar a súa andaina estes días a colaboración necesaria para que as demandas que puxemos sobre a mesa no pasado mandato, o consorcio público para manter a titularidade e xestión pública dos terreos do Porto, a condonación da débeda da autoridade portuaria ou o necesario acceso ferroviario a Punta Langosteira, así como tamén a necesaria modificación da Lei de Costas para que os terreos que foron gañados ao mar e deixan de ter uso portuario podan revertir no Concello para usos públicos e cidadanos, como xa discutimos e batallamos no pasado mandato, pois para que todas esas demandas se leven a cabo. Xa remato. Este goberno ten a oportunidade de traballar para as maiorías sociais freando e revertindo as políticas neoliberais da dereita, como xa dixen, que para gañar en dereitos sociais, e desa maneira gañar en dereitos sociais e camiñar cara a un país máis xusto. Hoxe estamos a demostrar que, a pesar de ter case todo en contra, é posible facelo con valentía e constancia. Nos esperamos que este exemplo sirva como inspiración aos compañeiros e compañeiras de ese novo goberno. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Polo Grupo Popular, señor Deus. Hola, buenos días a todos los compañeros concejales y a todos los que nos siguen en este pleno. Debatimos hoy la propuesta para la aprobación definitiva de la modificación puntual del Plan General en el ámbito de la Solana. Con ella se pretende que una parcela que ahora está calificada como Sistema Local de Espacios Libres Parque Deportivo de titularidad privada pase a ser Sistema General de Espacios Libres Parque Deportivo de titularidad pública. De entrada, creo que es necesario dejar constancia que estamos hablando de un bien patrimonial estatal, tras haber sido desafectado y excluido del dominio público marítimo, terrestre o portuario. En segundo lugar, también creo que es necesario hacer un poquito de pedagogía. En la clasificación de usos del Plan General de 2013 establece que el uso de esos terrenos es dotacional de espacios públicos. Para aquel que no lo sepa, esos terrenos dotacionales son aquellos destinados al reposo y esparcimiento de la población, plazas, parques, etc. Es decir, establece los usos, pero permite que tengan carácter público o privado. A efectos de su regulación se establecen además las siguientes categorías: zonas verdes públicas, zonas verdes privadas o parques deportivos, que pueden ser públicos o privados, como en el caso que nos ocupa. En las condiciones particulares del uso dotacional de parques deportivos se establece que en los espacios libres en los que se autoricen estos parques deportivos se podrán incorporar instalaciones de uso deportivo o cultural descubiertos con una ocupación máxima del 35% o instalaciones cubiertas en función del deporte o la actividad, siempre que sea justificado con una ocupación máxima del 15% de la superficie. Esto último es independiente de que sean públicos o privados. ¿Por qué este prólogo? Muy sencillo. Porque uno a veces se queda un poco pasmado repasando las intervenciones que durante el mandato anterior se realizaron en este mismo pleno por parte de muchos grupos políticos. Intervenciones sobreactuadas y que buscaban generar una alarma ciudadana que en realidad era totalmente injustificada. Yo me pregunto, ¿alguien ha visto en las actuaciones permitidas del Plan General y que he descrito algún ánimo de un enriquecimiento ilícito de su actual titular, que no es otro que un ente público, que es la autoridad portuaria? Y si así existiese, vienen reflejadas en el convenio que sigue estando en vigor del año 2004 que ha firmado las administraciones públicas y este ayuntamiento también, para pagar el puerto exterior. Pues bien, en este mismo sentido, en este salón se llegó a afirmar que la intención de esta modificación era recuperar el borde litoral y prohibir o impedir que se especulase con ese borde. A mí me resulta increíble. Porque pasa en el acta del pleno del día 5 de marzo de 2018 y las palabras del señor Ferreiro. Hai máis declaraciones deste estilo. Esta cuestión da Solana é unha historia máis de privatización e expolio do público por parte da dereita, quizáis unha das máis exaxeradas. E lo seguimos escuchando hoy.
Lo que quedó claro fue más bien el fracaso de la ausencia del diálogo y del consenso con otras administraciones, llámese Xunta o Estado. Se prefirió siempre la confrontación al acuerdo. No es algo criticado por el Partido Popular. Escuchen, está claro que la relación entre el Ayuntamiento y la autoridad portuaria no puede discurrir como una pugna de intereses contrapuestos, porque en esa pugna difícilmente puede salir beneficiada la ciudad y los coruñeses. Son palabras del señor Dapena, entonces portavoz del Grupo Municipal Socialista. Señores de la Marea, esto lo decían los que en aquel momento eran sus socios. Y no solamente esta vez, hay más declaraciones de este tipo. Por ello, tengo que recordar las palabras del anterior alcalde sobre este asunto también en el pleno del día 5 de marzo de 2018, que dijo lo siguiente: téntase corregir así, con esta medida, unha decisión urbanística temeraria, inexplicable e injustificada, procedimento polo que esta parcela pasou a ser declarada de carácter privado. Antes, estuvemos falando que o mismo plan califica esa parcela como dotacional. Esa parcela a la que se refiere el señor Ferreiro es un bien patrimonial estatal. Su titularidad es de la autoridad portuaria, dependiente del Ministerio de Fomento, que al menos hasta esta mañana pertenecía al Gobierno de España. Esa es y ha sido siempre la realidad y no otra. No se puede confundir, yo creo que con unas intenciones retorcidas a los coruñeses. La parcela es pública, lo remarcaré las veces que haga falta, pública, y el uso que tiene en estos momentos lo explota una empresa fruto de un convenio, hoy en vigor, y lo disfrutan más de 10.000 coruñeses que son socios de la Solana, además de los usuarios del hotel, que es un atractivo turístico. El señor Fernández Prado, compañero de grupo, ya le recordaba en el pleno del 5 de marzo de 2018 que el asunto era un postureo innecesario y que se tendrían que cambiar los términos en los que estaba basada esa modificación puntual, porque el plan general, lo que reflejó en el 2013, es la realidad vigente, que no es otra de un equipamiento privado en una parcela pública de la autoridad portuaria. Los terrenos son públicos y su titularidad la ostenta en este momento la autoridad portuaria, aunque su uso está explotado en la actualidad por un tercero. Con esta modificación puntual se trata de que unos terrenos que tienen la calificación de espacios privados libres pasen a ser espacios públicos libres, pero ambos siempre como sistema dotacional público, con unas instalaciones deportivas que pueden tener uno u otro tipo de gestión, que como equipamiento público que es, debe determinar en su momento el Pleno Municipal. El PP siempre ha estado y estará en la defensa de los intereses de la ciudad y de los coruñeses y coruñesas. Ahí nos vamos a encontrar siempre. Donde no nos van a encontrar es en la defensa de los intereses partidistas. A pesar de todo ello, nuestro voto va a ser a favor de esta modificación puntual, una vez introducidas las oportunas modificaciones en el expediente que hoy se trae a este pleno. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Poden pasar os dous concelleiros. Señor Díaz Villoslada. Sí, gracias. Quería confirmar algunha serie de extremos que figuran neste documento de aprobación definitiva e que creo que contribúen, porque son a esencia do documento que se trae precisamente a esta aprobación, da modificación puntual do PSON, a confirmar os diferentes extremos que máis alá das sobreactuacións ou das palabras gruesas denotan a necesidade de que, e en ese sentido creo que é unha ledicia para todos, de que todos os grupos desta corporación vayamos a votar a favor desta modificación puntual. E o digo porque os terreos onde está asentada a Solana sempre foron públicos, pero, señor Deus, sempre foron públicos. Non estou falando só de si públicos porque estaban dentro do ámbito da propiedade ou da posesión dunha entidade pública, sino públicos en termos de declaración urbanística e de correspondencia co solo e co dominio público marítimo terrestre. O Plan Xeral anterior de 1998 xa establecía o carácter público deste equipamento. O propio PEPRI, daquela vixente tamén, en 1998, tamén establecía este carácter público deste equipamento. É certo, e non o podemos negar, como aquí se analizou tanto por parte do Bloque Nacionalista Galego como por parte de Marea Atlántica, que
foi o Partido Popular quen non se sabe por qué, porque non hai xustificación nos antecedentes dos expedientes, porque no trámite de aprobación provisional do día 26 de decembro de 2012 apareceu o cambio a titularidade privada. Non hai ningún tipo de xustificación e iso é o que creo que hoxe é o que, en este caso, a vostedes tamén lles leva, evidentemente, a correxir o que creo que é un erro na calificación urbanística desta parcela. Que, por certo, o do propio documento vixente do PEPRI inclúe a maior parte deste ámbito na ordenanza de espacios libres e zonas verdes públicas. E esta parcela, ademais, tamén se atopa dentro do ámbito, e eu creo que moi a remarcar, do conxunto histórico-artístico da Coruña delimitado pola propia Xunta de Galicia no decreto de 1984. Ademais, o ámbito da presente modificación está na contorna de protección do elemento arqueolóxico 018 das murallas do Parrote, da que a ficha inclúe este ámbito no correspondente anexo. Tamén creo que é importante clarificar que este documento, por se houbera algún tipo de dúbida, ainda que xa se sinalou por parte de algún dos grupos que antes interviñeron, só inclúe a modificación das condicións da parcela da Solana porque a alteración das determinacións do planeamento que afectan, efectivamente, como decía a señora Martínez, ao Finisterre, competenlle o ámbito do propio plan especial. E tamén quero clarificar, ou se non hai que clarificar, sí que de unha forma, eu creo que é importante deixar certa tranquilidade nese sentido de que o feito de que os terreos con naturaleza de patrimoniais de autoridade portuaria sexan explotados na actualidade por un terceiro, por un concesionario, en nada afecta a potestade de planeamento, como saben, asociada ao jus variandi que pode exercer a Administración. Estes terreos foran xa desafectados en 1999. Si estaban desafectados, quere dicir que eran terreos patrimoniais non demaniais, neste caso da autoridade portuaria, e que, polo tanto, sí que eran susceptibles de alleamento, é dicir, eran susceptibles de pasar a un patrimonio privado. Esa é a facultade que teñen os terreos públicos cando se desafectan por calquera administración pública, neste caso, administración portuaria, pero por calquera administración pública. Este espacio libre é un elemento clave que conforma a fronte mariña da ría da Coruña, que presenta características singulares, tanto pola súa orixe, xa que é resultado dun recheo sobre o dominio público marítimo terrestre, como se aludiu anteriormente, a antigua praia do Parrote, como por atoparse dentro do ámbito, como se sinalaba anteriormente, do conxunto histórico da Coruña. Eu quero, en este sentido, agradecer, seguindo as ordes das intervencións, a posición que adopta o Grupo Municipal de Ciudadanos. Creo que é bastante máis que importante a maior seguridade xurídica que se incorpora a este expediente introducindo as recomendacións informadas pola Secretaría Xeral do Pleno en canto aos mecanismos de adquisición de solo. Creo que é importante tratar de alguna forma de deslindar esta modificación puntual do plan que trata de garantir a titularidade pública deste suelo en relación cos acordos cos que temos que avanzar de forma coordinada coa autoridade portuaria. E, en ese sentido, creo que é importante, aparte de recoñecer, evidentemente, todo o traballo que o BNG levara adiante en aquel momento, como ben relatou a señora Beira, significar, como sinalaba o señor Varela por parte de Marea Atlántica, que sí que aquel erro que cometera en 2013 o Partido Popular sí que ten producido a necesidade de empregar demasiados recursos, demasiados informes para poder ahora volver ao seu estado natural a calificación urbanística da Solana. E é certo que máis alá dun expediente de modificación urbanística estamos a falar tamén dun símbolo para a cidade. Por iso, en todo caso, e facendo estas clarificacións, señor Deus, benvidos tamén a voltar ao seu estado cuasi natural a calificación urbanística da Solana e de ser capaces de poñernos de acordos nun tema que eu considero que non debería ter sido xeto de tanta polémica se as cousas se tiveran feito como estaban previstas coa titularidade pública desta parcela. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Turno de réplica, señora Martínez. Non, señora Beira, 3 minutos. Sí, en primeiro lugar, quixera comezar a miña intervención
agradecéndolle á Comisión Aberta en Defensa do Común tamén todo o traballo absolutamente desinteresado para socializar esta cuestión, tamén para efectivamente presionar para que se executase este cambio urbanístico, non? Efectivamente, falaba o señor Deus, eu creo que reescribindo ou tentando reescribir a historia, non? A respecto do que aconteceu nos terreos da Solana e na súa cualificación urbanística, tentando relativizar iso de que nun Pexón na súa fase inicial aparecesen os terreos como de titularidade privada e pública e de súpeto aparecesen como de titularidade privada como se iso pois non tivese ningunha repercusión ou ningunha influencia. Falaba o señor Deus de que non é verdade, de que todo aquilo foi unha impostura, os discursos exagerados, etcétera, da especulación. Ben, comprobouse no mesmo seo da Autoridade Portuaria como a pretensión da propia Autoridade Portuaria era vender estes terreos e que acabasen en mans privadas. Polo tanto, non foi froito da imaginación de ninguén, senón que ao final levouse mesmo o Consello de Administración da Autoridade Portuaria. Tamén falaba o señor Deus de que hai que abandonar o partidismo neste asunto. Hai que abandonar o partidismo? Podía dicirlo vostede a Llorca, podía dicir vostede o señor Losada e podía dicir vostede o ministro de Fomento no seu día e o señor Feijóo cando viñeron a esta cidade a insultar a esta corporación e nomeadamente o alcalde da cidade da Coruña cando viñeron a asinar un protocolo sen contar coa propia cidade da Coruña e logo, pois nunha especie de burla a propia cidade da Coruña dixeron que si a cidade da Coruña se quería apuntar ao protocolo. Un absoluto insulto á cidade da Coruña. Iso sí que foi partidismo. Coincidía, non sei se por casualidade, que todos eses cargos públicos eran do Partido Popular e o alcalde da cidade da Coruña non o era. Se cadra foi unha casualidade que non fose desa mesma organización política. Polo tanto, a min, de verdade que non me resisto a responder algunhas intervencións porque non me gustaría que quedasen cando menos na acta sen contestar. Efectivamente, era unha manobra para vender eses terreos. Agora corríxese esa manobra, agora volven a ser no Pexón de titularidade pública e nos seguimos insistindo na cuestión do Hotel Finisterre que pertencía ao mesmo soar na aprobación inicial do Pexón e que era tamén de titularidade pública e insistimos, por suposto, tamén na revisión de oficio da licenza da obra que ten lugar neses mesmos terreos. Nada máis. Grazas, señora Beira. Quenda de réplica, señor Varela. Grazas. Bueno, comezo polo señor Deus. Eu estaba ali, señor Deus. Eu estaba ali. Eu vivín este proceso en primeira persoa. Discutín coa señora Mato e discutín co señor Losada, sempre e discutín co señor Fernández Prado, sempre en defensa do interese xeral e non por partidismo. Vostede fala de partidismo. O da Solana, xa llo dixen, é un proceso concertado polo propio Partido Popular para facer caixa, efectivamente, porque a débeda é unha pesada lousa para a autoridade portuaria, pero para facer caixa co público. Por que non aceptou o señor Losada a oferta que lle fixemos personalmente, tanto ao alcalde, efectivamente, como a min, o anterior alcalde, o señor Xulio Ferreiro, como a min, para a adquisición directa da Solana? Por unha sencilla razón, porque viña dun goberno de distinta cor e despois vostede fala de partidismo. Bueno, por aclarar o que comentaba a señora Beira con respecto á licencia. Eu creo que, señora Beira, ninguén pode poñer en dúbida que a nosa posición no pasado mandato foi sempre a da defensa do interese xeral na Solana. E para mostra esta modificación que hoxe ven a pleno, non? Para que quede claro, respecto da licencia na Solana, nos atopamos cunhas obras en execución ao abeiro dunha licencia que fora concedida polo Partido Popular no 2013. E no momento en que detectamos que as obras non se adecuaban á licencia concedida, fomos nós quenes paralizamos esas obras. Eso é unha realidade, señora Beira.
conseguindo que a concesionaria presentara un proxecto reformado que adaptara o que estaba executado, que, por certo, tiña moita menos volumetría da prevista inicialmente, ao executado. Ese proceso, ese proxecto, foi informado favorablemente tanto polos técnicos municipais como polos xurídicos municipais como pola Xunta, cando o primeiro proxecto do Partido Popular non tiña informe da Dirección Xeral de Patrimonio. Bueno, pois nós conseguimos todos esos informes. Facer outra cousa houvese sido prevaricar nese momento, señora Beira. E respecto á cuestión do estudio de detalle, que xa lín en prensa estes días, os terreos da Solana están clasificados como solo urbano consolidado, como vostede saberá, e nin a Lei do Solo de Galicia, nin a Lei de Patrimonio Cultural exixen a aprobación dun estudio de detalle. Tampouco Pexón precisa para este tipo de espazo a necesidade dun estudio de detalle. E non esquezamos que con esta modificación a Solana pasa a ser un sistema xeral. Ademais, no PEPRI, que efectivamente vostede citaba no seu artigo 148, hai un párrafo específico para o Parque Deportivo da Solana que non menciona a necesidade do estudio de detalle. E hai un párrafo específico para o Parque Deportivo da Solana, que ademais vostede leu. E iso é a xustificación que figura no informe da arquitecta técnica municipal a hora de conceder a licencia. Por lo tanto, eu creo que é bastante injusto e extemporáneo que vostedes tenten afear agora unha licencia que, por certo, podían ter impugnado no momento da súa concesión en maio de 2018. E xa vou rematando. Ás veces hai que nos acusa de adanismo. Bueno, nós sabemos moi ben de onde vimos, sabemos que porque outros foron non somos e porque somos outros serán, e por eso, hoxe, para rematar a miña intervención neste pleno, quero lembrar a Celedonio de Uribe, unha persoa que na segunda metade do século XIX ampliou a cidade co novo porto e defendeu que os terreos gañados ao mar nos xardíns do Recheo fosen destinados efectivamente a xardíns para uso e goce de toda a cidadanía coruñesa e non a construción de vivendas como pretendían daquela o Estado e certas forzas da cidade. A trascendencia de aquela decisión, naquela época, eu creo que define o modelo urbano actual, impedindo a privatización dos terreos esenciais para a cidade co apoio da presión cidadana. 150 anos despois, celebramos hoxe aquela decisión tan especial, tan esencial para a cidade e celebrámola repetíndoa neste salón de plenos para que os peiraos interiores da Coruña nunca deixen de ser o que sempre foron, patrimonio público. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Varela. Señor Deus, polo Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver, por aclarar un poco los términos y las referencias que se nos están haciendo. El Pleno del Ayuntamiento de La Coruña aprueba una moción sobre defensa del puerto exterior y ordenación de los terrenos del puerto interior el 14 de diciembre del 2015. Nadie lo dice, pero lo voy a decir yo. El presidente de la Xunta concretó esta petición del Pleno del Concello y se reunió con el presidente de Puertos del Estado y hablaron de la Solana y de los muelles de Batería y de Calvo Sotelo. Repito, cumpliendo una moción aprobada en el Pleno. El problema es que en aquel momento, y yo creo que ahora también, preocupa más la foto que el trabajar por el bien de la ciudad. Parece que se ha tomado como un desagravio que en esa reunión no estuviera el Concello de La Coruña. Yo quiero recordar que en el 2009, cuando se firmaron los acuerdos para la construcción de la intermodal, en la que la Xunta debería tener una parte muy importante, se firmaron a espaldas de la Xunta de Galicia, solamente entre el Estado y el Concello. Esto nadie lo recuerda. En ese momento eso no debió de ser un agravio. Fruto de esas negociaciones que realizó el señor Ferreiro con el Gobierno del Estado, se garantizó que los terrenos de La Solana, Batería y Calvo Sotelo quedasen como públicos. Fue la única administración, la Xunta, que puso encima de la mesa 20 millones de euros para que eso se garantizase, para que nos quedásemos con esa titularidad pública. Y no solamente eso, en ese mismo acuerdo, en ese mismo pacto, en ese protocolo que se firmó, se reflejaba que llegarían los 140 millones de euros para el puerto, para la red ferroviaria del puerto exterior de La Coruña. Yo creo que es bueno decirlo todo. Y durante el anterior mandato ese protocolo no se ha desarrollado. ¿Por qué no se ha llegado a un convenio? Hemos tenido 18 meses. Un gobierno socialista. ¿Se ha dado algún paso en ese sentido para desarrollar y garantizar ese protocolo que la Xunta garantizó? Pues yo creo que no. Es más, en los presupuestos que Sánchez no aprobó y que pactó con Podemos en Madrid, en los que se aumentaba el presupuesto en 6.000 millones de euros, ¿cuánto venía para La Coruña para financiar el puerto exterior? Nada. ¿Para la ciudad de La Coruña en inversiones? Nada. Sin embargo, sí se reflejaron 400 millones para el puerto de Valencia. Esa es la gran diferencia.
Una administración, la Xunta de Galicia, que se preocupa de los intereses de la ciudad y otros que no hacen su trabajo. Por cierto, otro dato también importante y que no es baladí. En el 2011, el señor González Laxe incorporó los terrenos de la Solana al plan de empresa del puerto. Eso también es importante y no era del Partido Popular. Pero sigue existiendo y está en vigor un convenio, el del 2004, firmado por las 3 administraciones, en la que la financiación del puerto exterior se realizaría vendiendo los terrenos del puerto interior. Se ha cambiado en el anterior mandato ese convenio, porque aquí todo el mundo dice que ese convenio está desfasado, pero habrá que trabajar para cambiarlo, porque ese convenio sigue estando en estos momentos en vigor. Por lo tanto, lo que debemos hacer es trabajar y que este cambio de gobierno en Madrid, que dejó aparcado ese protocolo que firmó el señor Feijóo, le pedimos que este gobierno municipal, y se lo pedimos a la señora alcaldesa, que sea valiente, que desarrolle ese protocolo, que no solo garantizaba que la Solana no se vendería, sino que además incorporaba 20 millones para garantizar que Batería y Calvo Sotelo fuesen de titularidad pública y que se añadieran los 140 millones para garantizar el acceso ferroviario al puerto exterior. Yo creo que no podemos seguir vendiendo humo. Y también celebramos, y por eso es nuestro cambio, y fue un caballo de batalla del señor Fernández Prado en el mandato anterior. Celebramos ese cambio de acción para conseguir esos terrenos, de la expropiación a la compra, a la negociación directa entre administraciones. ¿Y por qué no? Estamos abiertos a que se pueda negociar una cesión gratuita. Evidentemente, el Partido Popular ya lo ha demostrado, consiguiendo en su momento muchas cesiones gratuitas de edificios importantes en esta ciudad para realizar establecimientos públicos. Pues también estamos abiertos a eso, igual que se hizo con el puerto de Valencia. Pero claro, hay que trabajar y hay que aunar esfuerzos en un único sentido y no estar siempre dándole vueltas a asuntos que no tienen ninguna importancia. Por lo tanto, votaremos a favor porque nunca nos hemos opuesto en el anterior mandato. Siempre nos hemos abstenido en nuestras votaciones porque dudábamos, entre otras cosas, del sistema para conseguir esos terrenos fuera el idóneo, como bien marca el informe del señor secretario. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Pecha esta quenda o señor Díaz Villoslada. Sí, brevemente, señora alcaldesa. Son moitas as cuestións que se suscitan neste debate, máis alá do que a propia modificación puntual do plan en relación coa Solana. Pero eu creo que con esta aprobación definitiva aseguramos os mecanismos xurídicos que fagan máis viable este equipamento. Aseguramos, por suposto, os requerimentos en materia de servidumes de acceso ao mar que establecía a Administración en materia de costas e, sobre todo, e o máis importante, todos os grupos políticos hoxe devolvemos ao patrimonio público da cidade o terreo da Solana. Eu creo que esa parte máis significativa, eu creo que deste importante acordo unánime de toda a corporación municipal. Hai outros aspectos no que atinxe a licencia que analizaremos a priori conta tanto a licencia inicial como logo a reforma que se produce do anterior mandato cos necesarios informes favorables técnicos, xurídicos e en materia de patrimonio. Daquela, cando se outorgara, non era requisito un estudio de detalle. A priori, os informes están outorgados, a licencia está en condicións. En todo caso, estudiaremos as cuestións que se están suscitando ao respecto. E, señor Deus, evidentemente, temos que chegar a acordos co Porto da Coruña, coa Autoridade Portuaria, temos que chegar a acordos coa Xunta de Galicia, temos que chegar a acordos con Adif, temos que chegar a acordos co Ministerio de Fomento, con Portos del Estado, para levar adiante a transformación portuaria interior da cidade. O que non podemos facer é tratar de levar adiante protocolos sin contar co Concello. E iso é algo que saben perfectamente. Non podemos chegar aquí desde outra administración a decirlle á cidade como ten que ser a cidade. Porque a cidade é Porto, pero que o Porto é cidade. Esa interrelación Porto-cidade, cidade-Porto é fundamental. Eu só lle preguntaría, casi retóricamente, cando se consignaron por parte da Xunta de Galicia eses 20 millóns daquel protocolo, nunca estiveron consignados. Quero dicir, nunca estiveron consignados nos orzamentos autonómicos. Eu creo que, máis alá de tratar de impoñer unha serie de decisións á cidade, hai que contar como protagonista fundamental a cidade. Por iso, a cidade é a que ten que liderar este proceso en
colaboración, evidentemente, e máxima lealdade institucional coas demais institucións públicas que teñen que traballar polo futuro da cidade. E así vai ser. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos xa, polo tanto, á votación deste punto 4. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa á parte non resolutiva. Control e seguimento da xestión, señor secretario. Sí, toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 15.901 de 26 de novembro de 2019 a número 18.477 de 30 de decembro de 2019 e dos decretos da Alcaldía desde o número 6.901 de 18 de novembro de 2019 ao número 8.234 de 30 de decembro de 2019. Moitas grazas. Toma coñecemento o pleno das mesmas. Segunda parte relativa ás mocións. Inicia a quenda de mocións o Grupo Municipal de Ciudadanos. Primeira moción para a creación dun banco de instrumentos musicais. Señora Martínez, por Ciudadanos, ten a palabra. Tenemos la inmensa fortuna de tener en esta ciudad una cultura musical increíble, en parte gracias a la Orquesta Sinfónica de Galicia, por la que pasan al año más de 20.000 niños por sus conciertos didácticos. Pero iniciar estudios musicales con un instrumento no siempre es una opción por el gasto que significa para las familias. Se necesita una suma importante de dinero en muchos casos para permitirse la compra de un instrumento musical. Otras veces se realiza el esfuerzo aún a riesgo de la posibilidad de que los hijos no continúen con los estudios. Se ha de facilitar una oportunidad para que los alumnos de este arte integrador puedan iniciarse en los estudios y valorar si ese anhelo les produce realmente la pasión, la entrega y la motivación necesaria para desarrollar ese gran talento. El Ayuntamiento puede ofrecer una solución mediante un servicio de préstamo temporal de instrumentos a los alumnos para que puedan acceder a la práctica instrumental sin la obligación inmediata de tener que comprarlo. Ciudadanos propone la creación de un banco de instrumentos musicales municipal que permita dar la oportunidad a cualquier coruñés de gozar durante un periodo de aprendizaje, de descubrir el instrumento, de aprender a tocarlo y de disponer por parte de las familias de dicho instrumento para consolidar el deseo de continuar del alumno, facilitando para el aprendizaje el instrumento, el cual podrá llevarse a su casa para seguir practicando de manera regular. Para ofrecer este servicio, el Concello se podría nutrir de los instrumentos por diferentes vías, mediante la donación o cesión de instrumentos por parte de sus propietarios, dándoles utilidad a esos instrumentos que puedan tener en casa y que no usen, y a ser solidarios y permitir que otra gente disfrute de ellos, también mediante la compra de instrumentos nuevos o de segunda mano. El banco de instrumentos podría ubicarse en la Escuela Municipal de Música, habilitando un espacio adecuado y siendo gestionado por la propia dirección de la escuela. Se debe informar que antes de realizar cualquier donación es importante recopilar toda la información posible del instrumento a donar, datos técnicos e históricos, reparaciones, etcétera, para rellenar un formulario de donación y la historia del instrumento. Por todo ello, desde Ciudadanos proponemos al Pleno los siguientes acuerdos. Primero, la creación de un banco de instrumentos con una primera cantidad de ellos de propiedad municipal y abierta a donaciones de empresas y particulares que quieran aportar de forma altruista todo tipo de instrumentos que formen parte de una orquesta sinfónica o sus partes, arcos, barbadas, cuerdas y otros. Además, teclados, pianos, guitarras y acordeones. Dos, promover un convenio o cualquier otro mecanismo entre la Concejalía de Cultura y los conservatorios que permita que sus alumnos también puedan acceder a estos instrumentos. Tres, publicitar y animar a la gente que tiene instrumentos en casa que no use a ser solidarios y permitir que otra gente disfrute de ellos. Y cuatro, elaborar un reglamento de funcionamiento del servicio de préstamo con la finalidad de explicitar las condiciones que irían con criterios de renta, regular el uso y hacer el seguimiento de los instrumentos que se hayan prestado. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos sinalar que imos votar a favor desta moción. Parécenos unha moi boa idea crear este banco de instrumentos. Nos presentámonos a estas eleccións, as pasadas eleccións municipais, falando da cidade da Coruña como unha cidade creativa. Así o consideramos, creemos que esta cidade ten todos os ingredientes para ser a capital cultural
cultural de Galiza, ten un tecido cultural moi rico, nomeadamente no que ten a ver co sector musical, non só a Orquesta Sinfónica, non só a nosa banda municipal, non só as diferentes agrupacións que existen, os locais de ensaio, é moita a infraestrutura, é moito o tecido cultural en materia musical, son moitas as escolas tamén que existen públicas, tamén as hai, por suposto, privadas. É certo que nos falábamos tamén na campaña electoral como a cidade que fai cultura e a cultura que fai cidade. Creemos que a cultura ten que ser tamén un dereito que estea o acceso de todo o mundo e non o acceso duns poucos. Entendemos que con este banco tamén se pode corrixir algunhas desigualdades que se producen no día a día pois a hora de acceder a un dereito como é o dereito de aprender a tocar un instrumento, porque tamén o é. Por iso hai infraestructuras públicas que así o garanten, o conservatorio ou a escola de música. Existen outros países de Europa, nomeadamente de Europa do Leste, pero tamén máis aló do Atlántico, no Brasil, enténdese a música, enténdese o dereito á cultura como algo que ten que ir moi á base da sociedade. Eu creo que con este banco podemos ir un pouquiño tamén nesa dirección e, polo tanto, desde o BNG imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Calquera rapaz ou calquera rapaza que inicia a carreira musical sabe que está chea de sacrificios, exixe dedicación, exixe constancia, exixe moitas renuncias tamén, normalmente para as familias que non sempre poden afrontar os custos dunha paixón que non sempre é barata, tamén depende do instrumento que se escolla. En todo caso, unha paixón que compre democratizar, dando facilidades para que calquera poida descubrila. Nese sentido, estamos completamente de acordo coa moción, os nosos votos van ser favorables e agradezo á señora Martínez Lema que incluíse esa precisión, que sei que estaba no espírito da proposta, pero que se inclúa a precisión de que no futuro regulamento de levarse a cabo esta proposta teña no primeiro lugar os criterios de renda. Se se quere considerar unha emenda ao punto 4 da moción, estupendo, senón pola nosa banda con que conste en acta como, digamos, recollido pola propoñente é suficiente. A creación deste Banco Municipal de Instrumentos parecenos unha boa iniciativa, como dicía, animamos o Goberno local a afrontala cun investimento inicial este mesmo ano, investimento para o que non creo que sexa difícil atopar financiamento, haberá baixas nos grandes contratos, inexecución razoable en algunhas partidas, e de aí se xerarán os créditos abondos para esta finalidade. En todo caso, se fose preciso modificar o orzamento, que eu creo que non o será, para esta finalidade poden contar tamén cos votos da Marea Atlántica. A relación, como decían as dúas compañeras de corporación que me precederon, a relación da Coruña coa música é antiga, é profunda, é diversa e está moi viva, e máis alá de que teñamos e nos gabamos habitualmente de ter eventos ou institucións importantes e de referencia na cidade máis alá da cidade, creo que esa relación da Coruña coa música segue pendente da formulación dun proxecto en clave estratégica que teña en conta as múltiples dimensións desa relación tan productiva, dende a formación, ao emprego, a dimensión sociocomunitaria, etc. Eso que tantas veces chamamos a Coruña cidade da música e que nunca acabamos de encamiñar cun proxecto. Si o actual goberno municipal quere camiñar nesa dirección, pode contar tamén coa nosa colaboración. Senón, en todo caso, que compre coidar o que xa temos. Quería referirme a dúas ou tres cousas das que xa temos. Unha é o proxecto Resuena, que, digamos, nesta moción resuena, o proxecto Resuena, que se cadra pode non ter garantido completamente o seu futuro e sería bo que o Concello da Coruña tivese un papel nese asunto. En segundo lugar, o Festival Noroeste, no acordo de orzamentos ao que chegamos o Partido Socialista e a Marea Atlántica, insistimos no mantemento do festival tal e como coñecemos hoxe. Preocúpanos que nesta altura do
do ano, cando en 2019 xa estaban anunciados os primeiros cabezas de cartel, entre outros Patti Smith, aínda non coñezamos nada do cartel. E, en terceiro lugar, recuperar algo que xa debatemos moitas veces aquí, que é o compromiso incumprido de maneira sistemática pola Xunta de Galicia coa Orquestra Sinfónica de Galicia. Agora xa sabemos que se volverá a incumprir en 2020, porque xa coñecemos os orzamentos rodillo de Feijóo para a Xunta de Galicia. Aquí acordamos o día 3 de outubro que se ia a convocar a proposta de Ciudadanos a comisión mixta e que se esa comisión mixta non se celebraba ou non daba froitos, se tomarían as medidas necesarias para a revisión do convenio orixinal da Xunta de Galicia e o Concello da Coruña. Non deixaremos de lembrar este asunto e de pedirlle ao Goberno que nos dé a conta de como está este asunto. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo do Partido Popular, señor Coira. Buenos días a todos outra vez. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular vamos a votar de forma favorable a esta moción que pretende y propone la creación de un banco de instrumentos que creemos que puede tener múltiples beneficios, no solo y una oportunidad, no solo para que muchos coruñeses se puedan acercar al mundo de la música independientemente de su capacidad económica, va a facilitar en ese sentido el acceso a un instrumento y a la cultura musical pues a muchas personas de todas las edades, probablemente no solo jóvenes, sino también pues muchas veces mayores que a lo largo de su vida no han tenido la oportunidad de tener una experiencia musical con un instrumento, ¿no? Además va a suponer pues la recuperación o una segunda vida o alargamiento de la vida para los propios instrumentos que muchas veces tenemos en casa olvidados y que en este aspecto, pues bueno, podríamos decir que estamos hablando de la utilización o del reciclaje de viejos instrumentos que podrían acabar probablemente en la basura o olvidados en un rincón, pues que se van a poder volver a utilizar. Y sin olvidarnos de los múltiples beneficios derivados del propio aprendizaje y del desarrollo humano de aprender y desarrollar habilidades con un instrumento, la socialización y la participación de personas de todas las condiciones y de todas las edades en lo que es la cultura y el aprendizaje del uso de un instrumento. Está claro que para que esto funcione será necesario dotarle de un reglamento adecuado, de un mecanismo de préstamo adecuado, de un mecanismo que permita obtener y facilitar los instrumentos de una forma ágil, rápida y segura, y sin olvidar, insisto, que esto es muy bueno para las propias personas, muy bueno para los instrumentos y que deseamos que todo este proyecto realmente seamos capaces. La letra de la moción suena muy bien, a ver si entre todos somos capaces de ponerle la música adecuada y llevarlo a buen fin y con ello conseguir potenciar la cultura musical activa, que a veces es más difícil que la pasiva, que es simplemente acudir a los conciertos. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Polo Grupo Socialista, señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Quero aproveitar para destacar unha vez máis que este tipo de iniciativas non só son ben vistas, sino que amosan que se pode facer política dende as bancadas da oposición con mirada constructiva e mirando cara adiante. Pero teño que decir tamén, facendo honor á verdade, que é unha proposta que foi trasladada polo Grupo Municipal de Ciudadanos durante a negociación orzamentaria e que foi valorada positivamente xa polo Goberno nese momento. E hoxe quero anunciarlles que o Goberno local creará no segundo semestre do ano 2020 un banco de instrumentos para facilitar que as mozas e os mozos que queiran iniciarse nos estudios musicais poidan facelo independentemente da súa renda familiar. Creo que é positiva a iniciativa. Creo que é un exemplo de que non se mira de onde ven ou de quen ven, senón se é boa para a cidade. Non neste caso, porque houvese ningún problema en que fose a señora Martínez a que formulara a proposta, senón como exemplo de que cando se quere se pode e, polo tanto,
abrir un novo tempo e falar dun cambio de época ten moito que ver con facer as cousas deste xeito. O goberno local non pretende ter todas as iniciativas nin ter todas as ideas brillantes que poidan contribuir, se cabe, un pouquiño máis a mellorar a vida das coruñesas e dos coruñeses. Tamén quero anunciarlles hoxe que este novo servicio, tal como xa se dixo aquí, precisaría dunha regulamentación, dunha normativa. Este novo servicio levará consigo a elaboración dunha ordenanza, un regulamento, para o servicio de préstamo, sen descartar en ningún caso calquera tipo de colaboración público-privada que de algún xeito facilite, tal como se indica na propia moción, que facilite, que contribuya, desde logo, a reforzar ese servicio de préstamo e, polo tanto, a facer que o banco de instrumentos sexa non unha iniciativa puntual, sino que sexa algo que se incorpore, sen dúbida ninguna, a unha aposta que eu teño que decir que é unha aposta que xa ten os seus precedentes nos diferentes gobernos socialistas que houve nesta cidade, nos cales, sen dúbida ninguna, houve unha aposta pola cultura, unha aposta por ofertar aos coles, aos nenos e ás nenas, a proximidade á música. E, sen dúbida ninguna, falar da aproximación á cultura e falar da aproximación á música non se pode facer sin falar da Orquestra Sinfónica de Galicia, que, como moitas veces se reitera, é de Galicia, por certo, igual que a Real Academia Galega, pero ten unhas raíces ben profundas e ten, desde logo, a súa sede e o seu punto de orixe na cidade da Coruña. Pódese construir un coruñesismo incluínte, sen dúbida ninguna, e a Orquestra Sinfónica de Galicia é un bo exemplo. Se pode contribuir a un galeguismo integrador e a defensa dos valores do noso país. Se pode ser universais, sendo españois, europeos, cidadáns do mundo, trasladando a música e a cultura. E, desde logo, con esta iniciativa, señora Martínez, e remato, señora alcaldesa, o que daremos é un paso máis para remover os obstáculos que sigue habendo e facilitando que as persoas, independentemente da súa orixe ou da súa condición social ou da súa renda, poidan acceder á arte e á música. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje Tuñas. Procedemos a votar esta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda moción de Ciudadanos sobre o aeroporto de Alvedro. Constan dúas enmendas. En primeiro lugar, quería preguntar á propoñente se as acepta e as incorpora. Sí. Ben, pois 3 minutos para a defensa da moción. Sí, con esas enmiendas aceptadas y aprobadas empiezo. Desde que en 2011 Fomento anunciase la licitación de la redacción del proyecto de un nuevo edificio terminal en el aeropuerto de Alvedro, seguimos igual, sin proyecto y sin terminal nueva. Con unos datos históricos de récord en el aeropuerto coruñés y con una terminal a más del 100% de su capacidad, con situaciones de colapso día tras día, incluso de hacinamiento. Ya hace 25 años se hablaba de que la instalación sería completamente rentable con 1.200.000 pasajeros, cifra ya superada desde 2018, teniendo en cuenta además que las cintas de recogida de equipajes ya suman unos 20 años de antigüedad. Hace un año la reivindicación principal era la ampliación de la terminal, algo a lo que no quisieron comprometerse los responsables del operador aeroportuario, alegando que cuando llegue el AVE bajará la cantidad de usuarios para pocas horas después firmar un acuerdo que beneficiaría al aeropuerto de Lavacolla en Santiago. Basta decir que en el último lustro se ganaron de media al año casi 40.000 pasajeros fuera de la ruta a Madrid. Con estas cifras se tardarían menos de 7 años en recuperar todo el posible pasaje que se pudiese perder con la llegada del AVE. Datos que rebate también el aeropuerto de Granada, a donde llega el AVE y su aeropuerto sigue creciendo en pasajeros. Hay que ser ambiciosos, hay que pensar que una terminal es para 20 o 30 años. Centrarse en el AVE es una visión muy cortoplacista. El plan director de Alvedro es reacio a aumentar a corto plazo la capacidad del aeropuerto coruñés, a pesar de este récord histórico de este 2019 que conocimos el otro día, con 1.352.583 pasajeros, cifra que AENA calculaba para 2028 en el plan director, documento con el que AENA planifica cada aeropuerto
para evitar el colapso de las infraestructuras por falta de capacidad. En 2018, desde Fomento, a una pregunta formulada en el Congreso por En Marea, aseguraron que solo una evolución imprevista de la demanda aceleraría con una antelación suficiente la ejecución de nuevas inversiones en Alvedro. Podemos considerar evolución imprevista un adelanto de 10 años la cifra prevista de viajeros, yo creo. Por último, si nos guiamos por el estudio recientemente conocido, encontramos una serie de argumentos más para la necesaria ampliación de la terminal, como la ampliación de un avión base más de Vueling o la demanda latente de rutas que expone el informe, que deja claro que hay demanda para crecer y, en consecuencia, la necesaria y urgente ampliación de la terminal. Así que, por todo lo anteriormente expuesto, desde Ciudadanos elevamos a este Pleno el siguiente acuerdo. Instar ahora a Transportes AENA a ampliar la superficie de la terminal de pasajeros y adecuarla a las cifras actuales previstas en su plan director para 2028, a instalar 2 nuevos fingers y a retomar el proyecto del plan director de Alvedro. Incluimos la enmienda de Marea que dice incluir las inversiones previstas en el plan director en los presupuestos generales del Estado de 2020 y la enmienda del PP rediseñar la política de ayudas al tráfico aéreo en Alvedro con el objetivo de aumentar frecuencias y destinos y reducir precios, incluyendo la ampliación del horario y de las zonas reservadas de carga a fin de incrementar el tráfico tanto de pasajeros como de mercancías. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Creo que todos estaremos de acordo en que a hora de investir en grandes infraestructuras é imprescindível avaliar primeiro a súa rendibilidade social e en que debemos dar por clausurada a etapa das grandes obras públicas megalómanas que trouxeron consigo aeroportos sen voos nin por tanto pasaxeiros, cidades da xustiza inacabadas ou cidades da cultura sen apenas contido, onde simplemente os gastos de mantemento acaban convertíndose nun saco sen fondo para as finanzas públicas. Mais esta moción non vai disto. O aeroporto de Alvedro é o aeroporto que máis medra en pasaxeiros de Galiza, até o punto de que no ano 2019 acadou a cifra de pasaxeiros que o plan director do aeroporto estimaba acadar no ano 2028, e a cifra de pasaxeiros no último ano xa está claramente por riba do 1.200.000 pasaxeiros que se estimaba necesario para ampliar a terminal. O certo é que a actual terminal é insuficiente, posiblemente non só por un problema de superficie, senón tamén por un problema de deseño e disposición dos espazos interiores pouco funcional. Por tanto, parece razoável que se demande a ampliación da terminal. Os estudos técnicos terán que determinar se é necesario construir unha nova terminal que sustitúa a actual ou abonda ca súa reforma e ampliación, como tamén é razoável instalar máis fingers e retomar o contemplado no plan director. Non compartimos o argumento de que a chegada do AVE fará innecesarios estes investimentos ao reducir o número de pasaxeiros que usan Alvedro. En primeiro lugar, porque o AVE só resolve a comunicación con Madrid e aspiramos a un aeroporto que non nos conecte só con Madrid, senón que oferte múltiples destinos. E, en segundo lugar, polo perfil de moitos dos pasaxeiros que viaxan en avión a Madrid. Moitas delas son persoas que viaxan e retornan no día ou simplemente fan escala en Barajas para ali conectar con outros destinos, e este tipo de pasaxeiros é difícil que o sustitúan o recurso ao avión polo AVE. Polas razóns devanditas, o BNG votará a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Bo día, moitas grazas. Sumarme tamén aos saúdos a Beatriz Mato na súa nova etapa, que desexamos de sorte tamén. Agradecemos a responsable de Ciudadanos que incorporase a nosa emenda a súa moción, unha moción que de alguma maneira se suma a unha serie de mocións un pouco con mesmo contido, non? A mellor e a ampliación da terminal de Alvedro, tal como se contempla no seu plan director, e que debería, por tanto, incorporarse na contía que fose os orzamentos a ese Estado do ano que ven, e entre outras obras que non están contempladas aí, como poderían ser, por exemplo, a conexión coa AP9, non?
Pero, sen dúbida, a noticia de hoxe é o récord de pasaxeiros de Alvedro do ano pasado. En total foron 1.325.000 persoas as que empregaron a terminal coruñesa no ano 2019. No 2015, cando nós comezamos a facernos cargo desta responsabilidade, a cifra total de pasaxeiros de Alvedro era de 1.025.000 pasaxeiros. É dicir, nestes 4 anos, a terminal coruñesa medrou case un 30%. Para acadar este crecemento foi preciso tomar decisións arriscadas e incomprendidas no seu día que o tempo demostrou que foron acertadas. Así, no ano 2016 deixamos de promocionar os voos a Madrid e cancelamos así mesmo o voo a Bilbao, porque era o único xeito de medrar no destino con maior potencial de Alvedro naquela altura e hoxe tamén que era o de Barcelona. O tempo deu-nos a razón e Barcelona converteuse, sen dúbida, na chave do crecemento de Alvedro dos últimos anos. Aínda así, non nos resignábamos a perder Bilbao, e fomos quen de recuperalo o ano pasado engadindo unha nova compañía máis a Alvedro, Volotea, que operou con resultados máis que satisfactorios nunha ruta que conecta a Coruña co público vasco, un dos seus máis aprezados. Este movimento provocou, ademais, a reacción en cadea de Vueling, que aumentou tamén a súa operativa na Coruña, con 2 voos semanais a Bilbao, así como a outras cidades que poderían ser operadas por Volotea, como foron Málaga ou Alicante. Os resultados están sobre a mesa e falan por sí mesmos. Dicía vostede, señora Rei, nunha entrevista mantida en período preelectoral, unha campaña que non foi tan limpa e pura como vostede a lembra, que non lle parecía suficiente o aumento de pasaxeiros de Alvedro no ano 2019. Eu pidolle que, polo menos, non os empeore moito, que trate de manter o nivel acadado ou de medrar, cando menos, un díxito. Pero para iso, señora alcaldesa, é preciso que se poñan a traballar de contado. E iso non é o que están a facer agora mesmo. Hai que ter o balón, certo, como vostede dicía, pero para movelo e marcar algún gol se é posible. Porque o que non é admisible, señora Cabanas, o que delata un tremendo desleixo e falta de iniciativa é que nas súas respostas ás preguntas escritas do pleno de setembro recoñecese vostede que aínda non se reunira con responsables de Vueling, Iberia, Europa ou Volotea. Porque verá a súa primeira obriga como concelleira, dito desde o aprezo e o respeto persoal, é coñecer en profundidade os asuntos da súa área. E para iso é imprescindible coñecer as persoas responsables dos contratos máis importantes da súa competencia por importe e do Concello polo seu impacto na vida económica da nosa cidade. Vostede non o fixo, non se puso en contacto coas persoas responsables das aerolíneas cando debía facelo, a finais do verán, cando se contatan as operativas do ano seguinte. Vostede non o fixo e iso vai ter consecuencias para a Coruña. No ano 2020 non vai haber novos destinos contratados en Alvedro e 2 destinos do ano pasado, como Alicante e Málaga, non están tampouco asegurada a súa continuidade. Cando resulta evidente a súa rentabilidade e tamén a disponibilidade de aerolíneas para operala, sempre cando, por suposto, un faga o seu traballo de xeito eficiente cando ten que facelo. E facer o traballo, disculpen, non é o mesmo que contratar un estudo por 15.000 euros en decembro, que lle ofrece exactamente a mesma información que lle podría dar eu a vostede en agosto por un café. E quero dicir, neste punto, o ofrecemento do Grupo da Marea Atlántica poñemos ao seu dispor os nosos coñecementos desta área que humildemente consideramos que son valiosos. Pero o que non podemos facer é o seu traballo, iso correspondelle a vostede. E de xeito urxente, ou, en caso contrario, asegúrolle que está en perigo xa non o crecemento de Alvedro, que non vai este ano o éxito do pasado, senón o mantemento das súas actuais cifras. Grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Popular, señora Cendán. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, o primeiro que quería facer era mandarlle unha aperta moi forte á familia e ás amizades de Diego Bello, que, sen dúbida, non están a pasar un bo momento. E xa entrando na moción, por suposto que o compromiso co aeroporto de Alvedro é unha desas cuestións na que o consenso non admite fendas. Oxalá en todos estivésemos tan de acordo como no recoñecemento a Arsenio Iglesias ou en apoiar o noso aeroporto. Pero, cuidado, non é menos certo que fora da Coruña e a súa área metropolitana non é difícil atopar quen poña en cuestión alegre e inconscientemente a necesidade de que a Coruña teña un aeroporto propio e digno da súa posición. Abramos os ollos, se a propia alcaldesa de Barcelona é quen de sementar dúbidas sobre a ponte aérea de Madrid, que poderán facer aquí os inimigos de Alvedro. Daí que dende o Partido Popular apoiemos, por suposto, esta moción promovida por Cidadáns e propoñamos engadir un segundo punto no que instar o Goberno local a artellar unha nova liña política executiva que nos permita ser máis competitivos, aumentar as frecuencias e destinos e reducir os prezos. Algo máis que trazar rayas sobre un mapa. Non vexo motivo para non ampliar o campo de visión. Con todo o peso argumental que nos dan as espectaculares cifras que acabamos de coñecer, chegou o momento de golpear na mesa e exixir que os responsables dos aeroportos deixen de poñer paus nas rodas do futuro de Alvedro.
Se Sevilla e Bilbao xa arrancaron 2 compromisos ao respecto, que máis se precisa para dar luz verde á ampliación da nosa terminal? Ali nos atoparán, que ninguén teña a máis mínima dúbida. Vannos a atopar sempre defendendo unha terminal máis ampla, moderna e funcional. Atoparánnos reclamando máis fingers, máis e mellores servizos en terra e mellores comunicacións do aeródromo coa cidade e cos núcleos estratégicos de poboación como poden ser Ferrol, Carballo ou Betanzos. Pero tamén nos atoparán reclamando todas as axudas á navegación e á aterraxe que reduzan ao mínimo as desviacións e cancelacións. Atoparánnos reclamando para Alvedro a plataforma de aviación que nos permita gañar espazo para aeronaves, abrir o abano de posibilidades e ampliar o horario de funcionamento. Atoparánnos apoiando unha promoción real e efectiva da nosa cidade como destino empresarial, pero tamén como destino turístico. Tamén reclamando o uso de espazos baleiros e abandonados, como antigo aparcadoiro provisional e lembrándolle ao flamante goberno de Sánchez e Iglesias que un tal José Borrell, non sei se lle soa, hai 25 anos xa consideraba urxente unha conexión rápida e directa coa AP9. E atoparánnos sempre defendendo esforzos como realizado entre os anos 2011 e 2015, nos peores tempos, nos que Alvedro se converteu nun referente mentres Lavacolla e Peinador esmorecían. Non é aceptable que este goberno gaste os cartos de todos os cureñeses nun informe de supostos expertos para que nos digan que non importa perder os 18.000 pasaxeiros netos ao enlace a Málaga ou para debuxarnos nun mapa a carta aos Reis Magos. Alvedro sí, claro que sí. Alvedro e o AVE. Alvedro e o Porto Exterior. Alvedro e todas as infraestructuras pendentes. Alvedro e todas as débedas de Madrid non pagadas. Agora sí, Alvedro. Aproveitemos que os datos son incostentables e sexamos ambiciosos nas exixencias, coa forza que nos dá este consenso e coa razón de ter avanzado 10 anos as expectativos. Se non somos agora quen de facelo, estaremos a acabar a tumba de Alvedro e con ela a dun dos peores da nosa cidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Cendán. Señora Sobral. Muchas gracias, alcaldesa. Antes de nada, quería decirle al señor Lema que, bueno, usted habla de septiembre, estamos en enero. Desde ese momento que usted comenta, nos hemos reunido 2 veces con Iberia, 2 veces con Volotea y también, además de distintas conversaciones, nos hemos reunido una vez con Vueling. Y he de decirle que hay muchos proyectos sobre la mesa. El informe al que se refiere nos sirve de base sobre lo que tenemos que trabajar a partir de ahora, precisamente para innovar y traer vuelos que realmente funcionen y no hacer experimentos. Bueno, voy a ceñirme a lo que a la moción de la señora Martínez y le voy a informar que para este Gobierno municipal la adecuación del aeropuerto de Alvedro a la nueva realidad que demanda es fundamental por numerosas razones. El aeropuerto dispone de una terminal que arrancó en el año 1995 con 5.425 metros cuadrados, que se ampliaron en 2001 con unos 3.000 más, por lo que actualmente dispone de unos 8.500 metros cuadrados. Estaba diseñada para un tráfico de unos 600.000 pasajeros al año. Hoy en día ha alcanzado el número de 1.352.000 pasajeros, superando en más del doble la previsión de 1995. El tráfico alcanzado este año es el previsto para el 2028, como ya comentaron la señora Martínez y el señor Jorquera, según el plan director. Alvedro tiene actualmente la terminal con el mayor ratio de pasajeros por metro cuadrado del sistema aeroportuario español, 160 pasajeros por metro cuadrado, 4 veces más que Peinador y Lavacolla. El primer paso para la mejora del aeropuerto debería consistir en un desplazamiento de todos los servicios de aviación general al otro lado de la pista, donde AENA ya cuenta con una gran superficie de terreno. Gracias a esto, el aeropuerto de Alvedro dispondría de un mayor espacio de estacionamiento y la posibilidad de instalar algún finger adicional. En definitiva, acondicionar el actual edificio terminal a las necesidades de los últimos años y del futuro.
La llegada de la alta velocidad también estamos de acuerdo que en modo alguno debería comprometer el futuro del desarrollo de esta infraestructura, ya que Alvedro cuenta con un alto porcentaje de pasajeros que realizan vuelos con enlaces a otros destinos. Además de esto, el AVE situará nuestra ciudad a un mínimo de 3 horas y media de Madrid, lo que hace que no sea lo suficientemente competitivo con nuestro aeropuerto, especialmente en desplazamientos de negocio donde el factor tiempo es tan relevante. A modo de repaso y en respuesta a la exposición de motivos presentados en esta moción, recordar que en otoño del 2011 se licitó y adjudicó el diseño de una nueva terminal por el entonces ministro de Fomento, José Blanco. Con el cambio de gobierno, el proyecto de nueva terminal se descartó y en octubre de 2012 las empresas adjudicatarias confirmaron que se había abandonado definitivamente. De haberse llevado a cabo aquella terminal proyectada por el Gobierno socialista del 2011, el aeropuerto de Alvedro dispondría de la siguiente configuración: 18.300 metros cuadrados de superficie en 2 plantas, 10 puertas de embarque, 20 mostradores de facturación, 4 o 5 fingers y 3 cintas de recogida de maletas. Por todo ello, dado el imparable crecimiento año tras año del aeropuerto de Alvedro y el incremento continuo del número de pasajeros que desde hace tiempo desbordan todas las previsiones y capacidades del actual aeródromo, este Gobierno municipal va a apoyar la moción para instar a Transportes Aena a ampliar y adecuar Alvedro a las demandas actuales que requiere el aeropuerto de un aeropuerto de sus características. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Procedemos xa á votación desta moción. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira moción do Grupo Ciudadanos relativa ao apoio aos órganos constitucionais e para instar o actual Goberno de España a non realizar concesións aos grupos independentistas. Señora Martínez, ten a palabra. Sí, señora alcaldesa, tal e como quedamos na Comisión de Voceiros, entendo que sí. Perdón. Hai unha moción do Partido Popular para solicitar ao Congreso dos Deputados que se interpele ao presidente do Goberno sobre os acordos alcanzados con independentistas e populistas. Ambas as dúas mocións, dado que teñen contido similar, vanse debater de maneira conxunta. Empezará a señora Martínez, continuará o Partido Popular, despois será a quenda do resto de grupos e a votación, iso sí, será por separado. Así que comeza a señora Martínez. Muchas gracias. Hace unos días hemos sido testigos, durante las sesiones del debate de investidura, de una situación muy preocupante para nuestra democracia. Después de que el presidente del Gobierno, Pedro Sánchez, consumara la humillación que hizo a la democracia española alcanzando acuerdos con las fuerzas nacionalistas que van en contra de la unidad de nuestro país, también fue incapaz de defender al jefe del Estado, a nuestra democracia y a las víctimas de las blasfemias de un partido como EH Bildu, que no condena el terrorismo de ETA. Por otra parte, la presidenta de la Cámara, Meritxell Batet, fue incapaz de aplicar el artículo 103 del Reglamento del Congreso de los Diputados, que le obliga a llamar al orden cuando se atacan instituciones del Estado. Es intolerable que en el seno de la representación política de España unas supuestas representantes de la Cámara llamen autoritario al jefe del Estado o digan que les importa un comino la gobernabilidad de nuestro país. En momentos tan complicados para España como el que actualmente estamos viviendo, la figura del rey Felipe VI es imprescindible. No en vano el jefe del Estado está reconocido como figura constitucional dentro del precepto que contempla la monarquía parlamentaria como la forma política de nuestro Estado. En este preocupante momento, desde los poderes políticos se están cuestionando pilares básicos de nuestra democracia, como la jefatura del Estado y el poder judicial, además de otras instituciones garantes de la transparencia y el buen funcionamiento de nuestros procesos electorales, como la Junta Electoral Central. Por otro lado, el actual presidente de España, Pedro Sánchez, ha otorgado al separatismo una mesa de negociación al margen del Parlamento, elegido democráticamente por los ciudadanos, abriendo la puerta a una mesa bilateral entre Cataluña y España, como si se trataran de estados independientes. Dicha concesión se encuentra totalmente fuera de los cauces establecidos por la Constitución e incluso del propio Estatuto de Autonomía catalán. En esta circunstancia debemos recordar y reafirmar nuestra obligación como representantes públicos de acatar y respetar la democracia, la Constitución y el ordenamiento jurídico. Por ello se hace absolutamente necesario mostrar apoyo a todas las instituciones democráticas contempladas en nuestra Constitución y al mismo tiempo se reprueben los discursos en sede parlamentaria que afirmaban que existe una dicotomía en España entre democracia y autoritarismo.
Por todo lo expuesto, Ciudadanos, incluido en el grupo mixto de este ayuntamiento, formula las siguientes propuestas de acuerdo. Que el Ayuntamiento de A Coruña muestre su apoyo y respeto al ordenamiento jurídico español y a todos los órganos constitucionales, incluidos la Jefatura del Estado. Que el Ayuntamiento de A Coruña inste al Grupo Parlamentario Bildu para que su portavoz se retracte de las palabras que contra la corona y nuestra democracia profirió en el pleno de investidura el pasado 4 de enero de este año. Que el Ayuntamiento de A Coruña inste al actual presidente del Gobierno a no realizar concesiones a los grupos independentistas ni a llevar a cabo la creación de una mesa de negociación institucional entre los gobiernos de España y Cataluña. Y, por último, que el Ayuntamiento de A Coruña inste al presidente del Gobierno a que cumpla su promesa de recuperación del delito de referéndum ilegal. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Hola, muy buenos días a todos. Bueno, todo cargo público, cuando toma posesión del mismo, debe prometer o jurar por su conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones de dicho cargo con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Así lo han hecho los miembros del nuevo Gobierno de España, incluidos los de Podemos, que suelen saltarse esta fórmula. No obstante, el presidente Sánchez, en su discurso del pasado día 4 de enero, realizó una serie de afirmaciones abiertamente contrarias a algunos de los principios recogidos en nuestra Carta Magna. Entre otras afirmaciones, el señor Sánchez afirmó, en referencia a Cataluña, que hay que devolver a la política un conflicto político y retomar la única vía posible, la política. Retomar la senda de la política, dejando atrás la judicialización del conflicto y la deriva judicial que tanto dolor y tanta fractura ha causado en buena parte de la ciudadanía catalana y española, olvidándose por completo de las sentencias del proceso. Sánchez definió como zancadillas las decisiones de la Junta Electoral Central avaladas por el Tribunal Supremo y manifestó estar encantado de reunirse con Torra, inhabilitado para ser diputado. Además, el señor Sánchez, en todos los pactos que ha suscrito con otras formaciones políticas para garantizar sus apoyos, en concreto con Esquerra Republicana de Cataluña, se ha comprometido a crear una mesa de gobiernos en 15 días sin líneas rojas y que lo que se acuerde será sometido a referendo entre los catalanes. Como mínimo, ya piden la autodeterminación y el fin de la represión, así para empezar a dialogar. Desjudicializar la política tiene gracia porque justo lo que ha hecho es politizar la Fiscalía General del Estado. Torra, para él, vuelve a ser un interlocutor válido, todo lo contrario a lo que decía hace unos meses. Por supuesto, antes de las elecciones, incluso iba a traer a España a Puigdemont, porque, claro, la Fiscalía ¿de quién depende? Del Gobierno. Pues ya está. Estas afirmaciones realizadas a los acuerdos suscritos no son simples recursos dialécticos, sino pueden utilizar esta excusa porque las intervenciones de los portavoces, especialmente de Esquerra Republicana y de Bildu en el debate de investidura han sido muy claras. Gabriel Rufián exigió que en la mesa bilateral se hable de todo y eso abarcaría amnistía de los presos del proceso y autodeterminación. Merche Azpurúa, de Bildu, afirmó que la transición española fue un fraude que sustentó un pacto de impunidad y puso en duda la democracia, el Estado de Derecho y la Constitución. Acusó al rey de autoritarismo, aseguró que Otegi pasó 6 años injustamente en prisión, habló de represión en el País Vasco, en fin. Eso no es libertad de expresión. ¿Cómo pueden escuchar estas frases las víctimas de ETA? Para ellas no hay ni tercer grado, ni indulto, ni excarcelación posible. Montse Basa, de Esquerra Republicana, dirigiéndose a Pedro Sánchez, le preguntó: ¿cree que me importa la gobernabilidad de España? Me importa un comino. Pues, ante todas estas intervenciones, el Partido Socialista y Pedro Sánchez guardaron silencio y no defendieron de manera inequívoca ni al rey, ni nuestro Estado de Derecho, ni nuestra Constitución, ni nuestra democracia. Sinceramente, solo nos queda la esperanza de que Sánchez rompa con el independentismo, porque nos preocupa mucho hasta dónde pueda ser capaz de llegar por mantenerse en la Moncloa. De ahí nuestra moción, que no voy a leer porque se me ha terminado el tiempo, reclamando que se rompan esos pactos y que desde el Congreso se exijan explicaciones de hasta dónde se pretende llegar con esas mesas bilaterales y con todos estos acuerdos que ha firmado. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Señores do Partido Popular,
Tras escoitar o señor Pablo Casado prometer que ia facer unha oposición centrada e o señor Núñez Feijóo decir que o PP ten a responsabilidade histórica de facer oposición blindando o centro, e despois de ler o texto da súa moción, pregúntome onde pensan vostedes que está o centro. Non quero pensar se para vostedes o centro é isto, non quero pensar entón o que será para vostedes a extrema dereita. Iso sí, citan prácticamente todos os acordos, pero nos sorprende que non citen o acordo de investidura asinado entre o PSOE e o BNG. Quizá porque ese acordo é a demostración de que un deputado do BNG foi capaz de conseguir o que non conseguiu o señor Núñez Feijóo ao frente da Xunta de Galiza en máis de 10 anos. Nestas mocións fálase de concesións aos grupos independentistas e fálase textualmente de la humillación que el presidente de gobierno hizo a la democracia española alcanzando acuerdos con as fuerzas nacionalistas. Mire, eu non aspiro a convertilos ao nacionalismo galego. Simplemente quero lembrarlles que os deputados nacionalistas no Congreso foron elexidos polos cidadáns. Son tamén lexítimos representantes da soberanía popular. E a negociación para chegar a acordos é consustancial á democracia, porque, ademais, por moito de que o BNG non sexa defensor da Constitución, ningún contido dos acordos suscritos é inconstitucional. Mire, non quero pensar que a concelleira de Ciudadanos, con todo o respeto que a ten e que lle teño, humillase a democracia por votar a favor duns orzamentos que foron froitos dun acordo no que participou unha forza nacionalista como é o BNG. Ou que vostedes estean facendo concesións, declinando dos seus principios, cando votan a favor de algunha moción do BNG. Como non creo que nos o fagamos cando anunciamos o noso voto favorável a mocións presentadas polo PP e Ciudadanos. Pero, ademais, parécenos inaudito que se pretenda ditar aos grupos parlamentares o que teñen que facer ou o que poden ou non poden dicir. Na moción de Ciudadanos fálase textualmente de que un grupo proferiu blasfemias contra o xefe do Estado. Miren, o BNG é moi crítico co xefe do Estado. Pero, alén das nosas opinións, que son discutíveis como todas, somos demócratas, acreditamos na liberdade de expresión e consideramos lexítimo que un cidadán ou un grupo critique o BNG, critique o goberno galego, critique o goberno español ou critique a quen considere, incluído o xefe de Estado. A non ser que haxa quen pense que o xefe de Estado é Deus e criticalo é pecado mortal. Digo isto porque blasfemia significa textualmente palabra ou expresión inxuriosa que se di de Deus e as cousas sagradas. E ter unha concepción sagrada da xefatura do Estado sí que é incompatível coa democracia. Para caudillos, por la gracia de Dios, xa nos chegou con Franco. Mire, e xa conclúo, señora alcaldesa e señoras e señores concelleiros. Vostedes non é que non concedan 100 días de cortesía, é que non conceden nin un minuto. Pero, ademais, vostedes están facendo unha cousa moi grave. Estas mocións forman parte dunha estrategia para deslegitimar a investidura do presidente do goberno como se non fose elexido pola representación lexítima da soberanía popular. E se deslegitima unha escolla democrática realizada polos lexítimos representantes dos cidadáns, estáse creando o caldo de cultivo para favorecer solucións autoritarias. Por isto, como non podía ser doutro xeito, o BNG vai votar en contra destas dúas mocións. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Concelleiros e concelleiras do Partido Popular, concelleira de Ciudadanos, por fin xuntos. O que non conseguiu en 6 meses Beatriz Mato, a que lle desexo sorte no persoal, foi no conseguir España. E cando digo España, quero decir esa versión súa de España, a versión que comparten e que significa intolerancia, sectarismo e desprezo pola vontade popular cando esta, a vontade popular, non se axusta ao seu capricho. Nas súas mans, a Constitución segue a ser unha arma arreboladiza, un pau, e non un marco de convivencia que hai que ampliar, que hai que renovar, porque xa non collemos nel, pero que non mentres tanto hai que cumprir e facer cumprir nos seus aspectos máis progresistas, que tamén os ten, aínda que non se acorden nunca.
Señora Martínez Lema, non sei que pleno de investidura vería quen lle escribiu esa moción. Eu si escoitei o deputado Óscar Matute, a quen avalan, por certo, 277.000 votos, ningún deles o meu, pero todos e cada un deles equivalentes a calquera do seu partido. Eu ao señor Matute escoiteino falar do 8 de marzo, da violencia machista, dos dereitos LGTBI, das mulleres racializadas, das 36.000 vidas abandonadas no Mediterráneo, de memoria histórica, das traballadoras do fogar, das Kellys, dos obreiros do metal, do ensino público, das pensións e das vítimas da violencia, de todas as vítimas da violencia para as que pediu verdade, xustiza e reparación. Todas estas cousas, para os que somos republicanos, representan bastante mellor a democracia ca un rei que non é igual ca os demais diante dun tribunal. Señores e señoras do Partido Popular, parabéns. Nesta ruleta rusa que xogan con Vox e Ciudadanos por ver quen é capaz de empregar a retórica máis golpista, hoxe gañan vostedes. Ningunha sorpresa. Xa os coñecemos, xa os padecemos. Son parte do problema e non teñen ningún interese en formar parte da solución. Son os responsables de abrir o conflito en Cataluña. Son os responsables de metelo nunha carella xudicial sen saída e son os responsables de reemprender a vía represiva 40 anos despois do final da ditadura dos seus maiores. Pedro Sánchez é capaz de dicir unha cousa e a contraria en cuestión de días. A miña cautela está máis que avalada polos feitos. Pero hai unha cousa que na Marea Atlántica temos clara e que agardamos que teña tamén clara o novo goberno de coalición que vota andar no Estado e que non lle trema a man. Devolver a política, o conflito de Cataluña, abrir canles de diálogo e procurar os mecanismos inventados ou por inventar que permitan que a vontade popular se exprese é de sentido común. Non hai outro camiño en democracia. Ningún outro camiño en democracia. Que se escandalicen ante a democracia e a súa capacidade para poñerse en pé, señoras e señores do Partido Popular e Ciudadanos, retrátaos. Que lle teñan tanto medo aos referendos, retrátaos. Que cuestionen dereitos e liberdades básicas como a liberdade de expresión, retrátaos. É unha sorte de verdade para todos e para todas, tamén para os seus votantes que perdesen de novo as eleccións o 10 de novembro. Por esta liña, céntrense, porque por esta liña son vostedes unha auténtica ameaza para a convivencia e sempre nos van a tomar en fronte. Como dicía Daniel Ben Said, a quen tamén citaba Matute no Congreso, nunca nos equivocaremos de inimigo. Nada máis. Moitas grazas, señor Martínez. Polo PSOE, señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que aprecio que hai sempre a tentación de trasladar os debates que son máis propios das cámaras legislativas á corporación municipal e ao pleno da corporación. É certo que é unha práctica de todos os partidos, tamén do meu, pero vexo con bastante preocupación que xa teñen feito en pasadas datas na propia Diputación Provincial e hoxe aquí, cando queren decirlle primeiro a un candidato á presidencia do Goberno con quen ten que negociar, con quen ten que deixar de negociar, parece unha falta de respeto ás reglas de xogo democráticas, entre outras cousas porque é bastante pobre establecer unha batería de iniciativas permanentemente para decirlle a cada grupo político con quen ten que acordar e con quen non. Imagínense vostedes se cando se acordaba a cesión do 30% do IRPF proposta polo señor Pujol, non sei se recordan aqueles acordos onde falaba o señor Aznar na intimidade e onde falaba do Movimento de Liberación Nacional Vasco. Daquela non rompía España, daquela eran as dereitas civilizadas as que chegaban a acordo. Eran os mesmos, señores do Partido Popular. A verdade é que aquí se ten dito que os cidadáns se expresan en democracia e que non hai que terlle medo. Eu creo que é así. Cada convocatoria electoral votamos e optamos por diferentes forzas políticas. O respeto á Constitución, á lei e ao ordenamento xurídico é algo que ninguén pode poñer en dúbida, que está presente en todas as actuacións do Partido Socialista e, polo tanto, creo que calquera intento de facer alarmismo social pois está condeado ao fracaso. Entre outras cuestións, porque dende 1978 ata os nosos días só hai unha forza política no ámbito do Estado que teña formado parte de todos os acordos
que dan pé ao sistema democrático que temos hoxe en España, e esa forza política é o Partido Socialista Obrero Español, que é o único partido político de todos os que existen na actualidade que ten votado a Constitución española e é o único partido político que ten votado todos os estatutos de autonomía que hai hoxe en España. Por lo tanto, lles guste máis ou menos, os cidadáns españois decidiron que fose unha forza política central sen a cal non se explica a mellor época seguramente da historia contemporánea de España. Pode doer máis ou menos, pero é unha realidade. En España hai un goberno lexítimo e un presidente, al fin, que diría algún compañeiro meu de bancada, o presidente Pedro Sánchez. Sen dúbida ningunha, hai un goberno lexítimo, igual que foi lexítimo o goberno do señor Rajoy despois dunha segunda convocatoria electoral cando os cidadáns decidiron que a forza que tivera máis apoios fora a que encabezaba o señor Rajoy. Pois neste caso acepten democráticamente que o señor Pedro Sánchez é o presidente lexítimo. Os votos en democracia son de todos os cidadáns, todos respetables. Se poden coincidir ou non coincidir. Teño que decir, señora Gallego, que hoxe me alegro de vela bastante máis moderada, alo menos nas formas. É bo para todos. Sen dúbida ningunha, señor Jorquera, dende o Partido Socialista non ocultamos que estamos moi de acordo e estamos moi satisfeitos do acordo que se chegou co Bloque Nacionalista Galego por parte do Partido Socialista. Será bo para Galicia e teremos que ser exixentes tamén dende a cidade da Coruña para que se cumplan os compromisos. Pero, desde logo, é unha mirada cara adiante e é unha mirada importante. Comparto unha boa parte da súa intervención, señor Jorquera, e, polo tanto, non me reiterarei, pero sí aludirei a un clásico que seguramente a vostede lle guste bastante menos, pero a mí me gusta bastante, que é o señor Guerra González. Se fala moito de viaxar ao centro, e decía el, llevan años viajando al centro y todavía no han llegado. Pero ¿de dónde vendrán que tardan tanto? Pois eu digo, señores do Partido Popular, no Congreso do ano 90 decían centrados en la libertad. E no do ano 99, co señor Aznar, falaban de viaje al centro. Non sei se son 20.000 leguas de viaje submarino, pero, desde logo, non sei como tardan tanto pero ainda non chegaron ao centro. Imagínense de onde virán. Por Deus, pola democracia e, sobre todo, polos españois, sexan capaces de respetar o resultado das urnas e respeten o goberno lexítimo de Pedro Sánchez. Votaremos en contra das dúas mocións. Moitas grazas, señor Lajetuñas. Imos votar, en primeiro lugar, a moción presentada polo Grupo Ciudadanos. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Queda rexeitada. Votamos xa a moción presentada polo Partido Popular. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Queda rexeitada. Pasamos xa coas mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e, neste punto, teño que lles comentar que, aínda que na Comisión de Voceiros se chegou a un acordo para ordenar o debate das mocións, ordenar a tramitación das enmendas, ese acordo establecía un límite temporal á presentación das mesmas que os grupos cumpliron no anterior pleno. Podes aí, señor Martínez, aínda que lle convenía escoitar isto, dos tempos, pero marche, que xa lle lo contan os seus compañeiros. Vaya. Dicía que hai o límite temporal e se presentaron enmendas fora dese tempo. Hoxe pola mañá, algunha ás 9 da mañá e outras mesmo xa comezado o pleno ás 10:46, teño eu aquí unha. Entón, van as mocións do BNG. Non sei se o Bloque vai aceptar estas mocións ou non. En todo caso, por aquelo de favorecer o debate, demais, esta presidencia vai admitir a presentación das mesmas, aínda que teñen carácter extemporáneo segundo o acordo chegado á Comisión de Voceiros, pero entendo
que prevalece o ROM, onde se di que se poden presentar ata mesmo o inicio do debate da moción e, polo tanto, facendo unha interpretación máis extensiva das normas aplicables, pois imos a facela. Esta presidencia admite todas as mocións que se presentaron, pero sí gustaríame pedirlle aos distintos grupos municipais que, na medida do posible, para evitar esta situación, sobre todo de quen é propoñente das mocións, pois respetáramos os tempos marcados pola Comisión de Voceiros. Señor Jorquera, voceiro do Bloque Nacionalista Galego, da súa primeira emenda á súa primeira moción sobre as demandas a trasladar ao Goberno do Estado, hai tres enmendas. Unha emenda de adición do Partido Popular, unha emenda de sustitución de Marea Atlántica e unha emenda do BNG, da Marea e do PP a moción. Entón, non sei se vai aceptar algunha, se dado que os tres xuntos presentan unha emenda conxunta, retiran as outras dúas. Dígame. Sí, señora alcaldesa, posiblemente o texto de encabezamento é equívoco, pero realmente a última é unha transacción na que se incorporan as emendas presentadas tanto pola Marea Atlántica como polo Partido Popular, o texto, pero buscando unha redacción coherente. Entón, é unha transacción entre o grupo propoñente, que é o BNG, e os grupos que presentaron emendas, que son o Grupo Popular e o Grupo da Marea Atlántica, unha transacción aceptada polo grupo propoñente e os grupos emendantes. Polo tanto, lóxicamente, sustituiría as emendas presentadas e sustitúe no que se modifica pois o texto da moción. Esa é a aclaración. Ben, pois moitas grazas. Queda aclarado, polo tanto, decae esa emenda de adición do PP, decae esa emenda de sustitución da Marea e queda esa emenda transada cos grupos e ten xa a palabra para defender a moción. Moitas grazas, señora alcaldesa. A parte resolutiva desta moción propón instar ao Goberno municipal e trasladar ao Goberno do Estado as seguintes demandas e iniciar o proceso de negociación para facelas efectivas. E para non facer unha lectura textual, decir que a primeira demanda é impulsar a constitución dun consorcio para acometer a transformación dos terreos do Porto Interior e exixir a condonación da débeda existente pola construción do Porto Exterior, e a segunda demanda é solicitar a devolución ou cesión ao Concello dos terreos e instalacións da súa titularidade, actualmente en desuso ou infrautilizados. E permítanme que faga dúas aclaracións a por que presentamos esta moción. En primeiro lugar, os puntos incluídos nesta moción non pretenden ser un repertorio de todas as actuacións que afectan singularmente a esta cidade e que son competencia do Goberno central, senón que está centrada só naqueles asuntos que requiren da cooperación directa entre o Concello e o Goberno central. Como é sabido, e antes se comentou, o BNG chegou a un acordo co Partido Socialista en Madrid que contén cuestións de grande importancia para a Coruña e a súa comarca, entre outros compromisos a transferencia da AP9 e bonificacións nas peaxes, a modernización das liñas ferroviarias a Coruña Ferrol e a Coruña Lugo, a acometer a conexión ferroviaria co Porto Exterior, a regeneración da Ría do Burgo. Reitero que estamos moi satisfeitos con este acordo, un acordo que ten que ser cumplimentado con outros investimentos cando se negocien os orzamentos xerais do Estado, e estamos moi satisfeitos, ademais, coas reaccións que este acordo está suscitando. En Pontevedra, por exemplo, o voceiro municipal do PP acaba de instar o BNG a pedir a gratuidade da P9 entre Pontevedra e Curro, é dicir, o PP de Pontevedra asume que en vez de dirixirse á Xunta de Galiza ou en vez de dirixirse aos diputados do PP en Madrid, é moito máis eficaz dirixirse ao BNG para defender os intereses do noso país. E hoxe mesmo o Grupo Municipal do PP da Coruña incorpora nunha moción súa moitos dos compromisos acadados polo BNG. Ben, segunda aclaración, esta moción tamén é un recordatorio á alcaldesa e un recordatorio ao Grupo de Goberno. Os puntos incluídos nesta moción son copia textual dos compromisos asinados entre o Grupo Municipal do BNG e o Grupo Municipal do PSOE para investir a señora Inés Rei como alcaldesa.
Xa non hai unha situación de interinidade no Estado, hai un goberno constituído con plena capacidade por operar no exercicio das súas competencias. A alcaldesa vén de anunciar que nos próximos días viaxará a Madrid para tratar os asuntos que forman parte da, chamémoslle, axenda coruñesa. Ben, desa axenda coruñesa tienen que formar parte tamén as cuestións incluídas nesta moción, porque a ordenación do borde litoral e a condonación da débeda do Porto é vital para diseñar a Coruña do futuro, como tamén é vital a devolución ou cesión á cidade de terreos ou instalacións en desuso de titularidade estatal, caso do Cárcere, da Maestranza, dos terreos do Observatorio do cuartel da Atocha. Por esa razón, solicitamos o apoio e simplemente comentar que coa transacción o único que fai é modificarse, onde puña impulsar a constitución dun consorcio, modificarse por este texto, impulsar a constitución dun ente ou consorcio público que garanta tanto a xestión como a titularidade pública. Creemos que non altera en absoluto o fondo da moción, por eso aceptamos as dúas emendas presentadas e as incorporamos en forma de transacción e reiteramos a nosa petición de apoio. Moitas gracias. Gracias, señor Jorquera. Por o Grupo de Ciudadanos, señora Martínez. Grazas. Respecto á constitución do consorcio, ben é certo que desde Ciudadanos nos mantemos firmes no compromiso de que sempre se opere baixo o seguro de que a titularidade sexa pública, pero volvemos ás andadas sobre a condonación da débeda. O caso da condonación da débeda é equiparable aos casos do déficit sobre estabilidade orzamentaria, en tanto que os municipios deben cumprir cos obxectivos do déficit, onde os entes municipais son os principais administradores. Perdoe, señora Martínez, teño un pequeno problema aquí co crono. Se poden asistir técnicamente. Empezo, por favor. Sí. Como decía, respecto á constitución do consorcio, ben é certo que desde Cidadáns mantémonos firmes no compromiso de que sempre se opere baixo o seguro de que a titularidade sexa pública, pero volvemos ás andadas coa condonación da débeda. O caso da condonación é equiparable aos casos de déficit sobre estabilidade orzamentaria, en tanto que os municipios deben cumplir cos obxectivos do déficit, donde os entes municipais son os principais administradores e responsables de dito cumprimento. Se se cumpren, podemos utilizar sempre dentro do marco legislativo que se poida reinvertir o superávit na implementación destes recursos a diferentes servizos básicos. Do contrario, se non cumplimos co déficit, debemos asumir a nosa mala xestión no non cumplimento e asumir a penalización. En consecuencia, respecto á condonación ocorre o mesmo. Se todas as administracións solicitaran ao Estado a condonación das súas débedas, xa non só estaríamos falando de quebras, senón da pouca responsabilidade e compromiso destas administracións á hora de solicitar novos préstamos, de maneira que debemos cumplir con elo. Desde Ciudadanos creemos que non se debe condonar a débeda porque o noso sistema portuario de titularidade estatal basease no principio de autosuficiencia financiera. O Porto de Valencia está administrado por un consorcio, que apoiamos impulsalo aquí, como pide o punto número 1 dos acordos, un consorcio ou ente xurídico formado por todas as administracións implicadas e a partir de aí empezar a traballar nun modelo de xestión que permita liberar os terrenos do porto para a cidade e ao mesmo tempo traballar nun porto exterior que realmente teña conectividade para poder posicionarse como porta logística de enlace entre Europa e o continente americano. Si creemos que é necesaria toda a axuda que poida prestar o Goberno central para o desenvolvemento do porto exterior, que na nosa opinión debe de ser entendido como a de interese nacional pola súa posición estratégica en Europa. Por tanto, nos mostramos o noso apoio, pero insistimos en que co que si estamos conformes é con que se busquen outras solucións financeiras, como digna moción, non coa condonación, xa que existen outras vías financeiras para axudar a autoridade portuaria. Moitas grazas. Gracias, señora Martínez. Por a Malea Atlántica, señora García. Sí, moi bons días, gracias. Asistimos, por fin, á constitución dun novo goberno progresista,
que ten o reto, pero ten tamén o deber de recuperar o tempo perdido. Se 2019 foi un ano perdido para a Coruña dende o punto de vista orzamentario e xa se denunciou no seu momento a través do seu alcalde Xulio Ferreiro, entendemos que os anos anteriores, tanto do Goberno Socialista como do Goberno do Partido Popular, tamén o foron anos en branco, mesmo de retroceso dos gobernos anteriores en relación á defensa de dereitos, defensa de liberdades e loita contra a desigualdade, pero tamén en canto a investimentos e atención á débeda histórica que o Estado ten coa cidade da Coruña, e non só coa cidade da Coruña, senón tamén coa Coruña metropolitana. Noutra moción falaremos de toda unha serie de promesas incumplidas. Me gustaría centrarme agora en dúas delas. O desarrollismo franquista, primeiro, o urbanismo vazquista, despois, que tantas veces se reivindica neste pleno, e a burbulla inmobiliaria de Aznar fixeron da Coruña unha cidade elevadamente poboada, falta de espazos libres, con un aillamento completo do seu peirao. Neste contexto, o Estado central permítese facer do cando hortelano e non comer nin deixar comer e condenar o abandono toda unha serie de propiedades que ben poderían estar prestando un servicio á cidadanía ou, no peor dos casos, poñelas á venda para seguir facendo negocio e continuar co modelo caduco de promocións inmobiliarias ali onde queda un oco libre. Non deberíamos volver a cometer os mesmos erros do pasado. O antigo cárcere provincial, os solares de Adelaida Muro, as parcelas da maestranza ou mesmo a fábrica de armas son espacios de oportunidade que a cidade está agardando, áreas que contribúen a crear espacios libres, zonas de esparcemento, pero tamén equipamentos para a comunidade. Dispoñer delas non é unha falta, un problema orzamentario para o Estado, é un problema de falta de compromiso do Estado coa cidade da Coruña. Mención especial merece a recuperación dos peiraos interiores. O Goberno da Marea Atlántica foi un muro de contención fronte ás tentacións de converter o borde litoral noutro contubernio urbanístico. Resultado de todo ese traballo é un cambio cultural que xa é evidente. Ninguén concibe retomar o modelo caduco recollido nos convenios de 2004, o modelo dese vazquismo que baseou o seu desenvolvemento no desenvolvemento urbanístico. Compre modificar xa os convenios de 2004. Aproveitemos o traballo realizado, o traballo de estudo e o traballo de consulta que prevén para o Porto facer un centro neurálxico baseado en diferentes premisas, abrilo e integralo na cidade, mellorar a mobilidade dende o punto de vista da sustentabilidade, facer del un motor económico dunha economía vinculada ao mar, a protección do medio ambiente, e non esquezamos aquí o cambio climático e o previsible incremento do nivel das augas e, por suposto, a participación e integración da cidadanía. Son oportunidades infinitas, pero que están baixo a lousa dunha débeda infame, a do financiamento do porto exterior, un acordo tráxico que se deriva de tragedias marítimas e de repetidas mareas negras que aconsellaron trasladar a actividade portuaria industrial cara a Punta Langosteira. E todos nos lembramos dese acordo infame adoptado neste Pazo Municipal en 2003 entre Paco Vázquez e o Consello de Ministros de Aznar, protexido por antidisturbios da xente que viña de limpar o chapapote das praias. Creo que nada que ver coa situación de Valencia, onde o Estado sí asume unha débeda derivada de esa afición que tivo o PP valenciano de vivir e gobernar por riba das súas posibilidades. Temos dereito á cidade, e a cidade da Coruña non se vende. Hoxe solicitamos unha vez máis a condonación da débeda do Porto da Coruña e supoño, quero pensar, que vai a contar tamén o apoio das forzas socialistas e incluso do Partido Popular, xa que se inclúe noutras mocións. Apoio co que non contamos no mandato pasado e é que hai partidos que opinan de maneira diferente cando se atopan no goberno e cando se atopan na oposición. Neste pleno tense votado en contra da condonación da débeda da autoridade portuaria e eu xa non sei moi ben se é en aras de non defender a cidade, defender o partido ou de bloquear unha vez máis as iniciativas da Marea que eran beneficiosas para a cidade. Nos non cambiamos de opinión, hoxe volvemos a avanzar coa garantía da titularidade pública para os terreos da Solana, conforme se incluíu nos acordos de xullo entre o Partido Socialista e a Marea Atlántica, e seguimos sendo motor e seguimos sendo norte da cidade que necesita Coruña. Na Coruña,
A débeda da autoridade portuaria contraese para construir un porto de interese do Estado e librar a cidade da peste negra das mareas negras. Compre rectificar xa para que o Estado asuma as súas responsabilidades e que a cidade dispoña dunha fachada marítima aberta, pública e propia do século XXI. Moitas gracias. Grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día de novo. No pleno do pasado mes de setembro, Partido Popular, PSOE, Marea e Bloque, transaccionamos unha moción presentada por o noso grupo e chegamos a un acordo a que, por certo, non se sumou naquela ocasión Ciudadanos polas razóns que ven de expoñer hoxe tamén. Un dos puntos aprobados recollía a creación dun grupo de traballo permanente entre o Concello e a Autoridade Portuaria para abordar a planificación da integración na trama urbana dos espazos que vayan quedando liberados, a regulación dos usos da mellora da urbanización no Parrote Marina, a condonación da débeda ou medida equivalente e o tren a Punto Langosteira, así como a creación dun ente ou consorcio público para garantir a titularidade e xestión pública a través da revisión dos convenios asinados no 2004. Ben, agora xa hai un goberno constituído, é o momento de que arranque dita comisión e aborde todos estes asuntos, polo que o contido desta moción xa obtivo o apoio deste grupo e hoxe volveremos a apoialo porque, ademais, nin variou ese contido nin a nosa posición e temos acadado un texto consensuado por Bloque, Marea e o propio PP. Si é certo, ademais, que agradecemos que esta moción a presente o Bloque, pero non porque o Partido Popular non tivera reivindicado estas cuestións, senón porque a verdade é que, revisando o seu pacto de goberno en Madrid, non atopábamos o porto. Entón, entendo que esta moción o que pretende é, digamos, susana en certa medida ese olvido. Eso sí, recomendámoslle máis sorte, desesámosles máis sorte neste pacto co goberno socialista que no anterior, porque daquela tamén comprometeran o AVE a Coruña en 2012. Desesámoslle, insisto, maior sorte. Pactos, home, pois claro que os pactos son lexítimos e son bons. E penso que o Partido Popular e este grupo municipal está dando boa proba delo. Cal é o problema? Home, que os pactos varían según con que e para que. E por eso unhas veces está de acordo e outras non. Os pactos son lexítimos. Eu vou dicir para forrarlles tempo en seguintes intervencións. O goberno do señor Sánchez é lexítimo. Os representantes cos que pactou son lexítimos. Voulles dar unha exclusiva. A oposición tamén o é. Tamén é lexítima. E criticar e censurar eses pactos, esas opcións, tamén é lexítimo. Non sabe como me gusta, señor Laje, velo con jersey amarillo, pero defendendo que o goberno de Rajoy no ano 2016 foi lexítimo. E eu digo porque hai sentados no seu Consello de Ministros un vicepresidente e un ministro que non opinaban no ano 2016. En canto viaxe ao centro, pois, home, non sei o tempo que nos levou. O que si é certo que os medios de transporte melloraron moitísimo, porque mire que tardamos nós en chegar ao centro e mire que rápido se foron vostedes del. E máis, foron a velocidade do hiperespacio. Eu penso que xa Sánchez xa non ten Falcon, ten Halcón, o Falcón milenario, debeu ser onde vostedes se foron do centro. Volvendo ao tema. Nestes últimos anos, dende todas as administracións, este Partido Popular ten sempre, con independencia das responsabilidades que lle corresponderan, apoiado en beneficio na sociedade o desenvolvemento do porto, tanto no relativo á construción da dársena exterior como ás actividades e infraestructuras do porto interior. Polo tanto, hai que superar esa etapa de enfrontamento. Cando antes falaba da crispación do mandato anterior o señor Varela, eu non sei se se refería ao que aquí ocorreu ou se refería aos consellos do porto, porque evidentemente os consellos do porto a verdade é que poderían ser un perfecto exemplo de o erro que son as políticas de confrontamento. E, polo tanto, a cidadanía non quere eso. A cidadanía o que quere son solucións e melloras. Estamos de acordo en que se liberen eses espazos a medida que van quedando sen uso. Estamos de acordo en que hai que buscar, hai que exixir e hai que garantir, porque chega o momento de gobernar e non de falar en Madrid, solucións equivalentes ao que está a ocorrer no Porto de Valencia. E, polo tanto, pensamos que co acordo e non coa confrontación é como se consigue, por exemplo, que a cidadanía disfrute dun espazo de 50.000 metros cadrados a través dos pactos aos que se chegaron entre distintas administracións. Está en xogo unha parte importante do futuro da cidade, o diseño da futura fachada marítima. Polo tanto, insisto, non é o momento de improvisar, é o momento de actuar conforme a unha idea e proxecto comuns e consensuados. En eso nos van a topar sempre que se trate de convertir a Coruña nunha cidade máis amable, máis acolledora e, sobre todo, máis habitable. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Goberno, señor Laje Tuña.
Gracias, señora alcaldesa. Por comenzar polo final, señor Rodríguez, teño que decirlle que é un placer poder debatir con vostede, que sexa capaz de facer o que fixo, recoñecendo que o goberno é lexítimo, que os grupos cos que pactou o señor Sánchez tamén son lexítimos e, por suposto, señor Rodríguez, a oposición tamén é lexítima. Eu dixen que o conxunto dos cidadáns elixen os seus representantes. Se pode discrepar, evidentemente, das forzas políticas en diferentes ocasións e se pode chegar a acordos con elas. Desde logo, non sei se hai que valorar incluso as cores que un se pon, porque xa vexo que o distorsionan, pero en calquera caso, a mí tamén me gustaría que o goberno de España non dependera de determinadas forzas, pero tamén me gustaría que houbera unha dereita máis parecida á CDU alemana ou á dereita francesa ou a outras dereitas que fixeran posible que o mismo que reclamaban no ano 2016 foran coherentes e o aplicaran no 2019. Claro que eu lle recoñezo que o señor Rajoy foi un presidente lexítimo, evidentemente, porque son coherente. O mismo esperaba eu que fixeran as forzas políticas de dereitas. O que pasa é que peniña que neste país non houbo un mínimo por parte do Partido Popular e de outras forzas, xa agora moi minoritarias, para poder entender a necesidade de que a democracia non discurra nunha dinámica de bloques e si nunha dinámica mayoritaria de entendemento. En calquera caso, e o que nos atinxe nesta moción, o Goberno comparte, como non pode ser de outro xeito, e quero recordar que xa foi a propia alcaldesa que lidera este goberno quen dixo con absoluta claridade que reclamaremos o mesmo trato para a Coruña que se lle poida estar dando a Valencia ou a calquera outra cidade, provincia ou comunidade de España. Somos socialistas, sen dúbida ningunha, pero somos lexítimos representantes da cidadanía da Coruña e dos intereses das coruñesas e dos coruñeses. E aquí se falou moito de épocas pasadas e deso farei algún apuntamento. Tamén queremos, como non, o decía o señor Jorquera, de outras actuacións. Queremos que se impulse a obra da intermodal, por suposto, e o Concello xa está facendo os seus deberes, como xa teñen dado conta o Concello de Urbanismo e a propia alcaldesa en diferentes momentos e cos diferentes acordos que se teñen tomado en Xunta de Goberno. Por suposto que a construcción da pasarela de Pedralonga, como primeira parte da reforma de Alfonso Molina, e así con moitas outras actuacións das que se darán conta nun posterior debate. En calquera caso, somos favorables á constitución dun ente ou dun consorcio público que garanta tanto a xestión como a titularidade pública coa participación das diferentes administracións, sen exclusións e sen vetos, poñendo a Coruña como o primeiro, porque a Coruña é o primeiro, o segundo e o terceiro. É a prioridade deste goberno municipal. E, por suposto, reclamando, como non pode ser doutro xeito, reclamando o mesmo trato. Non sei se cas mesmas condicións ou cas mesmas fórmulas, pero, desde logo, buscando solucións e mirando cara adiante, en positivo. Señora García, a vostedes non lles gusta que eu loe os 30 anos de goberno socialista? E, lóxicamente, non somos parte do mesmo goberno, nin formamos parte da mesma organización política. Creo que as luces son inmensas, aínda cando se goberna tantos anos poida haber algunha sombra. Creo que a cidadanía falou claro durante 30 anos e tamén falou claro durante os seus 4 anos de goberno. Eu creo que ese é o balance. Podelles gustar ou non, pero máis do 90% dos equipamentos, das infraestructuras, de todas aquelas actuacións da que gozamos as coruñesas e os coruñeses, levan o sello do Partido Socialista. E, por certo, eu non teño complexo de ningún tipo. Si teño que decir que moitas delas foron baixo o liderazgo de Paco Vázquez, o digo e me quedo tan tranquilo, porque iso é o sinal de identidade desta cidade. Creo que, por desgracia, para vostedes, pois non poden decir o mesmo, porque despois de 4 anos, os cidadáns, a diferencia do señor Vázquez, do señor Losada e do Partido Socialista, decidiron retirarlle a súa confianza. Polo tanto, estamos moi orgullosos de ter cambiado absolutamente dentro do Partido Socialista a cidade da Coruña. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade
seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a problemática da industria electrointensiva. Constan dúas enmendas, unha de adición de Marea Atlántica e outra do Bloque Nacionalista Galego e Marea Atlántica. Moitas grazas. En primeiro lugar, unha aclaración, porque estamos ante un suposto parecido que na moción anterior. Realmente, esa segunda emenda suscrita polo BNG e Marea Atlántica é unha transacción entre o grupo propoñente e o grupo emendante, en virtude do cal se acepta a incorporación dos tres puntos como engádega que aparecen na emenda presentada, dos tres primeiros puntos como engádega que aparecen na emenda presentada inicialmente por Marea Atlántica. É unha transacción, froito dun acordo entre o grupo propoñente e o grupo emendante. Moi ben, pois daquela decae a primeira registrada, consta a transacción e ten o uso da palabra o señor Jorquera para defender a moción. Moitas grazas. Galiza é un grande produtor eléctrico. A terceira parte da electricidade que se produce no noso país destínase a satisfacer as necesidades de consumo de outros territorios. Porén, pese a que Galiza tivo que asumir os custos medioambientais e sociais provocados pola xeración eléctrica, o establecemento dunha tarifa única para todo o Estado impediu que o noso país se puidese beneficiar dunha tarifa máis barata. Sei que unha tarifa galega atentaría contra a unidade de mercado. En cambio, non atenta contra a unidade de mercado pagar máis pola gasolina ou polas peaxes das autoestradas ou que o salario e a pensión media dos galegos e galegas estea por baixo da media estatal. Non só iso. En 2019 e 2020, en Galiza, pagamos a tarifa máis cara ao permitir ao Tribunal Supremo que as compañías eléctricas repercutan na tarifa os canons e taxas establecidos pola comunidade autónoma pola actividade de xeración eléctrica. En definitiva, ese mesmo tribunal que non tivo inconveniente en emendarse a sí mesmo con carácter de urxencia para que sexan os cidadáns e non os bancos os que paguen o imposto das hipotecas. Ben, aberracións como esta conducen decisións que, utilizando a unidade de mercado como coartada, o único que pretenden é favorecer os intereses da oligarquía madrileña a costa de espoliar o noso país. Por iso, no acordo de investidura de presidente de goberno suscrito entre o BNG e o PSOE, inclúese un punto tamén para corrixir esta situación, que en Galiza, inda por riba, teñamos que pagar máis pola electricidade. Xa sei que o señor Rodríguez este acordo lle parece pouco, non se preocupe, haberá negociación dos orzamentos. Ademais, mire, se hai quen argumenta que é necesario para asumir esa débeda que a xestión deses terreos pase a ostentala, pase a xestionar un consorcio ou un ente semellante, lóxicamente un consorcio non o van a crear grupos parlamentarios en Madrid, terán que crealo administracións. Por eso instamos aquí no Concello da Coruña o Goberno Municipal a iniciar as xestións para que ese consorcio sexa posible. Ben, pero nese acordo non só se contempla corrixir ese feito de que en Galiza pagamos a electricidade máis alta e beneficios ao noso país por ser produtor eléctrico, senón que tamén se establecen criterios a respecto do Estatuto de Industria Electrointensiva que creemos que son moi importantes tamén para o noso país, porque é imprescindible ese estatuto que estableza unha tarifa estável, predecible e económicamente asumível que permita a competitividade e o mantemento de postos de traballo nas nosas industrias. Pero creemos que non abonda con que houvese ese acordo, porque é urxente a aprobación inmediata dese estatuto. E por iso é importante tamén un pronunciamento deste Concello. Estas industrias teñen unha forte implantación na nosa comarca. O futuro da antiga planta de Alcoa, actual Alu Iberia, da que dependen perto de 400 postos de traballo directo, aínda non está garantido mentre non se resolve este problema. De feito, recuperar toda a capacidade productiva desta planta está condicionado a unha solución ao precio da electricidade, e o mesmo acontece con outras industrias radicadas na área da Coruña, como Celsa Atlantic na Laracha e a planta de Ferroatlántica de Sabón. Polo tanto, é unha cuestión de interese tamén para a localidade e a comarca da Coruña, e por esas razóns pedimos o apoio a esta moción e a transacción a que se ten chegado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Por Ciudadanos, señora Martínez.
El precio de la electricidad en España se ha incrementado hasta valores récord durante el último año. Estamos perdiendo competitividad con empresas que se van mientras el Gobierno de Sánchez pone excusas para no tomar medidas como el tan prometido Estatuto de las electrointensivas. Durante la última década, el precio del mercado de generación eléctrica ha registrado continuas subidas alcanzando niveles récord. La explicación de estos hechos recala en la fuerte subida del precio de emisión del CO2 y el alza del precio de las materias primas. Los costes de derechos de emisión de CO2 son la tasa que cada central paga por cada tonelada de CO2 emitida. El coste de estos derechos ha subido desde los 7,74 euros tonelada en 2017 hasta más de 22 euros, alcanzando sus máximos históricos de 2008 e incluso existen estimaciones de 35 euros tonelada. Influye además nuestra dependencia energética superior al 70% y la escasa producción de energías renovables en relación a las posibilidades que nuestro país ofrece, con la que cuenta además nuestro sistema eléctrico en los meses de verano. Desde Ciudadanos creemos que existe margen para definir una política energética e industrial clara y determinante con medidas concretas para mejorar la competitividad de España. La propuesta de Ciudadanos para mejorar esta política energética e industrial busca definir una política clara y determinante y que se base en las siguientes medidas. Aumentar los mecanismos de compensación de costes de emisiones indirectas de gases efecto invernadero. Las empresas industriales los necesitan en un contexto de enorme competencia global como es el actual. Además, este instrumento ya considerado por la Comisión Europea como compatible con el mercado interior. Desde Ciudadanos ya advertimos en 2017 que España apenas ha aportado para sus propias industrias el 12,9% de la cantidad que Francia ha transferido a sus industriales, el 5,8% de lo que ha otorgado Holanda, el 5,3% de lo que ha hecho Reino Unido o el 1,2% de la ayuda concedida por Alemania. Fomentar los contratos bilaterales de entrega de energía eléctrica a través de eximir a los generadores de energía eléctrica del impuesto de generación de manera permanente y no transitoria. También eximiendo a los compradores del impuesto sobre la electricidad. Para este tipo de transacción se daría un impulso a una nueva forma de contratación y suministro de electricidad que permitiría dotar de certidumbre a los actores implicados, estimando de manera confiable los costes de producción para los compradores y fomentando las inversiones en el sector eléctrico. También implantar redes energéticas cerradas, como lo prevé la Directiva Europea. Esta medida permitiría un ahorro sustancial en casos como los polígonos industriales donde se puedan dar las circunstancias técnicas para operar como único consumidor a efectos de la red del sistema, aliviando sus costes de producción. Una ley de cambio climático y transición energética para consolidar un mix energético que responda de manera integral a los objetivos de sostenibilidad medioambiental, seguridad de suministro y competitividad de costes, así como la revisión profunda de los costes del sistema eléctrico que no estén relacionados directamente con el suministro eléctrico y que suponen más de la mitad de la factura. Por todo ello, consideramos asumibles los acuerdos, aunque entendemos que deberían tener mayor amplitud, como las medidas que Ciudadanos propone y que acabo de exponer. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo da Marea Atlántica, señor Lema. Ben, por suposto, imos apoiar esta moción. Agradecemos tamén ao BNG que incorporase as nosas enmendas que entendemos que completan o sentido da súa proposta. Antes de comezar a expoñer os motivos polo que consideramos necesario que se aprobe esta moción, quería facer referencia, desde o aprecio e o cariño persoal que sabe que lle teño o señor Laje, ao comentado el na súa anterior intervención. Está claro que o PSOE é un partido de 140 anos, pero ás veces parece que é de 140 días. Trataré de explicarme. Vostede acaba de reivindicar de maneira realmente conmovedora o legado do vazquismo. Señor Paco Vázquez, diríalle dúas cousas. O señor Paco Vázquez votaría a emenda anterior co Partido Popular e de Ciudadanos. Supoño que a vostede non lle escapa que unha manifestación que tivo lugar aquí en María Pita onde reclamaba a sacrosanta unidade de España e tamén acusaba ao señor Sánchez con palabras de grosso calibre que eu non vou repetir aquí. Este é o Paco Vázquez que vostede tamén acaba de reclamar hoxe. Tamén, na moción anterior, non tan política e eu creo que de maior contido real e instrumental para a cidade da Coruña,
O Paco Vázquez tamén é o que instrumentou os acordos dos convenios do 2004 polos cales se certificaba a venda de parte dos terreos portuarios da Coruña, incluídos tamén, por suposto, a xogada, de algún xeito, os da Solana, que hoxe vimos de recuperar para o público. En definitiva, vostede acaba de votar hoxe dúas veces, señor Laje, contra o legado de Paco Vázquez que tan ardorosamente reclama, non? Por outro lado, en canto ás referencias que vostede poda ter co partido que apoiou a investidura da alcaldesa da Coruña e que acaba de apoiar tamén os orzamentos na sesión anterior, lembrarlle que aproximadamente en datas parecidas a estas, creo que sería en febreiro ou marzo do ano 2016, o señor da Pena decía daquela, vocero do Grupo Municipal Socialista, que se a investidura do señor Pedro Sánchez dependía da aprobación dos orzamentos da Coruña, pois que se olvidase o señor Pedro Sánchez de ser investido como presidente. Eu entendo que a vostedes, ou a parte de vostedes, que daquela eran todos usanistas, pois ao mellor non lles importaba demasiado, non? O feito de que Sánchez chegase ou non a ser presidente do goberno. Pero por iso lle digo, señor Laje, cando vostede fai estas vindicacións cara atrás como se o seu partido ás veces teña 140 anos e ás veces 140 días de firma que de repente impera o bo rollo nesta Cámara porque sí, pois nós algúns de nós temos unha memoria non tan selectiva, recordamos estas cuestións do señor Paco Vázquez que, insisto, por suposto votaría con Ciudadanos e co PP na moción presentada anteriormente e tampouco aprobaría, sospeito, a moción de recuperación da Solana para o público. Ben, referíndonos ao que estamos a comentar agora mesmo, por suposto, nós entendemos que esta é unha moción máis que necesaria, entendemos que a privatización e desregulación no ano do 94 por parte do goberno Aznar do mercado enerxético español deu lugar a unha subida constante do prezo da enerxía que volve o noso país, o Estado español e tamén o noso país completamente non competitivo en materia industrial. Hai xa un corolario extenso de empresas que están en ameaza de peche por esta situación. Comentouse a Iberia, hai outras, carburos metálicos de CER, que tamén están nunha situación semellante e vivimos nunha situación de crise, eu creo que permanente, entre outros factores, porque o noso mercado enerxético non ofrece as garantías precisas e comparativamente co que acontece en países da nosa contorna da Unión Europea, pois efectivamente isto realmente é unha eiva que pretendemos subsanar. Pretendemos subsanar con este acordo, hai un acordo contido tamén entre o Partido Socialista e Unidas Podemos no Congreso, que vai tamén no mesmo sentido de tratar de regularizar o que non deixa de ser, pois eu creo que sen dúbida, un dos grandes lobbies, xa non só económicos, senón tamén políticos, hai que lembrar, o señor Aznar, a de Endesa, disculpe, vou rematando, que fan, insisto, que un dos factores claves para o desenvolvemento económico do Estado español, como é a enerxía, pois estea sempre en mans privadas, en mans que non teñen entre os seus obxectivos asegurar ese crecemento económico. Por todas estas razóns, imos apoiar o contido desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo do Partido Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos. En el Grupo Popular tenemos claro que la industria electrointensiva gallega no estuvo hasta ahora en la agenda del Gobierno socialista. Eso no es un hecho. Eso es un hecho, no una opinión. Lleva fuera de esta agenda año y medio, desde que el señor Pedro Sánchez llega a Moncloa. La situación actual de Ferroatlántica en Sabón, la de Alcoa en San Cibrao o de la antigua Alcoa en La Coruña son la prueba evidente de lo que acabamos de decir. En algunas de estas empresas se plantea ya rebajas salariales. Decía que tenemos claro que la industria electrointensiva gallega no estuvo hasta ahora en la agenda del Gobierno socialista, pero también tenemos claro que resulta, y es más preocupante, que no va a estar ahora que ya no tienen la coartada del Gobierno en funciones. ¿Qué nos hace pensar esto? Pues los acuerdos firmados por el PSOE. Cuando se analizan, y interpreto que este asunto tampoco estará en sus prioridades en este nuevo tiempo que se acaba de abrir. Pero esto no es algo que nos sorprenda. No van a cambiar la actitud. Lo único que nosotros tenemos que certificar es el no desmantelamiento de nuestra industria. Entraré en detalles. En primer lugar, nada se sabe cuándo se va a aprobar el Estatuto para los consumidores electrointensivos. Sánchez lo prometió en diciembre del 2018. Estamos en enero del 2020 y siguen sin fijar plazos y sin comprometer partidas presupuestarias para la puesta en marcha de este estatuto.
pese a que la propia Xunta ya puso a su disposición de todos los partidos antes de las elecciones generales una propuesta con medidas concretas para la aprobación inmediata de ese estatuto. Un estatuto que permitiría que las industrias electrointensivas gallegas pudieran competir en igualdad de condiciones con el resto de Europa, fijando un precio eléctrico entre 35 y 40 euros por megavatio hora. La actitud del delegado del Gobierno de Galicia, Javier Losada, tampoco colabora para tranquilizar la situación. Hace unos días dijo que se imaginaba que el Estatuto electrointensivo estará listo en unos meses. En unos meses. Está en juego el futuro de miles de familias hartas de tanta espera. Los temas urgentes requieren medidas urgentes. En segundo lugar, nada se sabe cuál es el futuro del sistema de pujas. Para empezar, la que se acaba de celebrar en el primer semestre del 2020 pone en serio peligro a empresas como Alcoa San Cibrao. Y lo peor es lo que ha trascendido en un borrador del futuro estatuto que se está escribiendo. ¿Cuál es la gran sorpresa? La gran beneficiada será Cataluña. En tercer lugar, nada se sabe de si tiene previsto agotar las cuantías admitidas por Europa por los costes de emisión directos de CO2. Y en cuarto y en último lugar, nada se sabe de la llamada que Pedro Sánchez prometió hacer a la dirección de Alcoa para tratar de reconducir la situación. Si el objetivo de Pedro Sánchez y de sus socios de Gobierno es cerrar la industria electrointensiva gallega y que se vayan a la calle 5.000 trabajadores vinculados con ella, está cada vez más cerca de conseguirlo. Si se quiere evitar, se está a tiempo. Para esto tendría que hacer lo que el PP lleva demandando desde hace más de un año y que en parte está recogido en la moción presentada hoy por el BNG. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Peñalosa. Polo Goberno, señora Martínez Zacón. Muchas gracias, alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. Una de las prioridades del Gobierno y de la ministra de Industria es la aprobación del Estatuto electrointensivo, que se tuvo que reelaborar tras el dictamen de la Comisión del Mercado y la Competencia. Todo ello con el objetivo de impulsar la competitividad de la industria y empresas que, ante el elevado coste energético, no pueden invertir en innovación y mejora en sus instalaciones, con la consiguiente merma de competitividad y eficiencia. El Plan de Desarrollo Industrial para el 2030, entre los diferentes ejes de acción en política industrial, en su eje número 7, destaca el suministro de energía, principalmente el eléctrico, como el principal coste al que debe enfrentarse la industria. Es por ello que la primera actuación es el desarrollo reglamentario del Estatuto del Consumidor Electrointensivo, a fin de establecer mecanismos que mitiguen los efectos de los costes energéticos sobre su competitividad, sin perjuicio del compromiso de que estos consumidores realicen adaptaciones de eficiencia energética y sustituyan fuentes contaminantes, hagan inversión en I+D+I, así como que preserven y mantengan el empleo. Decía el conselleiro de Industria que el Goberno non pode demorar por máis tempo a aprobación do Estatuto dos Consumidores Electrointensivo. Habría que recordarle que el señor Rajoy gobernó durante 7 años y nunca le exigió lo que ahora reclama con tanta premura y determinación, máxime cuando su partido tampoco ha facilitado la conformación de Gobierno que permitiese agilizar la aprobación del Estatuto Electrointensivo. Esto es lo que le importa a la industria al Partido Popular. Desde el 2012, empresas como Alcoa estaban advirtiendo que la subida de los precios eléctricos ponían en riesgo la viabilidad de las empresas. ¿Qué hizo el Partido Popular en política industrial, además de prometer la construcción de decenas de barcos que se resumen en 2? La situación actual es una situación heredada por la inacción de ambas administraciones gobernadas por el Partido Popular. Al respecto de la exposición de motivos de la moción, no estando de acuerdo al 100%, habida cuenta que la tarifa eléctrica gallega se enfrenta a problemas legales tanto a nivel nacional como comunitario y solo tiene una relación indirecta con la problemática específica de las electrointensivas, entendemos que debemos apoyarla porque es una realidad que, si no se corrigen las desventajas competitivas en el precio de la electricidad, Galicia seguirá perdiendo industria. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Procedemos xa á votación da moción. Votos a favor da mesma.
Moi ben, moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a mellora do funcionamento das axudas sociais municipais. Señora Beira, ten a palabra. Sí, efectivamente presentamos unha moción na que pedimos que o Goberno local estude a posta en marcha dunha tarxeta moedeiro de axudas e prestacións sociais. Segundo datos da memoria de xestión de 2018, durante ese ano, falamos do ano 2018 porque a última memoria de xestión da que tomou en consideración este pleno, durante ese ano na nosa cidade concedéronse 2.544 axudas de emerxencia social, 855 persoas empregaron o talón restaurante e houbo 304 rendas sociais municipais activas. Nese mesmo ano executáronse 115.280,50 euros en axudas ao bono taxi. Todos eles son recursos que supoñen unha enorme axuda ás persoas en exclusión, non só económica, senón tamén de mobilidade urbana. E aínda que a pobreza ou a exclusión debera avergoñar só a quen a produce, a quen se beneficia dela ou mesmo a quen se nega a poñer os medios para loitar contra ela, o certo é que o fenómeno da estigmatización da pobreza e da exclusión é un fenómeno sociolóxico non menor. En moitas ocasións centramos os nosos esforzos, os esforzos públicos, nomeadamente os municipais, en poñer en marcha axudas económicas para as persoas, para combater a pobreza e a exclusión, mas non reparamos en como o facemos ou o que pode supoñer no día a día desas persoas que necesitan eses recursos e que non teñen outro remedio que collelos. Algúnas axudas que o Concello da Coruña ten posto en marcha ao longo dos anos tramítanse a través dunha factura ou de outro tipo de métodos de xustificación e de pagamento, que obrigan as persoas perceptoras a expoñérense e a dar conta da súa situación persoal a terceiros e afondan na estigmatización da pobreza e da exclusión. Con frecuencia, o feito de teren que solicitar e tramitar facturas, achegalas aos servizos municipais, retrasan os pagamentos e cargan moitas veces de burocracia os procesos para a persoa perceptora, para os servizos municipais e para as propias empresas onde se realizan os gastos financiados por estas axudas. En diferentes institucións, particularmente desde a Deputación de Barcelona, mas tamén desde algúns municipios de Euskadi, puxéronse en marcha iniciativas para empregar tarxetas moedeiro co obxectivo de ofrecer un novo recurso ás axudas económicas para alimentación ou outros produtos de primeira necesidade que outorgan os servizos sociais municipais ás persoas en vulnerabilidade. O obxectivo da posta en marcha deste mecanismo de pagamento é evitar a estigmatización e potenciar a normalización das persoas beneficiarias da tarxeta co obxectivo de empregalo para diferentes axudas e poder escoller diversidade de produtos e de establecementos. Esta é unha proposta que vai alén doutros asuntos pendentes en materia de loita contra a pobreza, como a redacción do Plan de Inclusión Social, o reforzamento do persoal nos servizos sociais municipais, a necesaria mudanza nas ordenanzas de emerxencia social e renda social municipal, a axilidade na tramitación de axudas como a do bono taxi, que é urxente sacala canto antes e resolvela pois con axilidade. Precisamente traemos esta cuestión porque nunca se repara no impacto dos métodos de pagamento nas axudas monetarias do Concello da Coruña e gustaríanos, por suposto, que saíse adiante esta moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señora Martínez, por Ciudadanos. Sí, segundo o Instituto Galego de Estatística, na Coruña, a taxa de risco de pobreza ou exclusión social elevouse dun 17,6% en 2011 a un 21,3% en 2018, un incremento que sitúa a nosa cidade como a segunda cidade de Galicia con maior porcentaxe de veciños próximos á pobreza ou exclusión social. Os usuarios de servicios sociais son cada vez máis numerosos e cun maior nivel de desigualdade e dificultade para afrontar o futuro. Os fogares nos que o 100% dos ingresos proceden de prestacións subiron nestes últimos anos dun 22% a un 30%. Estes datos provocan que se teña que facer un maior esforzo en inversións destinadas a suavizar as dificultades económicas
Segundo os últimos datos coñecidos, o Concello da Coruña destina a estas axudas 98 euros por habitante. Estes datos só se xustifican pola inoperancia e falta de visión dos dirixentes. Para Ciudadanos, a verdadeira política de unión e cohesión social basease na integración e non na exclusión, basease en diminuir as necesidades e non en aumentar os necesitados, basease en crear benestar e non disipar o malestar social encubrindo con limosna e conformismo. Para Ciudadanos, a actuación política basease en crear e vertebrar un conxunto de medidas que faciliten ás persoas o seu desenvolvemento e integración en base ás súas capacidades e ás oportunidades que existen na sociedade. Todos os diagnósticos sociais sobre a pobreza e a exclusión social xiran en torno a tres grandes eixos fundamentais: o desemprego, a formación e o quebranto económico que ten a poboación máis pobre. Fendas que se abriron no plano social e que arrastraron a gran parte da clase media, desempregados de longa duración, xóvenes apartados antes de tempo dos seus estudos e inmigrantes que non tiveron tempo suficiente para integrarse social e laboralmente. Por iso creemos que as políticas deben ir encamiñadas en descubrir un novo horizonte de inserción aos xóvenes que buscan o seu primeiro emprego, en facer colaborativo o emprego existente co emprego pendente, na creación de follas de ruta de inserción aos usuarios de servicios sociais e no apoio aos enfermos dependentes, así como ás familias con cargas sobrevidas a causa da situación da crise. É necesario priorizar a educación e a formación dos desempregados dirixíndos a novos traballos emerxentes, recapacitar os mozos cuxas carreiras non teñan saídas laborais e, sobre todo, reconducir a educación do divorcio existente entre a empresa e a universidade. En conclusión, trátase de aplicar o sentido común e a visión de futuro como fórmula e mediciña ante a exclusión e a pobreza. Nesta moción en concreto búscase unha solución para paliar a estigmatización das persoas que necesitan as axudas. A pobreza hai que buscarlle solucións, pero non ten que avergoñar. Apoiamos o estudo desta posta en marcha do mecanismo proposto sempre cando non nos esquezamos de medidas sociais encamiñadas a conseguir a cohesión social, ensanchando a clase media, aumentando o nivel de inserción e renda dos cidadáns. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Moi bo día a todas. Parécenos moi atinada esta proposta do Bloque Nacionalista Galego e, por suposto, vai a contar co voto favorable da Marea Atlántica. O laberinto burocrático ao que se enfrontan as persoas que en algún momento da súa vida se atopan nunha situación de vulnerabilidade remata sendo unha forma de absoluto ninguneo, non? E, dende logo, un ninguneo para estas persoas que debe de subsanarse de alguma maneira. Sabemos que non é sinxelo, sabemos que acompasar os ritmos da administración cos ritmos das vidas das persoas ten as súas dificultades, pero, dende logo, quenes estamos en política estamos aquí precisamente para iso, para facer posible o que é xusto, non? Creemos tamén que é imprescindible situar a pobreza nun primeiro plano do debate político. En moitas ocasións falamos de investimentos, falamos de outras cuestións que seguramente teñen moita relevancia para a nosa cidade, pero podemos poñer tamén nomes e podemos poñer tamén caras a esa pobreza que se vive aquí na nosa cidade, non? E estamos vendo, sobre todo nestes tempos, como empezan a callar certos discursos do odio, certos discursos que fomentan a porofobia. E creo, e estou convencida tamén, que quenes temos responsabilidades políticas debemos de facerlle frente. Non podemos chegar nunca a normalizar discursos como os que escoitamos demasiado a miúdo, lamentablemente, que azuzan con esa especie de voluntariedade da pobreza, non dando a entender que hai moitísimos recursos e que se a xente non fai uso deses recursos é porque non quere, porque son vagos, é porque son problemáticos ou é porque están ocasionando inseguridade. Dende logo, estes discursos que veñen azuzados por unha ultradereita e en ocasións tamén polo Partido Popular, que se suma a uns discursos que efectivamente de moderados non teñen absolutamente nada e de progresistas moitísimo menos, e que finalmente o que consiguen é máis estigma e o que consiguen é máis odio e o que consiguen é non construir absolutamente nada e destruílo absolutamente todo e destruir absolutamente vidas, nada máis e nada menos. Ben,
Na liña desta proposta que hoxe trae aquí o Bloque Nacionalista Galego, a Marea Atlántica deixou encamiñado un convenio con Vegalsa, non exactamente para todas as prestacións sociais, sería directamente para eses cheques de alimentos que se dan a través das axudas de emerxencia social, pero nos parece que vai a funcionar tamén como unha medida normalizadora e nos gustaría neste sentido que o Partido Socialista continuase con este traballo que xa estaba moi avanzado. Temos o exemplo tamén da renda social municipal, unha ferramenta que seguramente ten moito marxe de mellora para eliminar a carga burocrática, pero que todas e todos recordamos a batalla, creo que humildemente foi valiente para conseguir que fose unha prestación e non unha subvención e deste xeito conseguir que as persoas non tivesen que entregar documentacións mensualmente ou semanalmente das súas facturas. Nos temos absolutamente claro por que e para que estamos aquí, xa con isto vou rematando. Estamos aquí para que ninguén se quede atrás, estamos aquí para que esta administración continúe avanzando, estamos aquí porque tamén sabemos que queda moito por facer e porque, dende logo, creemos que para avanzar hai que avanzar sempre nunha clara dirección, e esa dirección na que está a Marea Atlántica é da xustiza social, para continuar sendo a cidade líder de gasto social, para continuar combatendo a crecente desigualdade que nos ten que poñer a todas moi vermellas, para continuar garantindo dereitos sociais, máis nada. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo do Partido Popular, señora Gutiérrez. Buenos días a señores y señoras concejalas y a todas las personas que nos siguen. La evolución de la sociedad con mayor nivel de bienestar y un mayor desarrollo ha generado también la necesidad y obligación por parte de las administraciones de dar cobertura a todas las necesidades que puedan tener personas que por una u otra razón se encuentran en una situación precaria. En este marco, los ayuntamientos no les ha quedado más remedio que programar o a dar apoyo para solventar los problemas que han ido surgiendo a lo largo del tiempo. De hecho, en La Coruña tenemos programas que financian las emergencias sociales, las ayudas para alimentos, las ayudas para el transporte, la renta social o la ayuda a domicilio. La Coruña ya fue pionera en España a la hora de crear la cocina económica y hoy seguimos honrando esta tradición solidaria y el paraguas social que proporciona a las personas en situación de exclusión. Todos estos recursos que acabo de citar, sin duda reconocidos y valorados por los que los reciben, son un instrumento por sí mismo de ayuda a las personas en situación de pobreza o exclusión. En todo caso, desde el Partido Popular siempre insistimos que la mejor política social es la del empleo. Y en este sentido pedimos a este Gobierno local, igual que solicitamos en vano al anterior, que trabaje intensamente para que se incrementen las oportunidades de trabajo en nuestra ciudad. Cabe recordar aquí que somos la única ciudad gallega donde ha aumentado el número total de parados aproximadamente en un 2,5% y somos la única ciudad gallega donde ha aumentado el número de mujeres paradas aproximadamente en la misma cantidad. Los números hablan y lo que espero es que ustedes no los nieguen y trabajen para invertir estas cifras. Volviendo a los recursos que este ayuntamiento proporciona a las personas necesitadas, ya hemos dicho que son varios y en muchos casos pioneros, pero arrastran un inmenso problema. Son lentos y farragosos en su tramitación, tal como se ha podido verificar en los últimos meses en la forma y plazo en la que se han otorgado las ayudas, por ejemplo, de las becas comedor. Un importante número de familias han tenido que adelantar los importes correspondientes a los almuerzos de sus hijos, que no se han sido pagados hasta diciembre y, además, lamentablemente, la regularización no se ha producido hasta la segunda semana de enero. Retrasos similares se han dado con el pago de los importes correspondientes a la renta social, al transporte o incluso el retraso de los convenios con entidades sociales que, al fin y al cabo, tienen como beneficiarias personas que están en riesgo. Esta situación de incertidumbre en plazo del cobro pone a las familias en situaciones que están muy comprometidas. Estamos en el año 2020, vivimos en un mundo digitalizado y resulta incomprensible que este ayuntamiento no haya gestionado todos estos procesos, puesto que los datos son recurrentes de año en año, porque desgraciadamente el número de personas que lo solicitan va creciendo, pero casi siempre son las mismas. Estas situaciones, además, también ponen a las personas en una situación discriminatoria, tal como afirma la señora Beira, por lo que supone la exposición a terceros de la posición en la que se encuentran. Las tarjetas monedero consideramos que pueden ser, en efecto, un instrumento muy válido y es un proyecto que ya se ha utilizado y contrastado por Cáritas en diferentes ciudades. Entendemos que podría ser una solución bastante aceptable para resolver parte del problema que tiene que ver con la exposición pública. Garantiza, por supuesto, la autonomía y reduce la estigmatización, que además,
y además permite que puedan escoger la realización de sus compras en los establecimientos normalizados, evitando, por ejemplo, ir a centros benéficos. Pensamos que, además, esta nueva modalidad de pago podría incorporar todas las prestaciones y ayudas que vinculan a la unidad familiar, lo que aumentaría la flexibilidad del sistema actual. También creemos que de nada servirá si no logramos que este ayuntamiento pase a ser una administración con sistemas decimonónicos y pase a ser una administración propia del siglo XXI. En cualquier caso, y por todo lo expuesto, votaremos a favor de la moción, esperando que realmente podamos avanzar en esta agilización y mejora de servicios a las personas. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Polo Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, para dar comienzo a la exposición de lo que es el posicionamiento del Gobierno local sobre esta moción, yo decirle a la señora Aviaveira que estoy absolutamente de acuerdo, no solamente con lo solicitado, sino con la exposición de motivos, porque es una exposición de motivos, bueno, pues que es absolutamente certera en lo que es el diagnóstico de lo que tiene nuestra ciudad. En relación a tratar de poner en marcha una tarjeta monedero para los servicios de emergencia o de ayuda social, yo quiero contar un poco en qué situación se encuentra en este momento las ayudas y en cuáles sería factible. Evidentemente, la mayor parte de las ayudas de emergencia que se dan son ayudas para el alquiler o para el pago de hipotecas en menor medida. En este caso no se trataría de esa cuestión porque, lógicamente, los pagos se efectúan en este caso al arrendador o en este caso, cuando se trata de un crédito hipotecario, al solicitante con una justificación de que se han pagado esas cuotas hipotecarias al banco en un plazo, además, muy breve. Pero luego es cierto que tenemos un número también ingente de ayudas, como son las ayudas para subsistencia, los vales para gastar en establecimientos, como en este caso son los que se tienen con Begalsa. Es cierto que había una conversación del Gobierno anterior con Begalsa para poner en marcha no el sistema de vales, sino lo que era el sistema de la tarjeta, y en eso estamos, porque falta todo lo que es el desarrollo de la aplicación informática que dé lugar a la utilización de una tarjeta. Ya se está en conversaciones avanzadas, en este caso con los representantes de la empresa, en el modelo de tarjeta, y solamente falta, bueno, pues que demos ese último impulso a ajustar la aplicación informática que va a hacer de soporte. El resto de las ayudas se está estudiando también por parte de lo que es el bono taxi, que se paga en este momento con los cheques en papel, ver si es factible que se instale algún tipo de lector de tarjeta Millennium, sobre todo para cargarlo como tarjeta monedero. Por lo tanto, en eso también se está. El resto de las ayudas suelen ser ayudas, bueno, pues quizás más puntuales, que puedan tener otro tipo de cuestión, donde la mayor parte de las ocasiones no, siempre no se requiere el adelanto al usuario y suelen ser pagos contra factura. Yo estoy totalmente de acuerdo en lo que aquí se hablaba por parte de las otras representantes políticas, de que evidentemente la pobreza estigmatiza y que cuando uno paga con un vale que le da la administración local, bueno, pues lógicamente el peso es dos veces. Seguramente el problema que puede tener una persona de ver cómo su vida en un determinado momento se encuentra más para allá que para acá, y también el hecho de hacerlo de manera pública, siendo absolutamente visto a ojos de otras personas. Somos conocedores de esta situación y estamos tratando de ponerlo en marcha. Cada uno de los programas, aquí también incluyo Talón Restaurante, ver cuáles son las mejores posibilidades para ello. Es cierto todo lo que se ha dicho aquí, pero yo quiero también poner en valor lo que ha sido la política del Partido Socialista a lo largo de los años de gobierno, a lo largo de muchos años de gobierno, de la etapa de Javier Losada y también de la etapa anterior de Francisco Vázquez en política social. Si hoy nos vamos a los programas para erradicación de pobreza, lógicamente con la evolución que ha tenido la sociedad en los últimos años, o de población que se encuentra en una situación más desfavorecida, quitando la renta social municipal, el resto son programas que ya vieron la luz en la época del Partido Socialista. Nos encontramos después con la llegada al Gobierno del Partido Popular y con una centralización de servicios sociales.
acabo, que ha dado lugar a que el trabajo que se está haciendo en este momento y que ya se empezó en la etapa anterior vuelva otra vez a ese trabajo lento de descentralizar los servicios sociales y de dar una mayor respuesta a los ciudadanos, que se tiene que traducir en rapidez, que se tiene que traducir en eliminar las trabas burocráticas y que se tiene que traducir en la cercanía de la Administración local a la hora de detectar y solucionar los problemas. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Rematadas xa as mocións do Bloque Nacionalista Galego, pasamos ás presentadas polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, a primeira en defensa dos COF, do CIM e pola construción dunha cidade feminista. Señora Cameán, ten a palabra. Sí, moitísimas gracias. Como ben sabemos, a Administración local é a máis próxima á veciñanza, por iso é tan imprescindible que a loita contra as violencias machistas teña unha especial relevancia dentro da acción municipal. O Concello da Coruña conta con distintos servizos. Hai dous que compre destacar. Un son os centros de planificación familiar e outro centro de información municipal ás mulleres que basicamente o que fan é previr esas violencias machistas e promover tamén a saúde afectivo-sexual das mulleres. En relación cos centros de planificación familiar, levamos nunha situación de absoluto colapso dende hai moitos anos. O COF do Ventorrillo leva sen profesional de xinecoloxía dende o ano 2013, logo de que moitísimas mulleres nos manifestásemos exixindo a Xunta de Galicia que atendese esta reclamación e que, por suposto, como era de agardar, nunca remataron de atender. Pero, posteriormente, hai que ter en conta que no COF de Orillamar, que foi o centro de planificación que asumiu progresivamente esa carga asistencial derivada do COF do Ventorrillo, estamos tamén sen praza de xinecólogo dende o ano pasado, dende comezos do 2019. Esta situación o que está provocando que haxa moitas mulleres que non poden cambiar o seu método anticonceptivo porque precisan dunha cita con unha xinecóloga ou xinecólogo que non hai e tampouco poden facer revisións, por exemplo, despois dunha interrupción voluntaria dun embarazo. Estamos vendo tamén como outras medidas do Partido Popular, como o peche do paridoiro de Verín, están tendo tamén consecuencias moi graves e moi directas nas vidas das mulleres. Sabemos que esta reclamación fíxose en innumerables ocasións a Xunta de Galicia, nos mesmas exixíamos hai uns meses que se cubrisen estas prazas e a data actual, a Xunta de Galicia non fixo absolutamente nada. Pero é certo que tamén na nosa cidade temos cousas que mellorar. O CIM fai unha atención integral ás mulleres nun momento, ademais, moi complicado, nun momento onde precisas unha atención urxente, nun momento onde non se pode esperar e a través de distintas entidades que traballan con mulleres nunha situación de violencia machista estános chegando que empeza a haber tamén listas de agarda e que non hai esa atención urxente que se demanda. Por iso, hoxe, dentro destes acordos, queremos propoñer que se leve a cabo un novo servicio de atención inmediata, igual que implementamos dende a Marea Atlántica nos equipos de atención social. Creemos que dende o CIN sería bo para as nosas veciñas e para o combate contra a violencia machista abrir un novo servizo de atención inmediata. Queremos tamén que se empece xa con esa ordenanza de igualdade e que se convoque a comisión de seguimento para empezar a facer a diagnose de en que punto estamos neste Concello e para comezar a aplicala. Queremos, efectivamente, que a Xunta de Galicia deixe de desoír as mulleres e que cubra esa praza, e queremos tamén convocar o Consello Municipal da Muller. Xa por rematar, dicía anteriormente, pero creo que nisto hai que ser máis claras. Está moi ben falar de diálogo, está ben falar de diálogo cando estás no goberno e está tamén moi ben falar de diálogo cando estás na oposición. No mandato pasado ese diálogo non foi posible porque había outros partidos que preferiron situarse nun bloqueo, que preferiron situarse en impedir os avances e, como decía, nos temos claro que vamos a seguir na liña para avanzar nesa cidade que queremos construir, que continuar con a cidade que loita contra as violencias machistas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Esquecín de comentar que existe unha emenda
de adición a esta moción presentada polo Partido Popular de engádega ao final dos puntos segundo, terceiro e cuarto que di no primeiro trimestre do ano 2020 un punto máis. Aceptan vostedes a emenda do PP? Non se acepta, desvirtúa parte do sentido da nosa moción, incluso engade propostas orzamentarias nunha moción que non ten ningún sentido, non se acepta. Moi ben, moitas grazas, señora Cameán. Desculpen, señores do Partido Popular, que pola omisión. Turno para Ciudadanos, señora Martínez. Bien, desde Ciudadanos somos partidarios de impulsar las políticas de igualdad y en defensa de los derechos de la mujer, que fomente la igualdad entre hombres y mujeres y, como norma de conducta, la plena integración de la mujer y el reconocimiento de esa igualdad mediante su materialización en las organizaciones, sus políticas y sus prácticas propias de los gobiernos municipales y autonómicos. Garantizar el mantenimiento de los medios asignados a la atención de la salud sexual y reproductiva y, específicamente, garantizar el mantenimiento de los centros de planificación familiar existentes debe, pues, ser una prioridad. Todos somos conscientes de que la planificación familiar contribuye a salvar vidas de mujeres y niños y mejora la calidad de vida de todos. De hecho, es una de las mejores inversiones posibles para mantener la salud y el bienestar de las mujeres, los niños y las comunidades. Al igual que garantizar todos los servicios que se prestan en el Centro de Información de Mujer, porque los datos de las denuncias de violencia de género siguen aumentando año tras año en la ciudad. Según los datos del Observatorio contra la Violencia Doméstica y de Género, casi 1.500 denuncias en 2018, datos que reflejan que hay que seguir trabajando y no poner obstáculos a estos centros cuyo servicio es fundamental y que bajo ningún concepto deberían perder calidad y menos personal cualificado. Creemos que es necesario que se doten de los recursos humanos y materiales suficientes para ofrecer un servicio de calidad, teniendo en cuenta además que los COF de la ciudad atienden a 40 ayuntamientos del área de A Coruña. En este sentido, vamos a apoyar esta moción porque creemos imprescindible garantizar las plazas vacantes en los centros para dar el óptimo servicio a todas aquellas mujeres que lo necesitan. No podemos ir hacia atrás en servicios para promover la igualdad, los derechos sexuales y reproductivos, ni muchísimo menos en la lucha contra la violencia machista. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Por o Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quixéramos sinalar que imos votar a favor da moción. Compartimos tamén a valoración que fai sobre a emenda do Partido Popular, ademais porque na Comisión de Seguimento do Pacto de Mandato, digamos, tivemos un dos acordos, digamos, que se sacaron desa comisión era impulsar o reforzamento dos investimentos no CIM e así se recolle tamén nos orzamentos que vimos de aprobar inicialmente neste salón de plenos. Evidentemente, pois habería moitas cousas que nos gustaría mellorar do CIM, pero creemos que hai que ir paso a paso. Desde o BNG consideramos que os recortes no sistema sanitario e, en xeral, nos servizos públicos non son unha casualidade ou unha decisión que se toma sen alternativa ningunha, como único remedio para diminuir o gasto público. Recortar e onde se recorta nos servizos públicos é unha decisión política e ideolóxica. Non é casualidade que os maiores recortes derivados da pésima xestión da crise no Estado español fosen no sistema do benestar e afectasen principalmente a servizos públicos cuxos cadros de persoal están fundamentalmente compostos por mulleres ou a servizos cuxas usuarias son fundamentalmente mulleres. Imos pensar nos recortes nos servizos sociais. Na maioría dos casos, as traballadoras sociais son mulleres. Servizos sanitarios, pensemos na enfermaría, na medicina, nas auxiliares ou no persoal administrativo formado fundamentalmente por mulleres. Pensemos no ensino, en que a maioría do profesorado e do persoal especializado dos centros son mulleres. Pensemos na dependencia, como a crise serviu de excusa para baleirar de financiamento e deixar tiradas a milleiras de coidadoras. Pensemos nos servizos de xinecoloxía, no COF do Ventorrillo, no COF de Orillamar. Pensemos no paridoiro de Verín, no que agora está recuando o Partido Popular. Non é casualidade. Hai quen saímos prexudicadas destes recortes. Saímos prexudicadas na nosa saúde sexual e reprodutiva.
Desaparecen os dereitos para quen non quere ou non pode pagar os servizos privados, porque resulta que se fai complicado agardar por unha consulta xenecolóxica meses, porque resulta complicado agardar un mes para ecografías cando resulta que unha pode padecer unha enfermidade. Tampouco poden agardar as vítimas de violencia machista ou as mulleres que precisan dos servizos, por exemplo, do CIM e do COF. É unha cuestión vital, nunca mellor dito. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. Concienciar y sensibilizar a la ciudadanía sobre la importancia de la igualdad de oportunidades entre mujeres y hombres en todos los ámbitos es una condición indispensable de una sociedad desarrollada. La batalla permanente que venimos librando contra una de las peores lacras de esta sociedad necesita del incremento y creación de nuevos servicios de asistencia para la promoción de la igualdad y los conceptos derivados relativos, entre otros, a los derechos sexuales, reproductivos, de planificación familiar, que facilitan a las mujeres la información necesaria para poder elegir de forma autónoma su estilo de vida. Estos servicios que se han prestado a través de los Centros de Información de la Mujer, cuya actividad se inicia en el 2009, y los Centros de Orientación Familiar, que se inician en el 78, fueron los que han facilitado la información y el asesoramiento en materia de educación sexual y procreación, en un contexto asistencial en el que la atención primaria, tal como la entendemos hoy en día, no se había desarrollado con el nivel básico. Los años han pasado y la evolución de la sociedad al respecto es evidente. No obstante, todavía sigue existiendo una herida que cada mes nos hace guardar unos cuantos minutos de silencio por las víctimas de la violencia. Por este motivo y las propias necesidades de los jóvenes y de los no tan jóvenes en la obtención de información y asesoramiento acerca de la salud sexual, anticoncepción y reproducción, se hace necesario que se continúe prestando toda la asistencia correspondiente, que además se ha ido diversificando con el paso del tiempo. Es más, la carga de trabajo que asumen los profesionales de estos centros es creciente, tal como también lo han sido los medios puestos a disposición de la ciudadanía y el objeto de la asistencia que se presta. En 2018, la estructura del área sanitaria de La Coruña está dotada ya con 72 centros asistenciales de atención primaria y 5 hospitales, de los cuales 4 están integrados en el complejo hospitalario de La Coruña. Se incorporó en el área un protocolo de atención a las mujeres sanas, orientadas a la prevención y promoción de la salud de la mujer y a la detección precoz de procesos patológicos. Esta atención se presta actualmente por distintos profesionales que, dentro de su capacitación específica, tienen formación en el área de la salud sexual, reproductiva y programas de seguimiento de la mujer. En concreto, el área sanitaria cuenta con una red asistencial de médicos de familia, una red de enfermeras especializadas, un servicio ginecológico y de obstetricia en el que se incluyen los profesionales de los centros de orientación y planificación familiar como una unidad especializada dentro de este servicio y que tienen un papel importante en la atención de la mujer y en la educación sanitaria en el ámbito de la salud sexual, desde un abordaje multidisciplinar y en especial para aquellos casos de mayor complejidad. Esto en lo que respecta al área sanitaria asistencial, pero también se ha ampliado bastante el tejido de apoyo a la mujer con recursos de campaña de concienciación, y aquí las distintas administraciones se han implicado. Concretamente, en el caso de los CIM, la colaboración de la Administración gallega con los ayuntamientos ha sido innegable. Desde la Secretaría Xeral de Igualdad se han aportado en los últimos 10 años un montante aproximado de $500.000 de euros para sufragar los gastos del CIM de nuestra ciudad, que ha incrementado una media de atención de los usuarios de un 10%. Sin embargo, somos conscientes que es necesario seguir avanzando. De ahí nuestra enmienda de adición para que el Centro de Información a la Mujer contemple un incremento de horario de la asistencia en ambos servicios. Igual nos parece imprescindible concretar los plazos de la aplicación de los acuerdos, para los que proponemos se convoquen en el primer trimestre del año. Curiosamente, ustedes, que son los antitroika, los antirreglas de gasto, los que están en contra de Bruselas, vienen aquí y se oponen a medidas en beneficio de las mujeres, que no deja de parecernos curioso, y su mejor atención tanto en el CIN como en el COF, por motivos orzamentarios. Aquí sí y en otras administraciones no. Bueno, pues sépanlo. Esto nosotros lo entendemos como una decisión exclusivamente política. Con esto nada más que decir. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Por lo Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa.
Señora Gutiérrez, afortunadamente María Atlántica rechaza la enmienda que ustedes presentan porque si no sintiéndolo mucho, pero argumentándolo bien íbamos a tener que votar en contra, estando de acuerdo lógicamente en lo que se plantea por parte del Grupo Municipal de Marea Atlántica en esta moción. Yo no digo que no sea óptimo, lógicamente, ampliar un servicio a las tardes en el que se tengan el CIM abogada, en el CIM y en el COF abogada, psicóloga, trabajadora social, educadora social y todas aquellas cuestiones que puedan beneficiar, lógicamente, a las usuarias de ambos centros. Eso es indudable. Lo que pasa es que nosotros votaríamos en contra y nos sorprende que presenten ustedes esta enmienda cuando el COF se encuentra como se encuentra en la situación de las plazas de ginecología. Vamos a hacer un repaso, porque es importante tirar de hemeroteca y saber de lo que estamos hablando. El Centro de Planificación Familiar, llamado así en aquel momento, fue creado en el Ayuntamiento de A Coruña por un gobierno socialista en el año 1983, cuando la atención sexual y reproductiva todavía no estaba contemplada como prestación sanitaria dentro de la Seguridad Social. El centro es de exclusiva titularidad municipal, sufragado exclusivamente por fondos municipales hasta el año 86, en los que el Ayuntamiento con el entonces Insalud firman un convenio que sigue vigente hasta la actualidad y en el que se reparten las obligaciones y los gastos. Muy bien. Respecto a las obligaciones que tiene el Ayuntamiento de A Coruña en relación al Centro de Orientación Familiar, está lógicamente que ponga una trabajadora social, que ponga los administrativos y que ponga el personal que depende de nosotros. Pero ¿sabe qué pasa? Que dependiente de la Xunta de Galicia, actual Sergas, depende lógicamente el servicio de matronas y depende lógicamente el servicio de ginecólogo. Y usted sabrá que el ginecólogo no está ni se le espera. Nos encontramos con el problema del Ventorrillo, cuya plaza no fue cubierta, teniendo en cuenta que cubría un área sanitaria importantísima de muchísimos ayuntamientos, cuyas mujeres cuando tenían que acudir a una cita ginecológica ya pasaban al centro de Orillamar. Y nos encontramos con la reciente jubilación del ginecólogo de Orillamar, que también ejercía funciones de dirección de facto, cuya plaza de ginecología ni se ha cubierto, ni está tampoco, ni se le espera. ¿Cómo se cubren las plazas de ginecología en el Centro de Orientación Familiar de Orillamar? Pues mire, a 15 días se dice si se va a tener ginecólogo y cuándo se va a tener ginecólogo, con lo que ello conlleva, lógicamente, para encajar las citas como si de un Tetris se tratase. Y nos encontramos además con que el ginecólogo o la ginecóloga no es fija, ni siquiera estamos hablando de una plantilla de 2 o 3 profesionales que traten a las mujeres en un tema lógicamente tan delicado como es el ámbito de la ginecología y la obstetricia. Nos encontramos con que aparecen y desaparecen los ginecólogos, con que no existe, desde luego, no está cubierto cómo se tendría que cubrir el servicio de ginecología y nos estamos encontrando con lo que le dije, con que se cubre a través de 5 ginecólogas que se alternan para prestar atención solamente 2 días por semana, sin ser tan siquiera en días fijos. Por lo tanto, teniendo en cuenta la defensa que ha hecho usted del Centro de Orientación Familiar y del trabajo innegable que efectúan los profesionales que allí desempeñan su labor, yo también pido lógicamente que haga la misma reivindicación al Sergas como va a hacer este Gobierno local. Y del CIN ya no me da tiempo, pero bueno, coincido, solamente decirles que lógicamente la plaza de psicóloga ya está cubierta desde finales de año y que en los nuevos presupuestos se incrementa el CIN y se incrementan servicios tan importantes como es el del complemento de la asistencia jurídica con especializados en derecho de familia, que todos sabemos que tiene una estrecha relación con los temas que se tratan en el Centro de Información a la Mujer. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Partido Popular mantén a moción presentada? Sí. Ben, pois daquela se vota primeiro, perdón, a enmenda. Vótase primeiro a enmenda e despois a moción. Votos a favor da enmenda do Partido Popular. 10 votos a favor, votos en contra. Moi ben, queda rexeitada a enmenda e, polo tanto, pasamos á votación da moción. Votos a favor da moción.
Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda e última moción da Marea Atlántica sobre elaborados metálicos e mesa. Señor Lema. Ben, bo día de novo. Saudar os membros do Comité de Empresa de Mesa aquí presentes hoxe. Dicir que esta moción é unha achega literal do Comité de Empresa desta empresa e que hai unha proposta do Partido Popular, unha proposta de emenda que, con independencia da miña opinión ao respecto, foi aceptada tamén polo propio Comité de Empresa e, por tanto, eu non me sinto, desde logo, autorizado a non admitila. Queda, por lo tanto, admitida a proposta de resolución do consulta, por tanto, que se propón ao Pleno este respecto, que di o seguinte, que dende a Consellería de Industria e o Goberno Central, xunto co Comité de Empresa e a propia Directiva de Mesa, se estuden e se implementen as medidas precisas destinadas a buscar saídas aos problemas existentes na empresa para poder garantir o futuro dos postos de traballo na mesma. Por poñer en antecedentes a situación de Elaborados Metálicos S.A., unha empresa fundada na Coruña en 1958, dedicada, como o seu propio nome indica, a siderurxia, o sector do metal, que fixo obras tan emblemáticas como a propia Ponte de Rande, por exemplo, entre outras moitas. Esta empresa foi sucedéndose na súa propiedade entre outras empresas deste sector ou de algún outro, ata acabar hoxe en mans dunha empresa chamada Grupo Sol, que ten, eu creo que toda a pinta de ser meramente unha empresa que podemos clarificar sendo non moi estrictos como un fondo boitre, ou, cando menos, parece que o seu é un movimento máis especulativo que productivo, interesado en sacar adiante unha empresa que, sen dúbida, é rendible, que conta con pedidos, que conta tamén con saber facer e que, por certo, ademais, tamén estivo participada ou a nivel de préstamos, recibiu préstamos do IGAPE, o cal entendo que tamén compromete dobremente o apoio da Xunta de Galicia a esta cuestión. Ben, a situación de Mesa súmase a doutras industrias na nosa cidade nos últimos anos, que nos últimos anos sufriron situacións semellantes de crise e mesmo de peche, agravando deste xeito a situación de desertización industrial da nosa comarca. Referimos a Alcoa, que finalmente a de xeito temporal puido sobrevivir, pero tamén a Isobat, que tivo que parar a súa actividade, deixándose en traballo a dúcias de persoas na nosa cidade cando se trataba dunha empresa viable e con pedidos, ante a pasividade ou a inacción da Xunta de Galicia. Referimos tamén a Isidro de la Cal, que vive hoxe unha situación de crise que acaba de entrar tamén en concurso de acreedores. Atopámonos, en definitiva, nun momento crítico na economía da nosa comarca, no que existe un patrón constante, como dixemos, o da inacción da Xunta de Galicia, que malia contar con competencias en promoción económica e de ter investido fondos públicos a través do IGAPE nalgúna destas empresas, é incapaz de asegurar a súa continuidade, aínda que os seus homólogos noutras comunidades, como Castela e León, si fosen quen, por certo, de impedir o peche de Isobat Made. A Xunta de Galicia nin está nin se espera, e isto ten consecuencias graves para a nosa economía. A terceira con maior índice de contratación temporal de todo o Estado, consecuencia, entre outros factores, do escaso e decrecente peso do sector industrial na nosa economía. Entre as consecuencias a longo prazo da crise industrial galega podemos citar o devalo demográfico, un proceso agravado pola emigración dos máis novos que deben marchar fora para atopar unhas condicións laborais dignas que lle permitan desenvolver unha vida autónoma. O envellecemento da poboación e o feito de encontrarmos coas pensións máis baixas do Estado español forman todas elas parte deste corolario da desertización industrial do noso país. Este é o cadro dramático, desolador do noso país logo de case 40 anos ininterrompidos de gobernos da dereita neoliberal, desertización industrial, falta de alternativas e falta de compromiso co país. Podemos dicir, sen risco de exagerar, que a única empresa que realmente prosperou no noso país nos últimos 40 anos foi o Partido Popular e as empresas e medios de comunicación que lle son afíns. Pensamos tamén que o Concello da Coruña non debe permanecer, alleos e impasible ante esta situación, que se debe reunir cos comités de empresa como os de a Mesa para facilitar e procurar alternativas ao seu peche, porque aínda que desde o ámbito local non exista o mesmo nivel de competencias que desde outros, como por exemplo a Xunta de Galicia, eu creo que sempre hai un labor político, un labor de presión e un labor de acompañamento que sí é inevitable. Os datos de emprego na nosa cidade no ano 2019 non son bons, sen dúbida afectados pola non aprobación dun orzamento que deixou a Coruña sen 30 millóns de euros de investimento público. Aínda así, temos agora un novo
un novo orzamento aprobado que conta cunha serie de liñas de actuación en materia económica e de promoción de emprego que entendemos que poden empezar a paliar esta situación e, por último, repito, manifestar tamén por suposto, a solidaridade e o compromiso da totalidade do Concello da Coruña coa situación do persoal de Mesa con quen compartiremos esta loita que esperemos que remate da mellor maneira posible. Grazas. Moitas grazas, señor Lema. Vai vostede empatado en avisos sonoros co señor Laje, non lle digo máis. Ten a palabra a señora Martínez por Ciudadanos. Moitas grazas. É evidente que temos un gran déficit en material industrial. O peso relativo ao sector diminuiu nos últimos anos. Empresas de ámbito provincial, como as que se mencionan na exposición de motivos, custaron moitos postos de traballo, todos eles empregos profesionais e ben retribuídos. Nosa industria contribúe ao equilibrio da balanza comercial. Os produtos industriais son amplamente demandados. Por tanto, algo non se está facendo ben cando constantemente informan de peches, despidos e impago de salarios. O plantel desta empresa de elaborados metálicos vive hoxe días difíciles, necesita solucións e estamos de acordo con que se estudien medidas que lles permitan cobrar os seus salarios e manter os seus postos de traballo. Esta empresa obtivo axudas públicas das administracións e non cumpliu o seu cometido nin cumple cos seus traballadores. Consideramos a emenda do PP necesaria, xa que o Goberno central tamén debe implicarse e ser parte da solución, paliar as súas consecuencias, así como evitar que se produzan casos similares. Imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Anuncio o voto favorável do BNG a esta moción. Como xa explicou na súa intervención o señor Alberto Lema, a crise de Mesa ven a sumarse a longa lista de industrias da área da Coruña que pecharon ou corren o risco de pechar. Hai poucos meses foi Sobat. O futuro das industrias electrointensivas, como debatimos hoxe mesmo, está en perigo. Neste mesmo pleno debatimos recentemente a destrucción de postos de traballo nas auxiliares de R ou na prestación de servizos vencellados ao Grupo Santander. Isidro de la Cal ven de presentar un ERE que afecta o 60% da plantilla e pode deixar na rúa 136 empregados, e iso ven a sumarse agora o ERE instintivo presentado polos propietarios de Mesa que pode desembocar, esperemos que se non sexa, no peche definitivo desta factoría. Por tanto, coincidimos cos contidos desta moción, pero coincidimos sobre todo cunha frase da exposición de motivos que vou citar textualmente. A Xunta de Galiza debe intervir como garante dos postos de traballo e buscar saídas ao conflito laboral existente en Mesa para garantir o futuro da factoría de Coirós e os empregos que esta xera e poden xerar no sector industrial da comarca de Betanzos e na área da Coruña. Cito esta frase porque o presidente da Xunta de Galiza está tan ocupado en facer de comentarista da política estatal que o mellor se esqueceu de que as competencias en política industrial son sobre todo da Xunta de Galiza. E por iso sería bo que o conselleiro de Industria exercese diso, de conselleiro de Industria, en vez de médico forense encargado de certificar a morte do noso tecido industrial. Porque a política industrial non consiste só en que o IGAPE conceda axudas sen tutelar o uso que se fai delas. Porque a Mesa se lle concederon axudas que estaban destinadas a investir na factoría e crear emprego, e non a emular o título dunha película de Woody Allen chamada Toma el dinero e corre. Pero, ademais, Emesa sufriu unha primeira reconversión cando era propiedade de Isolús Corsán, que está na xénese da crise actual. E aquela reconversión, como se di tamén na exposición de motivos desta moción, veu provocada pola crise do sector eólico. E quero lembrar que o Partido Popular é responsável da crise do sector eólico cando no Estado decretou o parón das renováveis e en Galiza tirou abaixo o concurso eólico. Remato, por tanto, xa expresando a nosa solidariedade cos traballadores de Mesa, saudando a súa representación que se atopa nesta tribuna e reiterando o noso apoio a esta moción. Moi ben, moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo do Partido Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos. Ahora estamos debatiendo la situación de Mesa y su plantilla, que sufre en estos momentos una situación de concurso de acreedores.
Una situación que es importante recordar que se produce básicamente por la actuación de la agencia tributaria, que decide declarar a Emesa subsidiaria del pago de deudas de Isolux Corsan. Una decisión tomada por este ente a pesar de una cláusula fiscal recogida en el contrato de venta de la compañía por la cual se le eximía de cualquier riesgo de posibles obligaciones tributarias anteriores a la fecha de la compra. Por este motivo y con el único objetivo de intentar salvar el tejido productivo coruñés, hemos introducido en la moción de la Marea una enmienda de sustitución que busca sentar en la mesa no solo a la Xunta y a los trabajadores, sino incorporar también al Gobierno central y a la propia directiva de la empresa. La interlocución entre Xunta y Comité de Empresa existe y es importante. Prueba de ello es que ya han mantenido una reunión este mes de diciembre y nada más que con don Francisco Conde, conselleiro de Industria. Pero el diálogo abierto actualmente no deberían estar estas dos partes. Debería haber una representación del Gobierno central, la directiva de la empresa y el propio administrador concursal, de cara a buscar la mejor solución que permita mantener la actividad industrial y la totalidad del empleo. El hecho de que la causa del preconcurso sea una interpretación demasiado estricta de la ley concursal por parte de la agencia tributaria hace imprescindible que se siente en la mesa. Tenemos que tener en cuenta que también el Gobierno central es el que le concedió la mayor parte de las ayudas que ha tenido esta empresa. Así, en el 2007 percibieron 1,3 millones de euros a través de incentivos regionales y en el 2017 2,9 millones de euros por proyectos de innovación del CEDETI. A esto se suma que es el Gobierno central el que posee los instrumentos de apoyo necesarios para solventar situaciones económicas transitorias que cualquier empresa puede tener, préstamos ICO, avales de CESCE, etc. De ahí que nos hayamos visto en la necesidad de añadirlos. Por otra parte, el texto de nuestra enmienda incluye a la propia empresa en un diálogo esencial que se tiene que abrir para salvar la industria y los puestos de trabajo. Por último, quería aprovechar este turno de palabra para solicitar al Gobierno municipal que se ponga ya a implantar medidas que impulsen la actividad económica en nuestra ciudad y su entorno. Somos la ciudad con peor comportamiento en materia de paro. Nuestra industria se tambalea por determinadas decisiones del Gobierno que ya hemos tratado en mociones previas. Pero sí vemos la necesidad desde este grupo que este ayuntamiento se adelante y se deje de estar al rebufo de situaciones de la economía real, porque en este momento no tenemos la respuesta a qué se está haciendo por el empleo en la ciudad. Si todas las ciudades gallegas consiguen crear empleo y la media gallega también, y nuestra ciudad no, tenemos dos posibilidades. Podemos seguir viendo fantasmas y problemas en la Xunta de Galicia o podemos empezar a analizar qué es lo que debemos de hacer. Creo que esto último sería lo más acertado y, sinceramente, después de analizar sus presupuestos, creo que las cuentas no van dirigidas en este camino. No se dinamiza el empleo y las inversiones. Pero eso haremos alegaciones que nos permitan mejorar los presupuestos. Gracias. Moitas grazas, señora Peñalosa. Polo Goberno Municipal, señora Martínez Zacón. Muchas gracias, alcaldesa. A nadie se le escapa que estamos viviendo una situación de emergencia industrial en Galicia. Lamentablemente, la situación de Mesa es un nuevo revés a la industria en el área da Coruña que afecta a casi 90 trabajadores. Emesa es una empresa que lleva más de 70 años de actividad, primero en Agrela, posteriormente en Coirós, y supone la pérdida de otra empresa más con arraigo en nuestra comarca. En este último año vemos empresas como R, que en proceso de simplificación organizativa lleva meses inmersa en deslocalizaciones de las subcontratas y arranca este 2020 con un nuevo traslado de su contrata gallega a Asturias. Esas empresas auxiliares suman más de 500 empleos en A Coruña y comarca.
Isobank, que con su cierre se han perdido 66 puestos de trabajo. Poligal en Narón con un ERE, que supuso la pérdida de 112 puestos de trabajo. Centrales térmicas como Meirama y Aspontes. Cierres anunciados por falta de competitividad en mercado eléctrico, pero también de modernización, transición ecológica y falta de impulso institucional a ese tipo de plantas, afectando esta última a 750 trabajadores. Isidro 1952, antiguo Isidro de la Cal, cuya delicada situación ha supuesto un ERE a primeros de diciembre que puede afectar a 136 trabajadores y reducción de plantilla de 223 a 87. El ciclo de la producción industrial gallega es descendente desde el 2010. El sector industrial no alcanza ni el 20% del peso del conjunto de la economía gallega, por debajo de la media española, muy lejos de economías del norte de España y del 30% de la media en Europa. Debido a esto, Galicia es una de las comunidades autónomas del norte de España con mayor tasa de desempleo. Mientras el norte de Portugal refuerza su ofensiva industrial con captación de talentos, más polígonos y ayudas, el consejero de Economía e Industria de la Xunta, Francisco Conde, habla de estabilidad y certidumbre del Gobierno central para la generación de industria y empleo. Estabilidad que, dicho sea de paso, y reitero la intervención anterior, no se ha conseguido en ejercicio de responsabilidad del Partido Popular, que no ha hecho nada para evitar el bloqueo institucional. En palabras del concelleiro, Galicia sigue creciendo y atrayendo nuevos proyectos de inversión. Se está movilizando hasta 2.000 millones de euros en inversión en diferentes sectores. Lo único que necesitamos es un contexto a nivel nacional que dé certidumbre y estabilidad. Sobre el concelleiro, y reitero nuevamente que quienes tienen competencia en política industrial y actividad económica es el Gobierno gallego. Y reitero que lleva 11 años gobernando en Galicia con mayoría absoluta, 7 estuvo en el Gobierno estatal del Partido Popular. Siguen ustedes echando balones fuera. Las medidas llevadas a cabo estos años, a la vista de datos objetivos, son claramente insuficientes. Es necesario impulsar la mejora de la competitividad, innovación, modernización de las pymes, promover nuevas industrias y proyectos teniendo en cuenta los desafíos del cambio climático, hacer política industrial activa con criterio y contenido, apostando por la innovación constante para ser competitivos y adaptarnos a los cambios con rapidez, entre otras. La situación de Mesa es aún más preocupante habida cuenta que el Grupo Soil, actual propietaria, ha sido beneficiaria de ayudas públicas millonarias para realizar inversiones y mejoras que al parecer nunca se realizaron, lo que hace necesario replantearse los criterios para esas concesiones y hacer un seguimiento de su utilización para garantizar la viabilidad de la empresa y los puestos de trabajo. Por lo expuesto, el Grupo Socialista apoyará esta moción a fin de buscar salida a este conflicto laboral que permita la continuidad de la empresa y de sus trabajadores. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Aceptada polo Grupo Propoñente a emenda presentada polo Partido Popular. Pasamos xa á votación da moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas a todos. Queda aprobada por unanimidade. Saudamos os membros do Comité de Empresa que nos acompañan na tribuna de invitados. Boa tarde. Vamos xa coas mocións do Partido Popular. Moción sobre accesibilidade vertical. Señor Deus. Antes, esta mañana, pues hemos acordado introducir en el punto 1 de esta enmienda un par de líneas más, completando una enmienda que presenta Marea Atlántica. Y bueno, hacemos propósito de enmienda que esto no vuelva a ocurrir. Sí, hagan enmienda interior, la de la accesibilidad vertical. Efectivamente. Entonces, si me permite, leo cómo queda el primer punto. Porque mire unha cousa, señor Deus, esa enmenda en papel non está. No. Non, que non la fixeron chegar esta mañá. Un momento. As enmendas se presentaban por rexistro ata a 1 da tarde. Pode sair, señor Martínez, non sei que lle pasa cando falo eu das enmendas que lle dá vostede por sair do pleno. Vaya, ben, se presentan por rexistro. Despois, o que eu dicía pola mañá é que algunhas chegaban á presidencia do pleno antes, pois ás 9 da mañá, ou mesmo xa iniciado o pleno. O que xa, quero dicir, que vostedes falen dunha emenda que non está nin nun papel,
pois... Non desvirtúa a moción. Non, pareceme estupendo, pode ser unha maravilla de enmenda e seguramente, non sei por que o mellor sairía por unanimidade, pero é que eu podo admitir enmendas presentadas, teñen que entendelo, fora do plazo estipulado na Comisión de Voceiros, pero que consten por rexistro por escrito. O entendemos, pero bueno, neste caso quería Eu manifestar a nosa agradezo e boa seguro vontade. que a Marea Atlántica agradece moito a boa vontade do señor Deus, pero dígame, señor Varela. Digo, señora alcaldesa, si facendo propósito de emenda en calquera caso, hasta fai 2 plenos era unha práctica habitual no pleno, que se fixeran emendas incluso in voce, e é un tema menor que non afecta a tese da moción, non? Bueno, eu pediría que en calquera caso que se poda presentar, porque, bueno, tamén implicaría o noso voto a favor na emenda, de outra maneira non poderíamos votar a favor, digo, da moción, non? Mire, pero a voce contoulle a Será vostede, señor será a Deus, última vez, en porque calquera caso. in voce aquí non escoitamos nada. Solicito o criterio do señor secretario xeral do Pleno o respecto da presentación de enmendas in voce. Sí, bueno, vamos a ver, hai 2 cuestións. Unha é a práctica corporativa que efectivamente trata de favorecer a formación dos criterios políticos, digamos, con maior amplitude, e efectivamente se ten efectuado. Outra cousa que tiñan ustedes todos un acordo na Comisión de Portavoces que non teñen respetado, digamos, de xeito estricto. Entón, é un criterio da presidencia o seu prudente arbitrio resolver. En principio, no reglamento orgánico, as emendas poden formularse antes da deliberación do asunto, eso sí, pero debería haber unha formalización polo menos escrita ou enunciarse dun modo que se poda recoller na acta pois cal é o contido que vai realmente emendarse. Señor Varela, quere vostede por primeira e última vez neste mandato formular unha emenda in voce á moción do... Señor Laje, sí, a ver. É unha cuestión de orden, señora alcaldesa. Quero dicir, é que se hai un acordo da Xunta de Voceiros e os grupos municipales hoxe, neste minuto de xogo, o resultado é que non dispoñemos dese tal. Entonces, se isto é barullo na área, bueno, pois, ala, patada pa diante. Claro, quero dicir, ou hai normas ou non as hai. Falamos todos. Señora Gallego, diga. Ai, señor Rodríguez. Ben, nós para favorecer efectivamente, ademais, pois, dentro do criterio que establece o secretario, pensamos que o que procede de xeito excepcional é que, bueno, se formule in voce, se todos estamos de acordo e sale adelante. Pero, si é certo, penso que ademais, eu o dixen dende o primeiro momento, cando recibimos non esta, sino outra por escrito, hai un acordo, os acordos eu pretendo que se chega a eles para respectalos. E, polo tanto, pois, facendo miña expresión do señor Laje, é dicir, hoxe xa se ten roto ese acordo desde as 9:15 da mañá. É dicir, non imos ser nós. Sí, hoxe a primeira hora da mañá se presentou unha emenda, non esta, a outra moción por parte de Marea Atlántica. Claro, é dicir, o que quero dicir é que non se está rompendo o acordo agora, non, se rompeu hai 4 horas. E que, polo tanto, nós, como xa manifestei, o que cuxe, claro, pero o que eu xa dixen, manifestei ante o resto de voceiros, e reitero hoxe aquí, é que o que se hai un acordo se respeta por todos ou non se respeta por ninguén. Entón, hai un acordo. Ese acordo se vulnerou, non se está vulnerando agora, se vulnerou ás 9 da mañá. Nos, en aras de favorecer, conforme o criterio do secretario, conforme o que dice o reglamento municipal, de favorecer o diálogo, non temos ningún convite en que se é como, concordando co criterio da alcaldesa, como última excepción, dentro de que non é unha excepción justificada, sino que isto podría ter sido o xeito de emenda de xeito ordinario cumplindo o acordo antes das 13 horas de hai 2 días, pois eso é o que quero reflectir, que non nos opoñemos, pero que efectivamente estou de acordo co señor Laje, é que se hai un criterio que se acepta por todos é para cumprilos todos, ou senón non o cumple ninguén. Nada, máis nada. Grazas, señor Rodríguez. Veña, ronda. Señora Beira, pedía vostede a palabra. Se se abre xogo, abre ese xogo. A ver, nós non temos problema en que se faga a emenda in voce. Si pedimos que non se volva a repetir isto, que sexa só a transitoriedade deste pleno para a aplicación do acordo da Comisión de Voceiros. Entendo, e por iso interveño eu que vou falar da moción, entendo que a emenda que chegou a Marea Atlántica e ao Partido Popular si facilita a
o voto da Marea Atlántica, posiblemente por unha das cuestións que se recolle na moción, tamén poida facilitar o noso voto, e nos queremos votar a favor da accesibilidade vertical tamén. Entón, se facilita o voto de todos, pois estamos de acordo. Señora Martínez, quere... Simplemente, sí, decir o mismo, que respeto, sobre todo respeto este pleno, bueno, xa que empezou dun xeito tan emotivo, pero que se retorceu agora, pois nada, vamos a permitir, o sea, son partidaria de que se permita, pero que por favor que nunca máis, e eu por razón obvias pido con máis encarecemento. Moitas grazas. Grazas. Chega a tempo, señor Martínez. Ben. Sí, señor Laje, pero non é de réplica, Non é unha cuestión de réplica, é unha cuestión formal. É unha cuestión formal, non é unha cuestión de réplica. O Grupo Municipal Socialista en ningún caso, digo porque o señor Rodríguez creo que non se refería a iso, pero en calquera caso que quede ben claro, nos non acollémonos estrictamente ao acordo da Xunta de Voceiros. Bueno, non, vostedes presentaron un documento firmado conxuntamente hoxe pola mañá. Está moi ben o de pedir que se cumplan as normas e despois non cumplilas. En calquera caso, o que hai que saber... Señor Rodríguez, vostede ten posta a súa firma conxuntamente co voceiro do BNG e coa voceira da Marea nun documento que entrou esta mañá, sí ou non? A ver, de que estamos a falar? Non pasa nada, pero é a realidade. A cuestión é, hoxe, excepcionalmente, cal é a motivación? Ou é o Día Mundial de algo? Non, un momento. Unha cousa é que, cando levamos 4 horas de pleno, eu lles deixe facer unha ronda de intervencións dun xeito pois máis informal e máis distendido. Outra cousa é que fagamos xa réplica contra réplica, que fale o señor Laje, que vostedes lle respondan desde aí. Miren, eu só quero rematar a intervención. Non, pois remataron todas. Vamos a ver. Aquí hai un acordo da Comisión de Voceiros. Agora imos comer e xa falan vostedes na comida do que si firmou ou non firmou, pero imos rematar xa con este debate. Ben, imos rematar xa con este debate. Vamos a ver, señor Rodríguez, un momento. Hai un acordo da Comisión de Voceiros, precisamente o acordo era para evitar este tipo de situacións, para evitar que estiveramos 15 minutos discutindo no pleno de si se presentou a moción, non se presentou, 5 minutos, receso, imos negociar, entón agora eu ia votar non, pero agora voto sí, porque si entón enmenda aquel, pois estou máis de acordo con el que con este, pero si van xuntos estou de acordo cos dous, en fin, tratábamos de evitar este tipo de situacións. Ben, ese acordo non se respectou, porque, repito, hoxe pola mañá entraron enmendas ás 9 da mañá, entraron enmendas iniciado xa o pleno, enmendas que son rexistradas, que se introducen por rexistro e que chegan á presidencia e que as podemos ver, ler e mesmo debater no seo do grupo para ver se o sentido do voto se mantén ou non se mantén. Neste caso, vostedes non teñen unha enmenda rexistrada. Quere o señor Varela formular unha enmenda in voce a unha moción que presenta o Partido Popular. Enmenda que coñece o Grupo Popular únicamente e que o resto dos grupos non coñecemos. Logo, vostedes se queixarán moitas veces de que do caso contrario. Non, neste caso, aínda entendendo e compartindo o malestar expresado polo voceiro do Grupo Socialista, que é o meu grupo, e do resto dos grupos polo incumplimento deste acordo, para evitar que se diga que se coarta o debate ou que se impiden os acordos ou cuestións similares, vou permitir, porque así o establece o Regulamento Orgánico Municipal, que se presente unha enmenda in voce que pasará o señor Varela a expoñer brevemente, que entendo que acepta o señor Deus, e que se debata esta moción. Isto non é un precedente nos seguintes sesións dos plenos. Solicito aos
respectivos voceiros e voceiras dos grupos que, por favor, se cumplan os acordos que se toman nas comisións de voceiros, que para algo están. Se non queren que se cumplan esos acordos, non pasa nada. Decaen eses acordos e a Presidencia tomará as decisións que estime oportunas na organización dos debates. Polo tanto, primeira e última vez, para favorecer o acordo, para favorecer o debate político e para favorecer o diálogo. Pero que, repito, non sirva de precedente. Señor Varela, en 2 minutos formule a emenda. Non, nin 2 minutos necesito. Insistir en que o que propoñíamos era para favorecer o acordo. Non fomos quen de buscar unha vía para favorecer ese acordo antes e hoxe, pois, con ese afán de que esta moción saíra adiante, pois fixemos esta engádega, que sería ao primeiro punto engadirlle garantindo que sempre que sexa posible se realizarán intervencións que non precisen medios mecánicos e utilizando istes cando sexa a mellor alternativa. Eso sería o único que se engade para non priorizar os medios mecánicos se houbese outras alternativas. Non sei se queren que os repita. Ben, moitas grazas. Solicitamos, se é posible, que transcriba, por favor, o contido da emenda e que sexa comunicado ao secretario xeral do Pleno, se é posible no día de hoxe, antes de que remate a sesión, para que conste así na acta. Ben, señor Deus, ten o turno para defender a moción. Moitas gracias. Sinto moito que se haya producido este rifirrafe, pero, bueno, non foi unha cousa buscada por nós e creo que transmito o sentir do grupo de que os acordos da Xunta de Voceiros están para cumprirse e, por noso lado, non volverá a pasar. Vou coa miña intervención. Primeiro, en decembro de 2013 foron as escaleras mecánicas que facilitan o empinado tránsito de San Agustín ata a Praza de España. Despois, en xaneiro de 2015, comezaron tamén moi preto de aquí as obras do ascensor de Capitán Troncoso. En marzo dese mesmo ano, 2015, entrou en funcionamento o ascensor da Rúa Ramón Camanillas. Pouco máis tarde, en agosto, empezaron a funcionar as escaleras mecánicas de Maestro Clavé que unen Juan Flórez coa Falperra, evitando aos veciños subir 99 chanzos. Acabo de nomear 4 novas obras planificadas polo Goberno do PP. Formaban parte dun plan de accesibilidade mecánica no espacio público que non tivo máis repercorrido porque chegou a Marea e mandou paralo. Ao mesmo tempo que na nosa cidade tomabas esta pésima decisión, Vigo recibiu unha choiva de millóns europeos por un plan similar ao que se rexeitou continuar na Coruña. O sectarismo págase moi caro. Decisións erróneas á parte, non hai coruñés que considere que esas 4 obras non melloraron a vida da xente e que aquela era unha política para seguir. Dentro dese plan de accesibilidade mecánica no espacio público que se paralizou, había 2 tipos de actuacións en función da súa necesidade. Unha primeira fase que incluía melloras a realizar en 6 puntos da cidade nun prazo de 4 anos e unha segunda fase e última fase plantexaba actuacións noutros 9 puntos da cidade a medio e longo plazo. Propoñemos empezar a traballar nesta primeira fase, que incluía as seguintes melloras. Colocar escaleras mecánicas en Adelaide a Muro para conectar Monte Alto co Paseo Marítimo e na Mercé para unir a Avenida de Oza coa Praza da Concordia. Instalar ascensores en Adormireiras para conectar o Paseo Marítimo, o Club de Mar e a Parella de San Amaro, a calle Pintor Villar Chao para comunicar as avenidas de Oza e Concordia e na Rúa Historiador Bedía para unir as rúas Ciudad de Lugo e Magistrado Manuel Artime. Ademais, colocar unha cinta mecánica na Rúa I1, no Agra do Orzán, terminaría na Praza do Comercio e facilitaría a entrada na zona comercial da Rúa Barcelona e o Mercado das Conchiñas. Para unha segunda fase, propóñense as seguintes actuacións. Ascensores nas rúas Nicaragua, Vía Ártabra, Rolda de Outeiro, Pasarela da Sagrada Familia, Linares Rivas, a altura do Cei, Sanjurjo de Caricarte e na Rúa Montes. Rampas mecánicas na Avenida da Concordia e rampa mecánica e ascensor vertical na Rúa Jacinto Benavente. Durante moito tempo, o concepto de accesibilidade virou únicamente ao redor da eliminación das barreiras arquitectónicas. Este concepto evolucionou e hoxe a maioría entendemos que debe ir máis aló e incluir un conxunto de medidas coas que alcanzar unha accesibilidade integral, xa sexa para persoas con mobilidade reducida, maiores ou con carriños, por citar 3 exemplos. Desde o Grupo Popular consideramos fundamental favorecer a mobilidade e a inclusión social de todas as persoas para seguir avanzando e conseguir facer da Coruña un referente no campo da accesibilidade universal. Iniciáramos ese bo camiño e se desviou, pero sempre se está a tempo de volver á boa senda e por iso esta moción vai nunha liña propositiva. Lamentablemente para os coruñeses vemos que nos orzamentos aprobados a pasada semana non figura a dotación necesaria para facer realidade a maioría das propostas que expuxen.
O PSOE persevera no erro do goberno anterior e, como entendemos que é un erro, presentaremos propostas orzamentarias para tentar emendalo. Pero xa antes, por medio desta moción, queremos pedirlle ao goberno local que retome estes proxectos tan necesarios para a mobilidade peonil en moitos barrios. Teñen viabilidade técnica, utilidade cidadá e contan, en todos os casos, cun amplio apoio vecinal. Aproveitamos tamén a ocasión para pedir ao Executivo local que, mentres tanto, manteña en perfecto estado de conservación e mantemento aquelas 4 instalacións nas que comecei falando na miña intervención. Vimos observando que esas labores son máis que deficitarias e pode acabar provocando un deterioro acelerado destas instalacións, aínda relativamente novas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Turno para Ciudadanos, señora Martínez. Ben, son moitos os veciños de diferentes barrios desta cidade, sobre todo os que se destacan na moción, os Castros, a Gaiteira, Castrillón ou Monte Alto, barrios que pola súa morfoloxía, barreiras arquitectónicas e a idade dos seus veciños demandan escaleiras mecánicas ou ascensores para facilitar a mobilidade ante o evidente problema de accesibilidade que presentan ditos barrios, entre outros barrios con exemplos claros de áreas con pendentes moi pronunciadas ou escaleiras como único acceso dunha rúa a outra. Consideramos boas as actuacións enmarcadas no plan de mellora da accesibilidade mediante elementos mecánicos que levou a cabo o goberno do PP e lamentamos que no pasado mandato non se tivese continuado con estas medidas. Cabe mencionar que se instalaron escadas mecánicas en proxectos anteriores referentes á mobilidade vertical. Estes non se consideran elementos que garantan a accesibilidade, pois dentro das condicións básicas da accesibilidade e non discriminación para o acceso e utilización dos espacios públicos urbanizados, dice que as escaleiras mecánicas non forman parte dos itinerarios peatonais accesibles, aínda que se consideren elementos complementarios a eles. Coa finalidade de facilitar o seu uso por parte do maior número de persoas, os elementos que si garanten itinerarios accesibles son os ascensores. Debe ser prioridade deste goberno, como así o ten manifestado, garantir a accesibilidade universal e fomentar a mobilidade urbana sostible. Ademais das peticións xa existentes, habería que facer un análise para seleccionar zonas que presenten máis dificultades baseado en criterios técnicos e indicadores como a magnitude do desnivel existente, a densidade de habitantes, a porcentaxe de persoas maiores de 60 anos, porcentaxe de nenos e número de peóns que transitan pola zona nun día laborable medio. Tamén centros que xeren movimento como centros de saúde, centros educativos, centros de día, centros cívicos, polideportivos ou instalacións deportivas, oficinas municipais, parques e zonas comerciais. Tamén maior necesidade de transporte público, falta de transporte vertical, dificultade de aparcamento ou a posibilidade de carril bici. E é que creemos que se debe considerar a accesibilidade vertical como un complemento ao transporte público, sobre todo nos barrios da cidade máis envellecidos e que obrigan a replantexar o urbanismo existente para adaptarse ás necesidades de futuro e mellorar a calidade do espazo urbano e, en consecuencia, a calidade de vida dos cidadáns. Por todo isto, consideramos óptimo retomar o plan de mellora de accesibilidade mediante elementos mecánicos que se propón nesta moción. Non teñamos medo aos elementos mecánicos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, a ver, as miñas dotes premonitorias leváronme a equívoco. Pensei que a emenda da Marea Atlántica ia ir por outra vía. Explícome. Pensei que a Marea Atlántica ia rectificar ese primeiro punto que fala do Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Partido Popular, porque nos, desde logo, non compartimos ese plan de mobilidade urbana sostible nin desde o seu inicio a súa xénese, que nace dunha concepción absolutamente partidista da mobilidade, onde cando había no Concello da Coruña pagado e redactado un plan de mobilidade deciden sacar a licitación por medio millón de euros desde a Fundación Emalsa, que non é precisamente o seu obxecto social, a concurso un plan de mobilidade urbana sostible. Falo da xénese, tampouco dos conceptos e, digamos, do desenvolvemento dese plan de mobilidade que, vais ben, é un plan que ten unha diagnose bastante potente, pero que logo en solucións moi pouquiño e, máis ben, é un plan de xestión do tráfico privado. Pois a verdade é que ter como referencia o PEMUS, pois para min realmente pois non é, digamos, o que non me convence desta moción.
Por outra parte, quixera salientar que comparto parte da intervención da señora Martínez. Aquí faise un eloxio dos elementos, digamos, mecánicos que se puxeron en marcha durante a etapa do Partido Popular, pero o certo é que moitos deses elementos non son de accesibilidade universal. Neses elementos, señor Deus, non pode ir unha cun carriño de bebé e tampouco pode ir unha cadeira de rodas pola escaleira, por exemplo, de Santo Agostiño ou polas escaleiras de Mestre Clavé. Non se pode subir, non é accesible universalmente. O que sí pode ser universalmente accesible teóricamente é o ascensor que hai aquí en Troncoso, pero que de todas maneiras ten unha limitación horaria. Unha persoa en cadeira de rodas que saia ás 11:30 de algún sitio da noite, pois non pode utilizar ese ascensor. Polo tanto, eu creo que convén tamén ser críticos coas políticas que se implementaron noutros momentos e, en todo caso, porque nós non temos como referencia o PEMUS, preferimos absternos na votación desta moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Sí, bueno, antes de nada, unha pequena mención ao señor Laje, porque non podo deixar pasar a súa intervención con respecto á herdanza vazquista que lla feaba a miña compañeira María, porque bueno, a mí me tocou xestionar en gran medida parte desa herdanza, señor Laje, e lle podo garantir que o peso e a cantidade de esforzo que lle tivemos que dedicar aos erros desa herdanza foi descomunal. E lle podo citar o Conde de Fenosa, ou lle podo citar o Ofimático, se viran aquí os veciños. Bueno, pois dúas grandes referencias desa herdanza vazquista. Eu tería un poquinho máis de mesura a hora de sacar peito desa herdanza, porque, efectivamente, ademais, vostedes tiveron a sorte de encontrarse con moitos desos problemas resoltos pola nosa responsabilidade. Seguramente, e decían que a cidade falou e nos colocou no noso sitio, seguramente, se nos non houvésemos tido que xestionar esa herdanza, a situación sería completamente distinta. E non esquezan tampouco que vostedes son 9 concelleiros, non teñen maioría absoluta, nin moito menos, e son o goberno máis débil da historia desta cidade. Entón, bueno, algo máis de modestia con respecto a eso, por favor, porque outros tivemos que xestionar con bastante dificultade esa herdanza. E despois, con respecto ao que comentaba ahora a señora Beira, bueno, é que esta moción non aproba o PEMUS, señora Beira. Esta moción, efectivamente, está pedindo un plan de mellora accesibilidade mediante elementos mecánicos que se axuste aos criterios establecidos no Plan de Mobilidade Urbana Sostible. Os criterios nos entendemos que son axeitados, as localizacións que se propuñan, a maior parte delas eran axeitadas. No momento en que o Partido Popular aceptou a emenda que non priorizaba os elementos mecánicos, que é unha das nosas teimas do pasado mandato, bueno, pois entendemos que a medida é desexable. Lóxicamente, terá que ser o actual goberno municipal o que lle dé a forma a ese plan de accesibilidade mecánica vertical. Porque, bueno, nesa línea traballamos no pasado mandato, non? Xa lles digo, unha vez que deixamos de lado que os elementos mecánicos sexan o elemento prioritario. Nos, durante o pasado mandato, fixemos máis de 600 intervencións na cidade, moitas delas dirixidas a garantir a accesibilidade universal, pero, lóxicamente, primando aquelas intervencións que non dependían de medios mecánicos, porque os medios mecánicos teñen un maior custo de obra, teñen un maior custo de mantemento, teñen un custo enerxético asociado, cando vimos que había moitas desas problemáticas de accesibilidade que se podían resolver por outros medios, como fixemos no entorno dos centros escolares, pois en Sagrada Familia, no Rosalía de Castro, nas escolas La Vaca, en Liaño Flores, que se rematou fai pouco, como fixemos efectivamente para darlle uso a esas escadas tan custosas de Maestro Clavé, facendo a rampa de Maestro Clavé, vinculada tamén á intervención das escolas La Vaca, ou como fixemos nos núcleos urbanos, por primeira vez pódese chegar por unha beira rúa segura ata Nostián, que é un dos núcleos rurais que se manteñen no Concello. Bueno, pois non había un percorrido seguro para chegar a Nostián,
ou para camiñar por Palavea Bella, outras intervencións que fixemos. Bueno, o acceso ao Parque de Santa Margarida é outra obra de accesibilidade universal. Bueno, esa foi a filosofía de intervención. E aproveito xa rematando para reivindicar, porque o barrio das Flores é un ámbito da cidade con grandes problemas de accesibilidade no seu interior, bueno, para reivindicar ese plan director que deixamos rematado, para reivindicar que o Goberno municipal saque a licitación dunha vez, ese plan director que deixamos redactado no pasado mandato e que vai axudar a darlle sentido ás obras de accesibilidade universal que son tan necesarias no barrio. Gracias. Moitas grazas, señor Varela. Polo Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí. Señor Varela, de 1983 a 2011 foron moitos anos. Máis alá dun liderazgo persoal, foron moitos anos de políticas socialistas e os últimos anos de políticas socialistas e de políticas traballadas co Bloque Nacionalista Galego. Foron moitos e moitas as socialistas que aportaron a súa visión e o seu traballo nas políticas educativas, nas políticas culturais, na divulgación científica, no Consorcio da Música. Non sei se é, remítome as súas palabras, puro adanismo, pero pode ser que se está confirmando. Vostede mismo defendía unha licencia na Solana na súa anterior intervención. Quero dicir que hai que ser un pouco menos adanistas, un pouco máis coherente coa historia política da cidade. E feita esta primeira clarificación, que creo que non queda máis remedio que facela, porque os relatos son os que fai cada un, supoño que son as horas, tamén chamame a atención como, vou ser así un pouco coloquial, despois da viaxe que lles dá o Grupo Municipal Popular en materia de accesibilidade vertical nesta emenda, bueno, pois entran a esta emenda in voce que, teño que dicilo, supón unha indefensión aos demais grupos municipais a hora de poder abordala e de poder debatila. Non pasa nada porque hai argumentos e hai coñecemento suficiente para poder tomar unha posición e en bastante medida na liña na que comentaba a señor Beira. Porque non teñan dúbida no Grupo Municipal Popular ni no resto da corporación de que un dos eixos fundamentais de traballo do Goberno Municipal é a accesibilidade universal. A accesibilidade universal nas políticas de urbanismo, nas políticas de mobilidade, nas políticas de infraestructura. E, de feito, estamos traballando desde o primeiro día, como saben, co GAC, co Grupo Accesibilidade de Coruña. Estamos integrando o Grupo Accesibilidade de Coruña na próxima mesa de mobilidade e estamos facendo toda unha serie de traballos que non se poden circunscribir simplemente a aquel documento técnico de Acadar, que ten proxectos interesantes que utilizaremos como diagnose daquel momento, pasaron moitos anos, pero sí que non compartimos que eso responda á filosofía exclusivamente do plan de mobilidade urbana sostible daquel momento. Nos temos unha nova planificación, temos unhas novas previsións e, por concretar algo, estamos traballando nas necesarias accesibilidades en Adelaida Muro, no Club de Mar, precisamente no ámbito do API de San Amaro Orillamar. Estamos traballando as necesidades de accesibilidade á Rúa da Merced, ao Centro de Saúde ou tamén as Galerías da Merced, os ascensores en Pintor, Villarchao ou incluso a Avenida da Concordia. Quero dicir, señor Deus, que estamos traballando de sobra nestes temas, que nunca son de sobra, corrixo, nunca son de sobra, sino que sempre habrá moitísimas necesidades. E en ese sentido, nos realmente o que nos parece é dun certo oportunismo presentar esta moción neste momento sobre accesibilidade vertical ou sobre calquer aspecto da accesibilidade universal, porque tiveron tempo e seguirán tendo tempo, confío en isto, en que aportasen estas ideas e outras ao debate orzamentario. Tiveron oportunidade, non as presentan e ahora veñen a presentar unha moción para colocarse, supoño que non pode ser eso, en un tema tan sensible, unha medalla coa accesibilidade vertical. Por iso, nós, desde o Grupo Socialista e desde o Goberno Municipal, entendemos que un mero oportunismo nos hubiera gustado moitísimo máis poder traballar estas ideas de cara ao debate dos orzamentos, onde hai partidas e plans específicos para accesibilidade e desenvolveremos a nosa propia planificación con eses 260 millóns de euros que espero pasen a aprobación definitiva. Por iso, o Grupo Municipal Socialista vai
vai se abster non por non estar de acordo no fondo, pero sí por unha pura oportunidade a hora de formalizar esta moción. Máis nada e gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación desta moción coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. Terceira e última moción do Grupo Popular sobre inversións do Estado, a que consta unha emenda presentada polo Grupo da Bloque, Marea e Grupo Socialista. Correcto? Sí. Sí. Ben, ten a palabra o señor Rodríguez. Acéptase a emenda. Ben, moitas grazas, pois. Ten a palabra. Ben, como unha cousa é o que se poida falar no xantar e outra o que consta en acta, sí que quero deixar ben claro que o Partido Popular, o Grupo Municipal Popular, non incumpliu o pacto. E máis, claramente este documento que foi registrado na mañana de hoxe e como ben indicou o señor Jorquera cando tomou a palabra, se lle deu por erro a forma de emenda cando que era unha transacción. A nosa emenda sobre esa cuestión foi presentada o mércores ás 12 horas, 11 minutos e 22 segundos. En xaneiro de 2019, indo xa á cuestión que nos ocupa, o Goberno de España presentou un proxecto de orzamentos do Estado que, aínda que apoiado polos deputados socialistas galegos e os da Marea en Madrid, pois foi afortunadamente rexeitado por discriminatorio para a nosa cidade e para Galicia. Hai que lembrar simplemente que eran aquel proxecto de orzamentos dos 93 euros máis por catalán e 67 euros menos por galego, 52% máis de investimento en Cataluña, 20% menos en Galicia. As importantes reducións para a nosa cidade reflectíronse na ausencia de recursos para necesidades ferroviarias, como a conexión co Porto Exterior ou a mellora do tren entre Coruña e Ferrol. Tampouco se recollían investimentos en estradas como Alfonso Molina, o Vial 18, a Ponte da Pasaxe ou a Cuarta Rolda. Estas actuacións, todas elas, sí estaban incluídas nos orzamentos do Estado de 2018, elaborados polo Goberno do Partido Popular, cuxa proxección plurianual, 106 millóns, ademais dos 39 que xa estaban no orzamento 2018, non foi respectada por aquel proxecto do Goberno de Pedro Sánchez. O único que salvaban nese proxecto era a rexeneración da Ría do Burgo, que tampouco se licitou, pese a que a Unión Europea xa deu o visto a financiar na súa totalidade a dragase da ría, dado que o proxecto xa deixou feito o Goberno do Partido Popular. É dicir, que o Goberno do Partido Popular fixo o proxecto, se puxo cartos para investimentos que son débedas con esta cidade. Como se ten dito xa en outras ocasións, e aquí o que non son contas son contos. En canto a estación intermodal, o delegado do Goberno e a propia alcaldesa da nosa cidade anunciaron en xullo a licitación das obras correspondentes á parte do Estado, sen ter recibido novas a pesar de que o Goberno, en función, si licitou outros investimentos. O Goberno estivo en funcións, dende logo, para Galicia e para a Coruña, vendo tamén os orzamentos que intentaban perpetrar cando non estaban en funcións, pois non sabemos, sempre nos quedará dúbida se case era mellor que estiveran en funcións que gobernando. O certo é que a Coruña non pode agardar máis por uns investimentos que xa deberían estar en execución ou en algún caso rematados. Falamos de mellorar os accesos por carretera á cidade, Alfonso Molina, o Vial 18, a ampliación da pasaxe, vitais non só para a cidade, senón para a visión metropolitana da mesma. Tamén a construción da Cuarta Rolda, na que todos estamos de acordo que dé a conexión aos polígonos industriais. É fundamental asegurar que estas zonas estean conectadas con os principales polos de desenvolvemento económico de Galicia, como é, por exemplo, Punta Langosteira. Por iso, pedimos que o Goberno central faga unha vía estatal gratuíta que tamén garanta a viabilidade da conexión cos polígonos industriais. Lembramos tamén que aquel Goberno discriminou a cidade no relativo á débeda de 300 millóns que sí condonou ao Porto de Valencia e non ten previsto facer o mesmo ao Porto da Coruña. Facemos tamén unha referencia á AP9, de modo que se eviten os incrementos de tarifa extraordinarios para os próximos anos e proceder a unha bonificación na peaxe para os usuarios. Todo isto ten que estar recollido nos orzamentos do ano 2020. A cidade non pode agardar máis. É certo que algunhas destas cuestións están no pacto que antes facía referencia o señor Jorquera, pero o que é certo é que outras non están, pero todas elas sí foron reivindicadas polo Partido Popular antes incluso de que se chegara a asinar ese pacto. Insisto, o que toca agora é, todos xuntos, exixir, comprobar e executar. E vou suliñar a palabra comprobar, porque é evidente que despois do ocorrido co señor Sánchez nos últimos meses, pois, é lóxico que a súa palabra, inda con toda a boa fe que poidamos ter, pois poida estar
en entredito. Polo tanto, poñamos a cidade por riba dos intereses partidistas, vayamos xuntos a reivindicar, a comprobar e, polo tanto, tamén, que iso é importante, a posteriormente executar. Por iso esperamos contar co apoio de todas as forzas representadas neste pleno municipal. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señora Martínez, por Ciudadanos. Sí, compartimos desde Ciudadanos que los presupuestos generales de 2020 deben dar respuesta a las necesidades de Galicia y de A Coruña, porque existe una necesidad real para cubrir estos servicios y remodelar las infraestructuras afectadas, y se debe, como mínimo, elevar la propuesta para que se contemplen los presupuestos. Alfonso Molina, el Vial 18, el Puente del Pasaje, la Cuarta Ronda, la estación intermodal, la conexión por tren con el puerto exterior, la regeneración de la ría del Burgo y la mejora del tren entre Coruña y Ferrol son demandas por todos compartidas y las vamos a apoyar como no podría ser de otra manera. Pero en referencia a la AP9, permítanme que les diga que la transferencia de la AP9 por parte del Ministerio de Fomento a la Xunta de Galicia es una medida planteada por todos los grupos del Parlamento de Galicia, pero cuando tanto el PP como el PSOE presidieron el Gobierno estatal, paralizaron esta petición al llegar al Congreso de los Diputados. En Ciudadanos consideramos que lo adecuado para esta infraestructura es la transparencia y no la transferencia. La AP9 se considera de interés general, ya que forma parte de un itinerario europeo. Conecta los 3 aeropuertos de Galicia, conecta con los puertos de interés general de Vigo, con el de A Coruña y conectando además con Portugal. PP y PSOE trataron de sacar réditos políticos de la situación de abuso de la concesionaria. Curiosamente, cuando fueron ellos, en su afán de utilización de las infraestructuras españolas como propaganda electoral en sus distintos mandatos, los que han permitido y siguen permitiendo que la concesionaria llegue al punto actual de monopolio y posición de abuso. Como muestra de esto último, hay que decir que por parte del PP el señor Feijóo pide y reclama la citada transferencia en todos los foros posibles, pero luego se suma a actos como aquella inauguración precipitada de la ampliación del puente de Rande el 30 de diciembre de 2017, favoreciendo además justo 2 días después la subida de las tarifas de peaje. Respecto al PSOE, en el pasado, desde el actual Ministerio de Fomento y su gabinete, se aprueba una nueva subida del peaje de dicha infraestructura, dejándonos a los gallegos, tanto un partido político como el otro, totalmente indefensos ante las subidas y las ampliaciones de plazo. Y respecto al bloque, están usando ustedes la bandera de la transferencia para hacer creer a los gallegos que eso supondrá la liberalización y el rescate de la infraestructura, sin haber planteado ni unos ni otros ninguna propuesta económica viable para alcanzar tal situación. Consideramos que el Ministerio de Fomento, responsable de la supervisión de la calidad del servicio y del contrato de concesión, no ha utilizado de manera adecuada su poder negociador como administración pública responsable, siendo en ocasiones extremadamente laxo a la hora de acordar y exigir el cumplimiento del contrato, puesto que ha comprometido inversiones para la mejora de infraestructuras existentes o prórrogas del contrato a costa del bolsillo del usuario de la AP9 y del erario público en general. Y por otro lado, como detalle, el punto segundo se vuelve a citar la condonación de la deuda y, como ya explicamos en la anterior moción del bloque, se debe buscar otras medidas económicas equivalentes, opción que ustedes dejan abierta, nos parece adecuado, pues se pueden barajar otras alternativas más viables. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí. Vou comezar a miña intervención facendo unha definición do que é o transformismo político, segundo Volati, que fixo esa definición nos anos 80. Non a definición de Gramsci, que é relativa a outro fenómeno, digamos, político. O transformismo político, segundo Volati, representa o retorno a un estado salvaxe dominado polos egoísmos. As opcións ético-políticas convértense en improvisacións funxíveis e diversas. E reitero, de funxíveis. É apariencia, espectáculo, indiferencia ou mérito das cuestións formuladas. O seu obxectivo é o poder polo poder. Entendemos que a presentación desta moción por parte do Partido Popular é o cuarto acto da traxicomedia dun pacto. Recoméndolles o artigo de Luís Pardo en Luces, que fala da reacción do propio Alberto Núñez Feijóo ao pacto do Partido Socialista co Bloque Nacionalista Galego. Logo do seu presidente chiar que os acordos eran malas noticias para España, agora subscríbenos con esta moción. Falan vostedes na súa moción da ignominia dos últimos orzamentos,
que non frutificaron, asinados por Podemos e polo Partido Socialista. Pero vostedes non falan dos derradeiros orzamentos da época Rajoy, que xa contemplaban unha rebaixa de 400 millóns de euros para o noso país. E voulles amosar un gráfico. A ver se o poden ver. Unha gráfica. Ben, a gráfica sinala que o feito diferencial nos orzamentos do Estado para Galiza radican que haxa unha posición do Bloque Nacionalista Galego, dos deputados do Bloque Nacionalista Galego, cando son decisivos para que se produzan investiduras ou para que se produzan orzamentos. Ese é o feito diferencial. É o feito diferencial que se acaba de poñer en evidencia nesta última investidura. O señor Néstor Rego, o meu compañeiro de organización política e deputado pola Coruña no Congreso dos Deputados, conseguiu máis para Galiza que 10 anos de goberno de Alberto Núñez Feijóo, que non foi quen de acadar estes acordos ningún presidente galego da súa mesma formación política. Eu doulles a benvida ao acordo que acadou o Bloque Nacionalista Galego co Partido Socialista e que pasa a formar parte da parte resolutiva da moción grazas á aceptación da emenda. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, moitas gracias. Adianto o voto favorable da Marea Atlántica á moción presentada polo Partido Popular e emendada conxuntamente entre a Marea Atlántica, o PSOE e o BNG. Ainda que quero ser crítica coa exposición de motivos, e xa non tanto porque efectivamente o Partido Popular denunciara que os orzamentos de 2019 non estaban á altura da cidade, e é certo, e o denunciamos no seu momento que en realidade nos parecía un insulto, senón porque en realidade, unha vez máis, o Partido Popular esquece que gobernou o Estado con o señor Mariano Rajoy, que tamén amosou do alarde de maltrato a esta cidade, e siguen gobernando na Xunta, e creo que xa dixemos o que tiñamos que decir dos orzamentos autonómicos que volven a ser, pois eu creo que unha tomadura de pelo para a Coruña, ou seja, que legitimidade realmente para abordar esta cuestión eu vexo pouca. A política é frecuentemente un exercicio de acrobacia na que os seus protagonistas cambian de posición a velocidade de vértigo, perfeccionan o contorsionismo da linguaxe e practican a arte do ilusionismo, amosando millóns de euros que aparecen e desaparecen da chistera como por arte de maxia. Un circo, vaya. E así, hoxe asistimos á proposta dunha moción do PP que enumera, e nós completamos, unha extensa lista de intervencións do Estado longamente demandadas pola Coruña e a súa área metropolitana. Intervencións en infraestructuras que teñen como obxectivo mellorar a articulación do territorio, aportar máis servizos á cidadanía, optimizar a conectividade entre focos económicos favorecendo o seu desenvolvemento no futuro e, en definitiva, aportar medios e recursos a unha xeografía castigada polo desmantelamento industrial que nos afecta na actualidade. E non esquezamos a protección medioambiental e a necesidade de optar por un modelo de mobilidade sostible que dea protagonismo a un transporte público moderno e eficiente e que nos axude a deixar o coche e o avión aparcados no seu sitio. Esquece o PP, por suposto, interesadamente, que exerceu no Estado e exerce de momento na Xunta responsabilidades de goberno nas que ben puido executar moitos destes proxectos que efectivamente ás veces apareceron pintados nuns orzamentos, pero que nunca chegaron a executarse. O cambio de goberno non mellorou en 2019 o trato á cidade. Eses proxectos nunca se chegaron a executar, nin o dragado da ría do Burgo preparado dende hai anos para licitar, nin a remodelación de Alfonso Molina, tamén ultimada despois de que o Concello conseguira transformar o proxecto inicial de autopista urbana nunha vía máis humana e máis amable. Tampouco no desenvolvemento da estación intermodal o PP favoreceu a adaptación do proxecto á súa ubicación e, como tantas outras veces, temos que agardar ao ano electoral para poder ver por fin fotos e recreacións do traballo realizado. Fotos e recreacións, non feitos. A casa segue sen barrer e os proxectos seguen por licitar. O gallá 2020
dé a luz verde a tantas iniciativas e tantos proxectos que están na recámara. Dicimos oxalá porque a maxia e as ilusións ópticas non son patrimonio do Partido Popular e así vemos como a DIF, que ia licitar a súa parte da intermodal ao día seguinte de tomar posesión Inés Rei, ou casualidade, sigue reflexionando sobre ser ou non ser, ter ou non ter, facer ou non facer. Os investimentos que se propoñen na emenda presentada son vitais para a Coruña, mais o seu impacto trascende o municipio e convírtense en beneficios para toda a área metropolitana. E alén, son en moitos casos investimentos de país. O tren da Coruña a Ferrol de Lugo, o corredor atlántico de mercadorías ou a transferencia da AP9. E son moitas as actuacións, sí, porque acumulamos moitos anos, goberno tras goberno, nos que o Estado se desentendeu da Coruña e da súa área metropolitana. Seguiremos insistindo para poñer fin a esta débeda. Moitas grazas, señora García. Por parte do Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. A exposición de motivos desta moción daría para falar moito, do que non temos tempo, porque realmente traslucen dous debates, non? O debate ou o relato neoliberal respecto do relato social e, por outra parte, quedaré para máis falar o debate sobre o investimento no territorio ou o investimento nas persoas, que non son excluintes, pero que a veces hai que ter claro que priorizar os orzamentos, o proxecto de orzamentos do ano 19, que non foi adiante, como saben perfectamente, o que se lle pode calificar igual de que territorialmente non estaba ou non ben compensado, equilibrado, etc. Pero o que non se lle pode tachar de discriminatorio. Porque ese orzamento, ese proxecto de orzamento supoñía un investimento social máis que importante. Cando un orzamento estaba pensando nun aumento das pensións de entre un 1,6 ou 3% frente ao famoso 0,25%, cando un orzamento estaba pensando en incrementar as pensións de viudedade para maiores de 65 anos, contando o 60% da base reguladora, cando un orzamento está establecendo un crecemento do salario mínimo interprofesional no entorno do 22%, incrementando o 10% as bolsas de estudio, o 6% os investimentos en educación, o 50% o gasto en dependencia, incorporando os créditos necesarios dos pactos pola violencia de xénero, contra a violencia de xénero, suprimindo o copago farmacéutico para pensionistas ou restablecendo o subsidio para maiores de 55 anos, estamos falando duns investimentos que afectaban dunha forma particularmente especial a moitos galegos e a moitas galegas, a moitos coruñeses e a moitas coruñesas. Por iso creo que hai que, a veces, falar con certo rigor, pero é certo que existe o rigor máis neoliberal e pode existir un rigor máis social, máxime pasados ou transcurridos eses 10 anos desa gran recesión que traeu os cotas de desigualdade social que non está precisamente a desaparecer. E iso non quere decir, pero hai que facer as lecturas completas dos documentos orzamentarios, que as necesidades de infraestructuras na cidade e na nosa área metropolitana estean aí, pero tamén é certo, e hai que dicilo, señores do Partido Popular, que tras 7 anos de goberno Rajoy e 10 anos de goberno Feijóo, os proxectos de Alfonso Molina estaban onde estaban. En ese tempo, o Vial 18 avanzou o que avanzou. Os proxectos da Ponte da Pasaxe, por certo, benvidos á cuarta rolda e á prolongación da AC15 con conexión aos polígonos da cidade. A intermodal, bueno, pois entre uns e outros non estaba precisamente a avanzar e colocaron a Coruña na última cidade no vagón de cola das cidades galegas na implantación de estacións intermodais. Na súa moción olvídanse da conexión ferroviaria con Lugo, aproveitamos para introducila, e da rexeneración da ría do Burgo, aínda pendente por parte de todos os gobernos tamén do Partido Popular, esperemos que vaya adiante. Por certo, acaban de votar no Parlamento de Galicia en contra da rexeneración da ría de Pontevedra. En fin, son as prioridades de cada un, a verase que ver. Por iso que
vir aquí ahora rasgar as vestiduras pola falta de infraestructuras ou de investimentos é un pouco chamativo. E é certo, estou de acordo coa intervención do portavoz do Partido Popular, que isto só pasa por unirse todos e reclamar en Santiago e en Madrid o que é necesario para a Coruña e a área metropolitana. Por certo, tamén por facer algún apuntamento que non se quedan as cousas sin información, un gran problema de capacidade de actuar sobre a P9 foi a privatización da Empresa Nacional de Autopistas no período do goberno do Partido Popular de Aznar, era conselleiro de Obras Públicas o señor Feijóo, e a prórroga precisamente daquela hasta o ano 2048 desta concesión da P9. Nos presentamos, e remato, señora alcaldesa, esta moción conxunta para incorporar precisamente os acordos de goberno de investidura actuais, tanto en materia da P9 como en materia ferroviaria, corredor atlántico, por certo, nos gustaría saber que pensan sobre a estructura que non lle dá saída a Ferrol e a Coruña do corredor atlántico vía Lugo e Monforte e tamén da dragaxe necesaria da Ría do Burgo. Pero, insisto, só entre todos, tanto en Santiago como en Madrid, poderemos estar en condicións de exixir os investimentos que necesita a Coruña e a toda a súa área metropolitana. Gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Imos pasar xa a votación desta moción que incorpora esa emenda presentada. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Perdón, interrompemos neste momento o pleno. Voltamos, se lles parece, ás 15:45, media hora. Iniciamos a sesión da tarde. Moitas grazas.